Bueno, moi bons días a todos e a todas. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria correspondente a este a este mes de febreiro con carácter previo á mesma no primeiro punto que efectivamente todavía non estaría a aprobación da acta da sesión anterior correspondente á ordinaria do 30 de xaneiro. Como sempre, lles foi remitida a todos e, por lo tanto, pois se están de acordo entre todos, pois aprobámola como sempre, e se non, pois facemos as emendas correspondentes. Vale. Algunha alegación, algunha cousa? Non? Vale, de acordo, perfecto. Moi ben. Problemas de intendencia. Vamos ao segundo punto do orden do día. Hai a toma de posesión de dúas novas compañeiras desta corporación, de dous novas membros desta corporación, que son, por un lado, no punto segundo, tal como por orden que veñen, a toma de posesión de Eva María Pérez Gamote. Acércase para prestar o oportuno xuramento ou promesa. Bo día. Prometo, pola miña conciencia e a miña honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputada provincial de Ourense, con lealdade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben. Moitísimas gracias. Gracias. Pode ocupar o seu asiento. Sí, ponte aí se queres que... Bueno, pois se pode ocupar o seu asiento, queda otorgada a posesión. Ben, no punto terceiro ven a outra toma de posesión que tamén é correspondiente a doña Susana Rodríguez Rodríguez. Prégolle que se chega aquí para prestar o xuramento ou promesa. Prometo, por a miña conciencia e a miña honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de deputada provincial de Ourense, con lealdade ao Rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben. Pois benvida. Ten cuidado, non te leses. Bueno, pois pode ocupar o seu escano e queda incorporada ao grupo. Moitas gracias a todos. Isto, a miña perdida ya. Bueno, pois benvidas as compañeiras que se incorporan hoxe ao grupo socialista, membros xa de pleno dereito desta corporación e, por lo tanto, vamos a reanudar xa o desenvolvemento do orden do día previsto, xa neste caso no seu punto número 4. Para o cal temos neste punto como asunto a aprobación da actualización e rectificación do inventario de bens e dereitos da Deputación de Ourense a 31/12 do 2025. Ten a palabra Plácido Álvarez. Moitas gracias, presidente. Bos días a todas e a todos os que nos están seguindo por outros medios este pleno e benvidas as novas deputadas. Espero que teñan moita sorte no seu traballo a favor desta provincia. E dito isto, vou a ser moi breve porque trátase dun asunto especialmente técnico e eu diría que hasta farragoso, pero bueno, é a nosa obriga tratalo aquí e deso vai este punto. E como ben se di na proposta da presidencia, que obra en poder de todos vostedes, trátase da actualización e rectificación do inventario de bens e dereitos a 31/12 de 2025,
A última actualización e rectificación tivo lugar, como recordarán, o 28 de febreiro de 2025, en sesión plenaria tamén, referida a 31 de 12 do 24, como tiña que ser, por un valor total de 1.870.715.000 euros. A ver se dixen ben, porque deben ser moitos cartos eso. Ao longo do 25 fixéronse traballos de seguimento, como non podía ser de outro xeito, mantemento e actualización dos bens patrimoniais polos técnicos da sección de planificación, patrimonio e programas desta casa, nos epígrafes de inmobles urbanos, rústicos e viais, bens e dereitos reais, bens histórico-artísticos, valores mobiliarios, vehículos, semovientes e bens e dereitos revertibles, que, por citarlle algúns, o Mosteiro de Melón, a Santa María Nai, Mosteiro de Oseira, locais do Consorcio de Verín, o conxunto que hai en Valverde, sabe, señor Varela, hasta un total de 41 bens revertibles. En consecuencia, e para ser breve como prometín, o que se trata de aprobar esta actualización e rectificación do inventario a 31 de decembro do ano 25, que as modificacións ou actualizacións que obran no expediente e que están a disposición, como supoño que verían de todos vostedes, e se non poden o ver cando estimen conveniente, e logo, como nos dicta a normativa vixente, dar traslado deste acordo e destas actualizacións e modificacións á Administración do Estado e tamén á Xunta de Galicia, Dirección Xeral de Administración Local. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, turno de intervención por os diferentes grupos. Visto? Bo día a todos e todas e parabéns ás persoas que se incorporan hoxe a este plenario como diputadas provinciais. Nada, simplemente dicir que semella, estou convencido ademais de que é un documento moi ben elaborado. Houve modificacións que xa se comentaron na comisión que facían referencia á desaparición de 100 unidades de rústica menos. Bueno, xa se explicou cal era o motivo e simplemente darlle os parabéns tamén porque é un bo traballo. Moi ben. Democracia non? BNG? Sí, nada, pola nosa banda tamén darlle a benvida ás compañeiras que se incorporan hoxe a este plenario, desexarlles efectivamente que teñan unha boa andaina na colaboración con o resto de compañeiros e compañeiras. No que respecta ao punto en sí, pois tamén xa foi comentado na comisión, xa se nos trasladou a explicación daquelas 100 unidades efectivamente que faltaban de rústica e que era así o máis chamativo, e polo demais é un documento técnico que entendemos que está ben elaborado. Agora xa sabemos que onde máis cartos ten esta Diputación con todo é na Limia, no aeródromo da Antela, que é o que máis valor ten. E nada máis, vamos a votar favorablemente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE non? Vale. Bueno, entonces non hai... Señor Plácido, quere ninguna cosa. Vale, pues entonces, como a vista de tal, procedemos á votación do punto. Por favor. Vale. Queda aprobado logo o inventario por unanimidade. Moitas gracias a todos. Seguimos, punto 5, aprobación inicial da ordenanza fiscal do Servicio de Recollida de Animais Abandonados da Deputación de Ourense. Ten a palabra a vicepresidenta Marta Novoa. Moi bo día a todos e a todas. Bueno, pois aquí trátase de traer a modificación, como xa comentamos na comisión correspondente, pois da ordenanza da recollida de animais da Deputación Provincial de Ourense e que se modifica nunha serie de artigos. No artigo 15, como sabedes, na anterior ordenanza estaba o réxime de autoliquidación. Estivose vendo nos últimos tempos de que había unha serie de problemas pois de carencia de medios técnicos e que se estaban atopando con un problema tanto as persoas que van a facer uso das canceiras como os propios traballadores. Entón decidiuse modificar o sistema de autoliquidación polo sistema de liquidación como xa se viña facendo antigamente. E, por outra banda, modifícase tamén o artigo 5 no que respecta a tarifa
de cobro, non, dos por animal recollido, que, bueno, pois non estaba claro que se recollían 2 animais no mesmo servizo, na mesma visita, só se cobraba por digamos, unha recollida que serían uns 50 euros. E aclarase ese punto, e tamén no artigo 5b, pois aclarase tamén que si a recollida, bueno, que hai unha tarifa que está de 3,5 euros por día de estancia do animal na canceira, si se recolle no mesmo día que se entrega, que se recolle o animal por o que sea, pois non se cobra esa tarifa, ou se dan en adopción o animal, se hai unha persona que vai a adoptar o animal, pois tampouco se lle cobran os 3,5 euros por día que estivo o animal na canceira. Eso é todo. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos, turno de grupos. Moi breve, brevísimo, tanto como decir que nos parecen modificacións que son axeitadas, que hai que mellorar para prestar o servizo dunha forma máis acaída e que todas estas cuestións de carácter técnico que sirven para mellorar o servizo. Moi ben. Turno democracia. Sí. Nada, solo aprovechar que, si en el anterior punto no lo dije, darle la bienvenida a las nuevas diputadas, a Susana y también en especial a Eva, porque es también de uno de mis pueblos, de Vilar de Boix. Espero que defienda Vilar de Boix mejor que yo. Moitas gracias. Venega. Sí, no tema das canceiras, pois xa comentamos o outro día que estábamos de acordo con esas modificacións, que son clarificadoras, que xa efectivamente non se viña aplicando esta tasa por día naqueles casos que era unha adopción, que non era un can dunha propiedade. Entón entendemos que está ben. Aí simplemente deixar unha reflexión. Eu creo que a maior parte dos concellos que estamos aquí sentados tuvemos que respostar fai pouco a un inquérito dunha persoa ou ben da Valeduría do Pobo que nos mandaba a ver que facíamos cos gatos. E de verdade que eu isto xa é unha patada para arriba. É dicir, temos un problema social agora mesmo, é absolutamente inabordable desde o punto de vista municipal. A Valeduría do Pobo decíame a secretaria, pero queres que lle conteste isto? E dixi, sí, explícalle que 4 gatiños que se atoparon na cal nunha caixa acabaron vindo para a miña casa e amamantámolos entre eu e os meus fillos. Pero claro, se esa é a solución para este problema, é que non hai unha solución, evidentemente, non? Exactamente igual que facendo os cálculos, se teño 91 núcleos de poboación, ponlle como mínimo, 30 gatos sin capar por núcleo, e digo como mínimo, estamos falando dun orzamento para castrar esos animais sin contar tratamentos, etc., uns 300, entre 300 e 400.000 euros, así para empezar. E primeiro hai que collelos. Entón, a lei pon eso, pero a lei pode pôr o que lle pareza. Se non nos dan os medios, é absolutamente inviable. Bueno, eu, desde logo, creo que me despachei a gusto na resposta á Valeduría do Pobo, porque ainda encima me molestou ter que andar invertindo o tempo que non teño en respostar algo que non ten resposta, así de claro, porque é imposible, e simplemente eso. Eu entendo que este servizo que se dá é un servizo válido. Claro que a ciudadanía lle gustaría que estuéramos ali no minuto cero cando collen un can que anda solto, pero eso tamén é absolutamente inviable, porque te chaman e dicen, pero, bueno, nós vamos entre Protección Civil e eu, pero é imposible estar ali esperando que o can este ceibo, non? Entón, algunha responsabilidade tamén terán os propietarios, penso, non? En este tema, e nada, que se nos está indo socialmente un pouco das mans este tema, e esa reflexión pareceme ha caído facela en un debate político, non? Como temos aquí, para que tamén desde outras administracións que están por riba de nós, tanto Xunta de Galiza a través da Consellería de Medio Ambiente como o propio Estado, que foi o que legislou, pois que teñan en consideración que isto non se trata de sacar dúas axudas, unha a cada unha desas dúas administracións, que son en torno a 800.000 euros, que o que era a Xunta, e en torno a 2,5 millóns para todo o Estado español, para que castemos gatos, que evidentemente fásese a división por concello de canto che toca, dices, mire, por favor, veña vostede, e ademais dícenos que por 30 euros, por veña vostede e faga vostede o traballo que eu non dou. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias.
Persoe. Gracias, señor presidente. Evidentemente, darlle a benvida, sobre todo porque a maioría das compañeras novas son do noso partido, pero, bueno, tamén ao novo membro que será de Democracia Lorenzana no seu momento. En isto das canceiras, evidentemente, é unha cousa moi necesaria para toda a provincia. Sigo dicindo que sigo sin entender moi ben a redacción do tema, onde fala de título primeiro taxa polo servicio de recollida de animais domésticos, e dentro deso pasa o artículo 5 a falar de que se trata de recollida de varios animales do mismo propietario. Si son do mismo propietario, non son abandonados. Entendo que isto debería de estar no siguiente título, non no título. Dentro do título primeiro se fala de taxa polo servicio de recollida de animais abandonados. E dentro deso hai o artículo 5, onde dice que a recollida de animales do mismo propietario. Se son do mismo propietario, non son abandonados. É simplemente unha interpretación, polo demais, me parece do máis normal. E despois, eu creo que, de alguna maneira, a coletilla de que se vai abrir unha canceira en Melón, pois creo que habría que irla deixando, porque ou a Diputación ten intención de facer unha nova canceira en Melón, ou a canceira no sitio onde está vai ser moi difícil que se leve a cabo. Xa no ano 2014 se fixo un informe, evidentemente darlle as gracias aos técnicos da Diputación que nos deron este informe en un tempo rapidísimo, e despois de dicir unha serie de causas polas que non aceptaban en ese momento recoller esa canceira para o servicio, xa en algún sitio dice que se descoñece a situación urbanística destas edificacións e as instalaciones situadas en solo rústico e se teñen autorización autonómica. Bueno, isto eu podría dicirlle que é esta canceira, esta edificación que está sin rematar dentro do Concello de Melón, se encontra en un monte, máis allá del horizonte, como decía Serrá, e está en unha finca que era unha finca del Monte Comunal. Eso se fixo unha cesión en su momento entre o señor Manuel Alberto Pardellas e doña María Cristina Francisco Vílchez, un sendo presidente del Mente en Mancomunón e outro alcalde de Melón. En principio xa rechina un pouco o tema de que son marido e muller, pero, hasta aí vámoslo deixar pasar. Pero, según a Lei de Montes de Galicia, é obligatorio que para facer esta cesión teña que haber un acta de unha sesión na que se decida. E esa acta non aparece en ningún sitio. Polo que teño entendido, sin entender nada de leyes, é unha cesión nula de pleno dereito. Moitas gracias. Sí, claro. Segundo turno, Marta Novo. Moitas gracias. Agradecer o voto favorable dos grupos, que así o manifestaron, e por contestar un pouco as preguntas do Grupo Socialista, a tarifa é por animal recollido de 50 euros. Aí ten ocurrido, e a min tenme pasado, porque teño veciños concretos que con unha enfermidade teñen un ou dous animais cans e que non nos poden coidar porque están eles solos e non nos poden coidar. Ese é un dos casos dos que o propietario está identificado, se vai a recoller o animal e pasou xustamente a esta persona lle cobraron unha tarifa por cada un. Non digo que fose por isto, pero hai ocasións nas que o animal non está abandonado, pero a persona propietaria non se pode facer cargo do animal. Entón a Deputación vai a recoller o animal. Isto é un dos casos, porque e a ordenanza pon animal recollido, tarifa por animal recollido. Entón, non entendo cual é a túa dúbida, porque eu creo que está claro, non? É por animal recollido, e o que se trata de evitar é que se vai a un viaxe a un recoller dous animales, pois non se lle cobre 50 euros por cada un, porque o desplazamento é o que se cobra, e entón solo se cobra unha vez. E pode ocurrir eso, que unha persona o necesite, está identificado o propietario, e por eso hai que levar o animal á canceira. Eso, por un lado. O tema da canceira de Melón xa contestou vostede mesmo, non? Que xa lle contestaron onte hai unha serie de deficiencias que terán que ser resoltas para que esa canceira poida pertencer. É o que lle puxeron aí o servizo. E do resto creo que nada máis. Creo que algo aclarar, isto era simplemente unha aclaración do que xa se viña facendo, e agora modificar a ordenanza por o tema da liquidación se aproveitou para aclarar ben e que non haxa lugar a dúbidas de esta serie de cuestións. Nada máis, gracias. Moi ben.
Sí, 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 por favor, sí. A ver, quere alguén intervenir? Perdón. Por claro, para ir por o turno. Alguén na segunda intervención? Non. Bueno, pois... Xosé Carlos, vale, sí, venga. Son moi breve. A raíz da reflexión que fai Bernardo, suscribo toda esa situación. Por exemplo, por pôr un exemplo, en Barbadás imos a 25.000, 30.000 euros en gastos todos os anos en relación á esterilización e cuidado dos gatos, ademais que os atenden, basicamente, Protección Civil, e a axuda que percibimos é de en torno a 8.000 euros. E creo que quen elaborou a lei foi o Goberno Central, entón tamén debería habilitar medios para que se sufragasen esos gastos. Moi ben. Solo decirlle que non é que este de acordo. Quero decir que entendo que non está no mismo grupo. Non podes meter no grupo de cans abandonados os cans que no seu momento despois teñen dono. Habría que meterlo en outro artículo distinto ou dentro de outro grupo distinto. Nada máis, era unha aclaración simplemente. Gracias. É tarifa por animal recollido, insisto, o pon clarísimo. Entón non é abandonado nin non abandonado. Creo que con eso é suficiente a aclaración. É animal recollido. E despois, por aclarar, o tema que di Bernardo, todos temos o mesmo problema cos gatos. Ven procedente dunha lei estatal que pon, como moitas veces o falamos aquí, unha serie de obligacións aos concellos e logo non lle dá financiación. Isto xa non é de agora, non? Pero, bueno, hai que aguantar. Bueno, pois creo que queda aclarado todo o fondo do asunto, pero eu tamén quería, neste caso, ademais eu, incluso así, acábaseme de ocurrir, e creo que non é unha ocurrencia, co mellor, ainda que non valga para nada, todos estamos de acordo no que propuxo Bernardo, que temos falado aquí, o portavoz do bloque que temos falado aquí todos somos alcaldes, concejales de concellos e máis ou menos grandes, pero todos cas mesmas dificultades de xestión e de financiación, das dúas cousas, porque nin hai medios para leválo a cabo e o coste é moi elevado, non? E, por lo tanto, o que ao mellor lles propoño é que, efectivamente, se queren, pois elaboramos unha moción conxunta, pois precisamente deste plenario, que non valerá para moito, pero por lo menos valerá para reflexar o sentir da provincia respecto desta lei e respecto da injusticia que supón para os concellos a falta de a carga que se impón sin a financiación correspondiente. Eu, por lo tanto, se lles parece, incluso de cara ao próximo pleno, que será sencillo, elaborar algo, facemos unha proposta, matizámola entre todos, e eu creo que a pedir financiación, e se non, pois nós levarémoslo, pero eu creo que non é unha cuestión de un partido, eu creo que é unha cuestión de pura xusticia. Isto enlaza un poquinho con unha das preguntas que teño despois ao final e que tamén lle contestarei, que creo que unha das grandes problemas que temos as entidades locales e as entidades provinciales é que somos eternos olvidados na financiación, nas modificacións, sempre nas financiacións, sempre se fala de financiación autonómica, e nunca se fala da financiación nin provincial nin local. Sí, se fala cando é para cargarnos de reglas e para fagernos que o déficit e o cumprimento da estabilidade do Estado recaiga sobre as entidades locais e con eso, efectivamente, ao final consigamos estar maniatados nin poder utilizar os recursos propios. Pero, bueno, ese é outro debate. O debate ahora mismo é que, efectivamente, eu creo que é moi acaído que alcemos a nosa voz contra unha imposición que, desde o punto de vista, desde logo, da prestación do servicio sin financiación, é injusta e gravemente lesiva para os concellos, para as diputacións, pero, neste caso, fundamentalmente para os concellos. Así que estamos, creo que, todos de acordo neso. Bueno, pois nada, vamos a votar a favor. Vale, gracias. Bueno, pois vamos co punto 6 do orden do día, que é a aprobación inicial do Plan de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais da Deputación Provincial de Ourense para o exercicio 26. O Plan Cooperou 26. Ten a palabra Patricia Torres. Bueno, bos días a todos e a todas. Gracias, presidente. Benvidas as compañeras que se suman neste caso á Diputación. Pois nada, quería facer un inciso porque con respecto ao tema que comentabas antes das colonias felinas, que estive na FEGAN, comentei yo ao FEGAN porque eles tamén poden facer algo ao respecto, díxome que xa estaban co tema, e tamén a valedora comentoume que se duplicaron o número de solicitudes nun ano a outro de 300 e pico a 700 e todas son de queixas aos concellos, que nos chocaron a todos por o tema das colonias felinas, porque a xente conoce a lei e, lóxicamente, pois
queren que nos atendamos, pero bueno, moi complicado, dende logo que sí. Bueno, e volvendo ao tema neste caso do punto, bueno, pois o plan inicial, lóxicamente, pois son 19 millóns con 5.000 euros, son para 91 concellos, lóxicamente non está incluída a cidade de Ourense, e a entidade menor de Verán. Bueno, é un claro exemplo de autonomía municipal na que cada concello pois, decide a que destinar os fondos do Plan Cooperou. Recordamos que o prazo de xustificación destes fondos as inversións é ata o 30 de novembro e o caso nos gastos xerais, a amortización de débeda a todas as 6 de novembro, o anticipo podese pedir ata o 30 de setembro ata o 90% do importe e, bueno, a xente, bueno, neste caso os concellos, pois algúns dedican pois toda a inversión, sabemos que o mínimo que se pide é o 40% da totalidade e outros, bueno, pois cada un pois a amortización de débeda, pois a gastos xerais, a persoal e demais. Neste caso, pois tamén incluímos os concellos que presentaron a solicitude fora de plazo, como así se acordou na comisión que celebramos a semana pasada, que son os concellos da Merca e a Xunqueira de Ambía. Por a nosa parte nada máis, gracias. Gracias. Turno de grupos. Grupo mixto. Tamén moi brevemente, simplemente confirmar o meu voto a favor, porque evidentemente foi unha negociación que se fixo no seu momento cando eu era membro do Partido Socialista e eu cumplo con ese compromiso. Moitas gracias. Sí, Democracia Sana. Muy brevemente, solo aprovecho porque me parece una buena idea lo de hacer una moción conjunta sobre la ley de protección y bienestar animal, que ya se debatió aquí y creo que, al menos por mi parte, se sacó una conclusión muy fácil y es que esa ley está muy mal hecha, la gente que la hizo debe de vivir solamente en la ciudad y no sabe la problemática de los pueblos y que incluso los propios animales lo van a pasar peor porque van a ser abandonados y cosas así. Así que sí que me parece bien. Con respecto a lo otro, como vamos a votar que sí, no pasó nada. Gracias. Gracias. Bénega. Nada, pois pola nosa banda significar tamén que estamos de acordo, que entendemos a autonomía municipal no que sería o destino destes fondos que se promoven desde a Deputación de Ourense. Saben vostedes que nos gustaría que fora máis, creo que a vostedes tamén, a todos os que estamos aquí nos gustaría que fora máis a cantidade do plan, pero bueno, como é a que é e así o determinan os concellos, será cada concello que terá que dar resposta aos seus veciños en que prioriza estes fondos dos que dispón e, polo tanto, vamos a votar favorablemente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Bo día, presidente, bo día, compañeiros. Bueno, antes de nada, por suposto, por darlle a benvida a Susana e a Eva, que nos van a acompañar neste tempo que falta de mandato. Benvidas, estou seguro que van a facer moi ben en representación das súas propias comarcas. Bueno, nos sentimos corresponsables totalmente do Plan Cooperou, así o dixemos no seu día no debate dos orzamentos, así contribuímos a esa dotación. E tamén contribuímos a que na próxima modificación se incremente tamén este Plan Cooperou nas medidas financieras que podía esta Diputación. E como corresponsables, por suposto, vamos a votar a favor desta autonomía municipal que teñen os concellos de incluir as súas obras, as súas amortizacións de deuda ou o seu gasto corrente onde van a invertir ese diñeiro. Dicir tamén que nos parece totalmente de acordo, estamos e nos parece lóxico incluir estes dos concellos que por diversas circunstancias non puderon incluir a tempo as súas obras, a todos nos pasan vicisitudes en algún momento dado, e me parece moi correcto que a Deputación de Ourense se atenda, digamos, esta necesidade, máis alá de baixas médicas que pode ter un secretario interventor ou digamos, alguna circunstancia que impida presentar en tempo a forma o seu Plan Cooperou. Moitas gracias. Moitas gracias a todos. Segundo turno, alguna intervención máis? Non. Bueno, pois eu, se me permiten, no turno da presidencia, eu quería, en primeiro lugar, darlle as gracias a todos, non? Porque creo que acabamos ou vamos a aprobar un punto que xa ven de outras decisións anteriores, pero que acabamos de aprobar probablemente o punto máis importante para os concellos.
a financiación dos concellos de todo o ano, sin dúbida ninguna, son 19 millóns de euros que se dedican íntegramente a concellos e que se dedican a que poden que todos os concellos pois podemos, nos permite planificar, nos permite decidir con plena autonomía ese diñeiro, nos permite ter unha previsión evidentemente da misma e o facemos con total normalidade e con total consenso. Por lo tanto, creo que nun momento no que hai dúas reflexións. Unha, creo que é algo histórico e irreversible para todos, por lo tanto, creo que é todos que formamos parte desta corporación creo que nos podemos sentir orgullosos deste cambio. Eu, desde logo, como presidente, sinto-me moi orgulloso deste cambio. Creo que fago miña a opinión da maior parte ou a totalidade dos membros desta corporación. E segundo, tamén me sinto moi orgulloso do clima no que se adopta unha decisión tan importante como esta, que é un clima de normalidade e un clima que contribuye a que creo que a xente crea ou deba creer que nas cousas importantes que a veces nos dispersamos, pois isto si resolve problemas da xente e somos quen de poñernos de acordo. Entón, eu, por lo tanto, pois dou as gracias, desde logo, eu creo que en nome dos veciños, pero sobre todo en nombre da presidencia, a todos por este consenso e por este logro para todos eles. Con total normalidade aprobamos que os concellos podan traballar durante todo o ano co seu diñeiro e máis. Pedimoslle que soliciten un anticipo, se temos cuarto, verdad, señora? Para darllo, eu sempre chamamo gastador. Pero non é o gastador, realmente pedirlle que efectivamente tamén podían usar ese sistema de anticipo que en moitos casos nos pequenos concellos, en todos, sempre temos problemas de diñeiro e é absolutamente necesario para traballar incluso con comodidade sin tensión de tesourería. Así que moitísimas gracias a todos e procedemos á votación. A favor? Moi ben. No punto 7 vai outra cuestión tamén casi histórica, non? Que é a finalización da asunción pola Diputación Provincial de Ourense da prestación dos servicios mínimos obrigatorios da competencia do Concello dos Blancos, o que é conocida popularmente como a dispensa dos blancos. Ten a palabra para a súa exposición a vicepresidenta Marta Novo. Gracias, presidente. Bueno, pois nada, hoxe traemos a este plenario pois a dar por finalizada o cumprimento da dispensa que fai 2 anos aprobamos máis ou menos aproximadamente aquí neste mesmo pleno, neste mesmo lugar, para recoller ou axudar ao Concello dos Blancos que estaba atravesando unha situación complicada, unha dispensa que supoñía recoller distintos servizos como eran o abastecemento, o saneamento, a iluminación ou a depuración de aguas residuais que dende a data de 14 de marzo vai a pasar deste ano, vai a pasar outra vez ao Concello, a asumila ao Concello dos Blancos. Entón, pois se trata diso, de que volvan estes servizos ao propio Concello, con data, como digo, de 14 de marzo, e con eso se irían tamén o persoal. O persoal adscrito a estes servizos eran 5 personas, unha xa está xubilada e os demais pois se volverían ao Concello. Entón, a partir do 14 de marzo, o Concello dos Blancos volverá a subir estes servizos e, pois o exercicio de todas as facultades para as tasas, para impoñer as tasas e a recaudación. É verdade que o primeiro trimestre se vai como coincide, se vai a recaudar aquí, o primeiro trimestre deste ano 26 corresponde a recaudación a esta deputación, a partir de aí pois o Concello dos Blancos asumirá as competencias. Así que, sin máis, cualquier dúda, pois encantada de respostar. Moi ben, moitas gracias. Grupo Mixto. Felicítome, desde logo, de que o Concello dos Blancos poda recuperar a súa autonomía municipal. É algo bo para os veciños e veciñas dos Blancos e, por suposto, tamén é algo bo para a Diputación. O que non é tan bo é que, cando non se cumpren as obrigas que afectan a outros concellos por ausencia de algún funcionario, repercute e perxudique a outros concellos. Creo que se me entende ben. Sí, creo que sí. Moi ben, democracia. Bueno, nada, felicitar
al pueblo de Os Blancos. Esperemos que mis dudas y las dudas de nuestro partido sean totalmente infundadas y todos le vaya bien. Y si me permiten solamente una breve anécdota, yo le tengo mucho cariño a Os Blancos porque hace muchos años, cuando nosotros hacíamos un programa que se titulaba Planeta Baltar, que era una crítica precisamente a toda la política del PP y de la Diputación y de todas estas cosas, pues Gonzalo y yo nos fuimos a hacer una ofrenda floral al busto de José Luis Baltar. Y fuimos allí al pueblo y hicimos... Todo está grabado en el programa, así que lo que voy a decir está totalmente grabado. Y entonces me dice Gonzalo, vamos a entrar en el bar a ver qué nos dice la gente. Y digo yo, uy, de esta no salimos vivos, porque con lo que somos nosotros. Entonces llega allí y le pregunta, ¿y ustedes qué opinan de la política, de estas cosas? Esto... Me imagino que los señores lo dijeron en plan broma, porque eran súper cachondos y súper graciosos. Y va y dice uno, no, muy bien, el alcalde ya vino aquí y dijo, yo no me vengo a meter en rollos, yo vengo aquí a robar y que me dejen en paz. Y todo eso está grabado. Era una broma, por supuesto. Pero aún así, yo le tengo mucho cariño a Os Blancos. Siento que hayan quitado el busto. Bueno, realmente no lo siento, pero era por decir algo. Gracias. Moi ben. Perdón. Bloque Nacionalista Galego. Que non haxa dúdas. Eu a Rafa teño que decir que ás veces admiro porque fais autocrítica de só, entón xa, porque donde dicen digo Diego e acabo ao contrario, pero sin problema, sin acritude. Eso está ben, porque temos que ser capaces efectivamente de facer crítica con nos mesmos e cas nosas posturas, non? A partir de aí, Rafa, o dos blancos, para min, non deixa de ser un misterio, pero vamos efectivamente a apoiar a autonomía municipal, porque eu recordo que cando viñéramos aquí da outra vez, aquilo parecía casi insalvable, íbamos, non me acordo a cando, de previsión de salvamento das contas municipais, e evidentemente o equipo de xestión económica debe ser bon, o mellor temos que chamalo todos para facer unha enmenda ás nosas contas e ver como se pode sacar, pero se eles así o deciden, pois nada que decir, aínda que non deixe, evidentemente, insisto, de sorprendernos. E solamente aproveito este punto, facendo referencia ao que decía antes o presidente, que ao mellor tamén tiñamos que facer, eu estou de acordo de facer unha sobre o tema de colonias felinas, non sobre a lei de benestar animal en conxunto, pero tamén esa reflexión que trasladou sobre o tema da economía, non do financiamento municipal. E aí temos que facerlla en dúas vertentes, unha ao Estado, evidentemente, que non é que nos este dando un porcentaxe maior, pero bueno, é certo que polo menos aí ainda vamos medrando algo. Un pouco, pero vamos medrando todos os anos, porque as contas do Estado van entrando máis fondos e simplemente un criterio de reparto e a nos tócanos un pouquiño máis cada ano. Pero eu que creo que xa é absolutamente insoportable e ademais gustaríame que houbera un plan cooperou a nivel Xunta de Galiza. A Xunta de Galiza estamos co plan de cooperación cos concellos dende o ano, xa non me acordo nin cando, desde o 8. Pois desde o ano 2008 prácticamente recibindo exactamente os mesmos fondos. Despois meten algunha vez un plan niño destes así extraordinario que se chaman, pero o plan de cooperación é exactamente o mesmo. Home, pois do 2008 hasta hoxe eu penso que xa eso podía ter cambiado algo, porque tamén é verdade, eu polo coñecemento que teño de outras comunidades autónomas, desde logo, isto non é así. E iso é certo que nos fai aos concellos ir ao límite moitas veces solicitando subvencións porque non temos capacidade de planeamento sobre unha base certa económica de que che van a ingresar tantos fondos desde a comunidade autónoma mes a mes porque ten unha capacidade de distribución equitativa real. E ao final, hai líneas de subvención que o que observo habitualmente é que os únicos que acudimos somos os de Ourense, casi. Ourense e Lugo. O sea, porque as provincias de Pontevedra e Coruña, que eso daría para outro debate, non? Porque é curioso que aquelas provincias que teñen máis concellos de máis de 20.000 habitantes, resulta que sexan, ao final, as que máis
capacidade económica teñen a nivel provincial e, polo tanto, que teñan unha capacidade exponencialmente superior á nosa de distribuir entre os seus concellos. Eu teño falado co vicepresidente da Diputación de Coruña e o problema que teñen é que ás veces os seus concellos casi non dan gastado o que lles entregan no plan de cooperación provincial. É así, é unha realidade. E resulta que estamos os de Ourense, que claro, sale a subvención de 5.000 euros de non sei que, aí estamos matándonos con outros ás 12 e un minuto. Sale a subvención de non sei cuánto tal, ali os de Ourense, porque os de Ourense e os de Lugo somos os que temos realmente necesidade de financiación porque estamos absolutamente afogados. Entón, creo que tamén podemos facer unha moción dirixida ao Estado, pero tamén, insisto, dirixida á Xunta de Galiza, porque eu creo que sí que moitas destas distribucións que se fan a través de líneas de subvencións poderíamos ter a certeza a principios de ano de que nos van a chegar a todos e cada un dos concellos e, a partir de aí, poder ordenar un pouco os nosos recursos de cara a xestionar o ano. Porque se non vamos a salto de mata, solicitamos ahora, ás veces ata xuño, non sabemos se nos la van a dar ou non, e en setembro tes que ter licitado porque en outubro tes que ter justificado. E a verdade é que ás veces eu non sei a vostedes se iso acontece. Dende logo, a min hai veces que me dá reparo incluso gastar ese diñeiro porque é moi complicado de facelo dunha forma, digamos, con xeito, non? Vamos a decir, con xeito. Entón, bueno, eu creo que aí tamén podemos abrir unha línea de reclamar cara ás administracións superiores que os concellos e a propia Diputación Provincial deben ser merecentes dunha financiación máis xusta para atender os nosos veciños que son tan importantes como os de Coruña, como os de Lugo, como os de Pontevedra ou como os de Madrid. Nada máis, moitas grazas. Nin nada menos. Moitas gracias. PSOE. Sí, bueno, eu vou agradecer tamén que para o próximo pleno non teñamos que levar traballo grupos políticos, isto nos veñan xa mocións consensuadas de antemano e lo veremos, é unha chanza, pero bueno, noso grupo xa saben que para acordos e para iso non hai problema ningún. Tamén, que a mesma claridade, tamén digo que un alcalde, por lo menos, debería ter unha comprensión lectora, e se non ten unha comprensión lectora para ler documentos oficiales, pois debería ter alguén no Concello que asesorara e dixera como hai que ler os documentos oficiales e se cumplen ou non as normativas. Con respecto aos blancos, bueno, nós vamos a absteñer, o sea, reconocemos a autonomía municipal, pero vamos a absteñer porque, bueno, nos crea moitas dudas de que, deseamos moita sorte ao Concello dos Blancos, pero nos crea moitas dudas, digamos, de que sean capaces financieramente de levar a cabo esta actuación. Entón, simplemente, desexamos sorte ao Concello dos Blancos, e boa fe. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, sí. Nada, moi breve, agradecer o voto favorable e os que se absteñen tamén a este principio ao final de autonomía municipal. O propio Concello reclama o fin da dispensa e a Deputación pois entrega os servizos de novo Concello. Tampouco vamos a evaluar máis, non? É así, unha petición deles e nós aquí o que intentamos axudar nun primeiro momento e agora, pois unha vez que deciden que volva ali, pois nós cumplimos con esa petición. E despois sí que concordo no que decía Bernardo sobre o tema da financiación e, bueno, pois sí que recollemos ese guante para facer unha moción, xa falamos dese tema varias veces, pero tanto, pois, é verdade que tanto ao Estado, non? Que non aproba unhos orzamentos e que mantén vivas unhas leis de racionalización da administración local do ano 2012 que nun momento poderían ser necesarias pero que agora mesmo neste momento pois se poderían modificar e flexibilizar e a raíz deso pois deso falaremos, estánse facendo os cierres dos orzamentos e todos seguro que teremos algúns problemas derivados desas reglas fiscais que están impostas por unha normativa estatal e que creo que hai que instar a que se modifique e logo o tema da financiación pois está claro, bueno, primeiro sería co Goberno do Estado aprobaran os orzamentos, eso sería o primeiro, porque se eles non teñen orzamentos, pois imagínate que van a modificar e despois na Xunta é verdade que se está facendo unha nova lei de administración local, que dende aquí se mandaron unha serie de alegacións, creo que na liña
correcta e que, bueno, que podemos debatir sobre eso porque é necesario que dende logo se modifique o sistema de financiación dos concellos e desta mesma deputación porque, bueno, estamos atopando problemas e moitos máis problemas cos compañeiros de outras provincias, incluso de Lugo, que están en mellor situación que a nós. Polo tanto, sí que recollemos ese guante. Así que nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Non? Sí. Democracia. Sí, era unha segunda intervención, sí. Xa me extrañaba. Simplemente dicir que en relación á comprensión lectora, non sei a quen se refire, pero por si acaso vou aclarar que a comprensión lectora debelle faltar entón ao Consello de Contas de Galicia, porque publica o que publica e di o que di. E a próxima comprensión lectora, ao mellor, terálle que quedar claro a don Álvaro Vila na resposta que reciba en breves días. Moitas gracias. Democracia. No puedo negar que cada vez me gusta más venir a la Diputación. Estas cosas, perdonad, puedo ocultar mi alegría, pero ¿para qué? Bueno, nuestro grupo no tiene ninguna confianza en que esto vaya adelante, lo de los blancos, pero nos gusta dar el beneficio de la duda. Lo único que esperamos es que la famosa frase de Terminator, volveré, no se repita. Gracias. Moitas gracias. Non. Queres algo? Non, vale. Bueno, pois, a ver, un par de cousas. Primeiro, do tema da financiación, pois eu creo que para estas cousas, efectivamente, creo que é porque nos chaman, e ademais eu creo que está a Corporación Provincial, que é unha corporación pois profundamente municipalista, como non pode ser de outro xeito, está formado por concejales e por alcaldes, maioritariamente que sabemos cales son as necesidades dos concellos. E sabemos que eu aprendi unha cousa en primeiro de alcalde, que cando me puxen a fazer os presupuestos, eu cheguei ao secretario con un montón de gastos, de inversións e de tal, e díxeme, para, tes estes ingresos. A partir de aquí, respetas as normas, as obligacións, o persoal, as gasto corrente, tal, e pois quedache isto, fai o que estimes, pero tes eso. A partir dese momento, sabedes o que me preocupa? O que lle pido ao secretario, que me di canto tiño. Incidir nos ingresos. Porque realmente é o que me dá autonomía. Os gastos temos moitísimos, todos, se nos temos 1 millón, temos para 2, e se temos para invertir, se temos 2, temos para 4 ou para 5. O problema son os ingresos. E cada día o aplico máis en todos os ámbitos de gestión. E aquí tamén, nesta Diputación, o que me preocupa é realmente canto suben os orzamentos da Diputación, porque xa sei que as obrigas van a subir moitísimo. E por eso, efectivamente, en todos os ámbitos, eu, se me permiten como presidente, tamén a foros de presidentes de Diputación que os temos, eu sempre levo esa teima, porque son dúas, unha, que centremos ao mellor, ou como decía o portavoz do BNG, Bernardo, pois efectivamente, cando se teñen 260 millóns de euros e hai un montón de concellos que teñen máis de 20.000 habitantes e que teñen uns orzamentos grandes, probablemente non teñas, e iso pasa en Coruña e en Pontevedra, que teñen 230 en Pontevedra, un pouco menos, bueno, pois aí probablemente se falen anuncios de, non sei, de inversións en campos de fútbol de 30 millóns de euros, aquí faguemos as de 6 e a leche, pero claro, cando tes ese disparate encima, en lugar de 92 concellos, tes 61, e dos 61 tes 10 ou 15 ou de máis de 20.000 habitantes, e non tes obriga de cooperar con eles, que si cooperan, pero non tes obriga legal de cooperar con eles, pois entonces, jolín, aí é máis fácil gobernar. Incluso en Lugo, que teñen 15 millóns de euros máis de presuposto, pero teñen 62 concellos. Solamente repartir un mínimo de cooperou para 30 concellos máis, imaginadevos o que sería en Ourense que tuéramos 30 concellos menos a repartir. Sería tremendamente, con o mesmo diñeiro, sería moito máis favorable. Por lo tanto, eu volvo a insistir de que o que importan son realmente os ingresos e por eso temos que ser, si que recollemos o guante, como decía a vicepresidenta, efectivamente sí que queremos esa financiación que nos dé maiores posibilidades de levar a cabo actuacións, o sea, maior financiación e, por suposto, tamén esa maioría de edad que creo que necesitamos os concellos.
É dicir, nós somos perfectamente capaces de determinar cales son as nosas necesidades e de determinar mellor que a nadie como cubrir as necesidades dos veciños, porque os vemos todos os días, cara a cara. Sabemos se lle fai falta luz, se lle fai falta estradas, se lle fai falta abastecemento, se lle fai falta saneamento. O que lle fai falta, ou se lle fai falta un servicio de concilia, o que lle fai falta, por tanto, nadie, ninguén, mellor que a nós é a administración que coñece mellor os veciños porque somos veciños directamente. Somos veciños directamente. E, por lo tanto, todo o que sea beneficioso para mellorar a financiación dos concellos, desde logo, creo que aquí estamos entre todos. E creo que tamén é unha mostra de que esta Diputación, ademais das divergencias ideolóxicas que hai, como en calquera foro político, se ocupa dos temas esenciales. Acabamos de aprobar por unanimidade un cooperou e estamos falando de facer unha reivindicación que mellore a financiación dos concellos por, eu creo que tamén por unanimidade. Así que creo que con isto demostramos que somos útiles, que é o que a veces a clase política ou os que nos ocupamos do servicio público non se nos recoñece tanto. Bueno, pois dito isto, é reivindicado o noso papel cando merecemos, que creo que o merecemos tamén, pois procedemos a votar, non? É unha cousa, home, eu creo que hai que dar o beneficio da duda que non pide. Vale, entonces, home, se piden, efectivamente, se piden que terminar a dispensa, queren ser autónomos, pois nada, que dicir, pa diante. Eso esperemos que, como di Rafa, pois, oye, que non volvan, que non volvan. Moi ben, vamos a votar. A favor? Vale. Abstención do Grupo Socialista. Bueno, terminamos a parte dispositiva e vamos ca parte de debate, ca parte de mocións. Empezamos no punto 8º, ca moción do BNG para a execución da A56 e rematar co illamento interior. Ten a palabra o seu portavoz Bernardo. Pois bo día de novo. O desenvolvemento económico e social dun territorio precisa dunha rede de infraestructuras viarias e tecnolóxicas que conecten entre si o país e este con outros países e nacións. A este respecto, a Galicia interior carece de vías de comunicación que verteben o territorio achegando os servizos á cidadanía e amplíen ou non limiten as relacións industriais, comerciais, culturais, sociais con outras localidades. A autovía 56, destinada a conectarse ás cidades de Lugo e Ourense, constitúe unha infraestructura estratégica e imprescindible para a vertebración territorial, a cohesión social e o desenvolvemento económico interior de Galiza. Trátase dunha demanda histórica das comarcas afectadas que, porén, leva máis de 3 décadas sometidas a continuos atrasos, promesas incumpridas e sucesivas paralizacións administrativas. Dou fedelo, posto que, como vostedes, a maioría saben, eu son de Lugo e fai 25 anos que me viñen para Ourense e xa daquela lle dicía a miña mai que en pouco tempo iba a volver por autovía. Podo dicirles que a día de hoxe miña mai vive en Allariz e por autovía a Lugo pouco vamos, máis ben nunca. Esta estrada planificada fai máis de 20 anos é unha vía estratégica fundamental para vertebrar o interior do territorio galego e grande interese para as comarcas de Lugo, Ulloa, Chantada, Sarria, Tebachá, Terra de Lemos e Ourense. Partiu con un investimento previsto de 525 millóns de euros, dos de que só se executaron uns 50 millóns, pois únicamente entrou en servizo o tramo San Mariño a Barrela, na provincia de Lugo, en setembro de 2020, e despois de máis de 10 anos en obras, cunha total parálise entre os anos 2010 e 2015. A día de hoxe, dos case 70 km previstos no proxecto inicial, únicamente se executaron alrededor de 9 km, os xa anteditos. Mentres tanto, o resto do trazo permanecen tramitacións indefinidas con proxectos sen desenvolver, declaracións de impacto ambiental caducadas e partidas orzamentarias testemuñais ou inexistentes. Esta situación condena as comarcas do interior a un illamento injusto, dificulta a fixación de poboación, limita a implantación de empresas, encarece os custes logísticos e agrava o desequilibrio territorial respecto ás áreas máis urbanizadas. A actual Nacional 540, que é a conexión directa entre ambas cidades, presenta un estado de conservación, poñíamos aquí deficiente, eu creo que é peor que deficiente, con graves problemas de seguridade viaria que afectan diariamente a milleiros de persoas usuarias. No referido aos tramos que pasan pola provincia de Ourense, como son os de San Martiño Cambeo, Cambeo a Casilla e a Casilla Quintela, permanecen en tramitacións indefinidas que non arrancan. Na actualidade só está en obras a variante norte de Ourense, cuxas obras, con todo, levan xa 3 anos iniciadas. Así as cousas, cada vez hai máis interrogantes sobre a execución da A56, especialmente despois de que se coñecese que o Ministerio está a alegar que se faga un estudo integral de todo o corredor da A56 antes de determinar actuacións concretas.
un camiño que claramente implica máis demoras e un horizonte nada claro sobre cando pode finalizarse a infraestructura e que mesmo abre a posibilidade de deixar a autovía A56 nun simple corredor. Dende o Bloque Nacionalista Galego leváronse a cabo numerosas iniciativas institucionais para exixir a execución da infraestructura, preguntas parlamentarias no Congreso e no Senado, propostas no Parlamento de Galiza reclamando ao Estado un calendario concreto de obras e activación inmediata dos treitos prioritarios, especialmente os que permitirían dar continuidade ao tramo xa construído e mellorar a entrada a Ourense. A pesar de que a Xunta de Galiza recoñeceu reiteradamente o carácter fundamental desta autovía para a cohesión e vertebración do interior do país, o certo é que non se produciron avances efectivos nin se exerceu a presión política necesaria fronte ao goberno do Estado. Tampouco cando estaba o Partido Popular con un galego, Mariano Rajoy, á cabeza. A Deputación de Ourense, como institución de representación provincial e defensor dos intereses dos concellos do interior, non pode permanecer allea a esta situación de discriminación histórica que frea o progreso social e económico da provincia e que está a xerar unha fonda preocupación social, económica e institucional na sociedade ourensá. Por todo o exposto, propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno do Estado a rematar a autovía A56 Lugo-Ourense na súa configuración como autovía de altas prestacións, descartando a súa conversión nun simple corredor e a aprobar con carácter inmediato un calendario público, concreto e vinculante de execución de todos os treitos pendentes, consignando os orzamentos xerais do Estado as partidas económicas suficientes para garantir a súa finalización no menor prazo posible. Segundo, instar a Xunta de Galiza a exercer unha defensa firme e activa desta infraestructura ante o Goberno do Estado, intensificando as xestións políticas e institucionais necesarias. E terceiro, instar a Deputación Provincial de Ourense a liderar unha fronte común cos concellos da provincia afectados polo trazado, promovendo accións conxuntas de reivindicación institucional e exixir o cumprimento dos compromisos adquiridos, así como trasladar formalmente estes acordos ao Ministerio de Transportes, a Xunta de Galiza, ao Parlamento de Galiza e os grupos parlamentarios galegos no Congreso e no Senado. Nesta primeira intervención, nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Vamos a empezar co turno dos grupos. Grupo mixto. Bo día de novo. Pois ben, a autovía 56 leva máis de 3 décadas figurando en plans, estudos informativos e anuncios oficiais. 3 décadas, nin máis nin menos, como dicía Bernardo, son 30 anos. E a día de hoxe a conexión entre Ourense e Lugo segue dependendo fundamentalmente da Nacional 540, unha estrada convencional, con trazado sinuoso en moitos puntos, limitacións de seguridade e un mantemento claramente insuficiente. O único tramo operativo da 56, duns poucos kilómetros na zona da Barrela, en Carballedo, non conecta nada estructural, non resolve a comunicación entre capitais, non reduce os tempos de viaxe de maneira significativa. Por lo tanto, non cambia a realidade da mobilidade diaria da veciñanza nin do tecido productivo. Mentras tanto, a Nacional 540 acumula deterioros, baches, remendos continuos e unha sinistralidade que non se pode ignorar e que a sufren todos os veciños e veciñas. E falamos, por suposto, dunha vía utilizada por transporte pesado, por servizos sanitarios, por estudantes, por persoas que traballan a cotío entre ambas provincias e non estamos diante dunha infraestructura secundaria. Estamos diante do eixo básico de conexión do interior galego central. E a A56 foi concebida como unha autovía de altas prestacións con dúas calzadas separadas, como todas as autovías, seguridade e capacidade e continuidade. Pero, sorpresa, atopámonos cunha sorpresa. O Ministerio de Transportes propón agora incluso realizar un estudo integral antes de avanzar, e quero lembrar que levamos 30 anos de espera. Nos últimos tempos, mesmo puxo en riba da mesa a posibilidade de reformular o proxecto, abrindo a porta a solucións de menor entidade técnica, e iso sería inaceptable. O que se anunciou durante anos como autovía non pode rematar convertido nun corredor de segunda categoría, o que representaría ou que prexudicaría as dúas provincias do interior galego, precisamente deixando as marxinadas dun desenvolvemento que é fundamental para as nosas provincias. Estamos a falar, por suposto, tamén de cohesión territorial. E Galicia leva décadas investindo con razón en conectar o eixo atlántico. Nadie se queixa deso e coincidimos con que hai que seguir desenvolvendo ese eixo. Pero o interior non pode quedar permanentemente nun segundo plano. E Ourense e Lugo son as únicas capitais galegas que non están conectadas entre sí por autovía directa. Iso non é un dato menor, é un síntoma de desequilibrio estrutural. E desde o punto de vista económico, a inexistencia dunha conexión moderna penaliza a Ribeira Sacra, que queremos que sexa patrimonio da humanidade. O sector
agroalimentario, a industria forestal, ao turismo de interior e as pequenas e medianas empresas que precisan unha mobilidade eficiente. Cada minuto adicional en transporte supón custo. Cada deficiencia en seguridade é risco. Cada ano de atraso é perda de oportunidades. Por iso, a Deputación debe adoptar unha posición clara e firme. Primeiro, exixir que a A56 se execute como autovía completa, sin rebaixas técnicas nin redefinicións á baixa. Segundo, reclamar un calendario público e vinculante de licitación e execución de todos os tramos pendentes con consignación orzamentaria real. E terceiro, demandar actuacións urxentes de mellora integral na Nacional 540 mentres a autovía non sexa unha realidade porque a cidadanía non pode esperar indefinidamente. E non estamos pedindo privilexios, estamos reclamando igualdade territorial, igualdade de dereitos, igualdade de oportunidades. O interior de Galicia non pode seguir esperando mentras os proxectos se eternizan en estudos, revisións e anuncios reiterados. A A56 non é unha obra máis, é unha infraestructura estratégica para garantir futuro demográfico, dinamización económica e seguridade viaria. Se queremos falar en serio de equilibrio territorial, de loita contra o despoboamento e cohesión real, esta é unha proba concreta. E chegou o momento de superala e, por suposto, de aprobala. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Ustedes ya saben que a mí no me gustan nada las mociones que no son útiles, las mociones que van más allá de nuestras propias competencias. Sin embargo, a esta le cogí cierto cariño. Voy a sintetizarla muy brevemente, incluso puede que lea algo, no me gusta nada leer, pero sí me gusta, en este caso, sintetizar mis ideas principales, que es la primera, que existen dos provincias colindantes, juntas, vecinas, lo que sea, en España, que no están conectadas por carreteras con vías de alta capacidad, y son Lugo y Ourense. La autovía de Lugo y Ourense se habla desde hace muchos años, casi 30, y ha dado tiempo para que por la Moncloa, por el gobierno de España, hayan pasado tanto el Partido Socialista como el PP. Han gobernado los dos, y los dos nos han estado tomando el pelo, nos han engañado y nos han mentido. 3. El Ministerio de Transportes quiere hacer un estudio integral de la A56. Cuando oigo estas palabras, mesas, convenios y cosas de estas, digo yo, que va a ser como la mesa de trabajo de los incendios que se hizo aquí, que no sirve para nada, va retrasada y no va a ser para nada. Esto lo hacen precisamente para eso, para retrasar todo lo que pueda y seguir tomándonos el pelo. 4. El gobierno abre la puerta para dejar que la A56, la autovía, se convierta en un corredor. Algo indigno para el siglo XXI, que es el colmo de los colmos. Cada vez no solamente nos toman el pelo, sino que aún encima nos quitan lo poco que nos podrían haber dado. 5. Por lo tanto, Ourense y Lugo es la única conexión que les queda, es la Nacional 540, la única, la carretera que de la que sigue dependiendo. La Nacional 540 se encuentra con graves deficiencias de conservación, cuyo problema principal ha llegado incluso al Defensor del Pueblo. 7. El Gobierno de España anuncia en 2024 una reforma integral infraestructura, pero esta infraestructura sigue con una enorme peligrosidad y en 4 años, le digo un dato, ha aumentado sus accidentes en 877, de los cuales 102 fueron precisamente por el mal estado del firme. Tenemos aquí una moción para exigir que nos construyan la autovía A56, que lleva casi más de 30 años, como ya se ha dicho aquí reiteradamente, que se ha discutido en el Congreso, en el Senado y en el Parlamento de Galicia y no ha servido absolutamente para nada. Si allí ya no ha servido para nada, ¿qué vamos a hacer nosotros, que somos una pandilla de pringaos? Pues yo creo que puede servir para demostrar cómo nos discriminan. Sí, yo creo que eso puede servir. También puede servir para demostrar cómo se ríen de nosotros. Puede servir para demostrar cómo nos están tomando el pelo y cómo nos mienten y cómo nos engañan. Y también puede servir para demostrar que no les importamos nada. La A56 para mí es un símbolo de cómo nos están tratando tanto el gobierno del Estado, el PSOE cuando está el PSOE, o el PP cuando está el PP, o la Xunta de Galicia, que casi siempre está el PP. Una vez que estuvo el PSOE salieron por la puerta de atrás. En fin, lo triste de todo esto es que nosotros se lo permitimos. Para mí, la A56 es un símbolo que representa cómo nos insultan a los orensanos y nos quedamos callados. Y otra cosa que me ha molestado muchísimo, muchísimo, es las enmiendas que hizo tanto el PP como el PSOE. Porque si el bloque viene a pedir más o menos algo que, por desgracia, no va a servir para casi nada, me hace gracia porque el PP sigue con otros puntos, instar al gobierno por la A76,
luego viene la Nacional 120, luego pone la 121, la 540, la 536, es decir, pone todas las carreteras posibles, el PSOE también, la de OU 533, de Viana de Bolo, es decir, ponen otras muchas carreteras que hay que arreglar y reparar. Por supuesto que sí, pero pongan todas, no pongan una aquí, no. ¿Por qué? Porque lo que están utilizando, me hace mucha gracia, lo que están utilizando es lo mismo que hicieron con Mercosur, para no decir estamos en contra o a favor de Mercosur, porque como estaban aquí los ganaderos y los agricultores que venían a quejarse, vamos a hacer, ¿qué? Se llama dilución de la información. Vamos a poner un montón de puntos, alguno que no sea contrario a nuestros ideales o a nuestras obligaciones, y queda todo diluido. Es engañar, seguir engañando, seguir manipulando la información y a la gente. O una famosa cortina de humo. Entonces, esto lo que han hecho ustedes con sus enmiendas, que me parecen un insulto, porque es muy fácil. Hagan en el próximo pleno, vienen ustedes y dicen hay que arreglar todas las carreteras. Por supuesto que sí, se las vamos a votar. O si quieren pongan otra que también queda muy bien, la de la paz en el mundo, que ahora parece que está todo el mundo en guerra. Entonces dejen ya de estropear las mociones de los demás, hagan su trabajo y no se metan... En fin, bueno, hablaré luego en mi siguiente turno. Gracias. Gracias. Perdón, Benegano. A ver. PSOE. Bueno, benvida logo a debatir, non? De acordo? Venga, adiante. Moitas gracias, presidente. Moitas grazas a todos e todas pola benvida. Bueno, me tocou a min levar esta moción, porque, como saben, bueno, hai unha parte desta autovía que percorre polo meu concello. Bueno, antes de nada, como dixen, dar as gracias, pero tamén quero comezar dando as gracias á miña compañeira e tocalla, que sustituyo, polo seu traballo e dedicación nesta casa. Bueno, como saben vostedes, eu asumo esta nova etapa, estes meses que este ano que nos quedan, con ilusión e compromiso e con ganas de traballar e con responsabilidade. Para traballar por esta provincia, por a miña comarca, escoitando e sumando todos e todas. Moitas grazas e agora vou pasar xa a moción. Bueno, antes de, como todas estas mocións, como saben, eu estuve xa nesta casa, teño algunha xente que coincidimos. Bueno, cando falamos de infraestructura sempre entramos no intercambio de reproches, e como se ve nesta moción, entramos no intercambio de reproches. Pero creo que é importante, convén lembrar do que estamos a falar. Porque a min, de verdade, me resultou cando menos curioso, o bloque presentou unha moción, me resulta cando menos curioso que unha moción sobre o debate da A56, que é moi importante para esta vertebración desta provincia, active de súpeto todas as memorias e empecen entre no debate a 76, pasando por a Nacional 120, rematando na 525, máis outras estradas. É dicir, casi todas as estradas da rede da provincia entran a debate. Non vou entrar na 56 o que vai significar para a provincia. Como todos xa se falou aquí, leva planificada esta infraestructura máis de 30 anos. A día de hoxe, como se dixo, 9 kilómetros están en servicios. 9 kilómetros que non conectan ningunha poboación grande. A súa posta en funcionamento foi no ano 2020. Digo isto porque convén repetilo, é dicir, a 56 non se ralentiza nunha sola legislatura, non apareceu no ano 2019, mas digo, para centrar o que digo, centrar responsabilidades. Pasou por varias etapas de impulso e tamén etapas de absoluto silencio e inversor. Pero tamén é verdade que tamén temos que recoñecer que non está nun punto cero. Temos a variante norte aquí en Ourense, peza clave para dar continuidade a esta infraestructura, como vostedes saben, e se está actuando, están executando o Estado. Iso demostra que hai unha consignación orzamentaria, unha vontade política, porque as obras avanzan, se ven obras, é unha realidade. Pero por iso debemos ser rigurosos, nin abandono absoluto, nin infraestructura rematada. Apoiamos o 100% os puntos que nos trae o BNG a este plenario. O que precisa esta autovía, hai que dicirlo claro, e precisa de verdade, é a continuidade orzamentaria e o calendario real. En canto á emenda que presenta a emenda de adición que presenta o Partido Popular, é lexítimo reclamar todas as actuacións na rede estatal. Pero o que me resulta curioso, sí que é verdade que se intensifique, que esa intensificación non fose
na mesma cando o BOI dependía directamente de vostedes. Hoxe piden con urxencia impulsar cousas, estradas que vostedes estaban cando gobernaban. Con respecto a 76 poderíamos falar moito, un longo debate porque temos os que tamén nos pasa por o noso concello, hai que un alcalde do PP que tamén me acompaña, que tamén pasa, levamos tamén 20 anos desta infraestructura sobre o papel. Pero tamén si é verdade, o que presentamos nos a nosa emenda de adición, porque si é verdade que exiximos o Estado, tamén lle debemos exixir a Xunta. Porque consideramos que tamén aproveitamos esta moción para trasladar reclamacións á Xunta de Galicia. Porque se falamos de aillamento interior non podemos limitar o foco a unha sola administración. A responsabilidade non pode ser selectiva ou como nos guste. Por iso presentamos a nosa emenda de adición. Poderíamos falar de moitas estradas, sí, moitas estradas autonómicas, moitas obras comprometidas que non foron executadas nesta provincia, pero nos vamos a centrar en 3. Vou pasar a dar lectura á nosa emenda de adición. Instar a Xunta de Galicia a executar sen máis demoras as obras do acondicionamento da estrada U533 entre Viana do Bolo e a Gudiña, cuxo proxecto de redacción foi anunciado en febreiro de 2024 para un tramo de 15 km cun custo estimado de máis de 15 millóns de euros. Instar a Xunta de Galicia a cometer con carácter urxente e inmediato as labores de mantemento, reparación do firme e mellora de seguridade viaria na estrada U540, nomeadamente no tramo comprendido entre Bande e fronteira portuguesa, co fin de poñer fin ao estado de desleixo nunha vía que constitúe un perigo real para a circulación e representa o principal eixo de comunicación da Baixa Limia. Instar a Xunta de Galicia a executar de forma inmediata as obras do novo acceso ao Hospital Universitario do Ourense dende a Nacional 525, cuya licitación do proxecto foi anunciada en agosto de 2023 e que, máis de 2 anos despois, aínda non se ten materializado a obra real. Adiantome a decir, porque sei que se nos vai acusar, que isto non é desviar o debate, é ampliálo por coherencia, porque vostedes presentan. Os veciños e veciñas, como vostedes sabes, non distinguen entre a administración cando sofre unha estrada en mal estado. Se pedimos responsabilidades, vamos a pedilas completas. Non negamos para nada que hai actuacións, é unha realidade que hai actuación da rede estatal que son mellorables e moi mellorables en mantemento sobre todo. Pero tamén é unha realidade que existen tramos na rede autonómica cun deterioro evidente, como a nomeada 540. É por eso o que nos non podemos aceptar esa memoria selectiva nin existencia de exigencias hacia unha sola dirección. Si falamos de compromiso co interior, que sexa para todos e todas as administracións. Moitas gracias, nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Vou fazer unha intervención por o mellor ordenar o debate para que a raíz desta intervención e de algunha máis que hubo e das emendas que hai, digo por si é sometelo a todos para que continue. Vamos a ver, nós estamos de acordo ca moción do BNG, creo que estamos todos os grupos seguros. Como era unha moción ou unha infraestructura estatal, engadimos cousas as principales reivindicacións estatais e vostedes engaden cousas autonómicas. Por parte do noso grupo, eu agora rogo a representación, lóxicamente, eu non temos ningún problema en se se quere volver a únicamente, se se quere facer non un discurso total de todo isto, centrarnos na original. De acordo? Centramos na original e evitámonos aquí estar discutindo de todos. De acordo? O que non se pode é centrarnos, ou sea, o que non se pode é tamén aproveitar para traer de todos os lugares. Entonces, eu aquí ou se fala de unha ou falamos de todas. Entende? Ou falamos de unha solamente como se trouxe, non delegitimamos para nada o que é o debate desa cuestión, ou falamos todas. Entonces, eu creo que decida o BNG si quere, como autor da moción, se quere aceptar as emendas que lle propoñemos ou non, porque eles son ao final os que deciden. Non temos ningún problema en falar dunhas ou de todas. Vale. Digo porque vamos ter máis intervencións e sabendo o que vamos a non é o mesmo actuar dunha maneira que a doutra. Sí, no, eu aclarando o tema, gustaríanos, como grupo propoñente, debatir o tema este, porque é un tema que efectivamente, ademais, está xa antes das chuvias estas que nos están levando a todos por diante, non? No tema de mantemento de estradas, pois é un debate que xa estaba aí en riba da mesa e que era importante, e gustaríanos centralo nesto. Tamén o digo, nun ánimo de consenso
agradezo o xesto, non? Si tanto o Partido Popular como o Partido Socialista retiran as súas respectivas adendas, pois nos encantados de que saia isto e centremos o tiro na que traíamos como proposta inicial, nada. Pero, bueno, sabemos todos que se falou incluso da posibilidade de facer unha única moción e nós sempre montamos trasladamos ese ánimo constructivo porque entendemos efectivamente que é algo que nos afecta a todos e creo que independentemente dos intereses que poda ter cada un estamos todos no fondo de acordo en que esta infraestructura é necesaria e as outras tamén. Non vamos a negalo, non? Entón, bueno, deixo isto un pouco a valoración dos propios grupos propoñentes das enmendas. Nós podemos, se retiran os demais, evidentemente que non vamos a retirar as nosas e que os outros non as retiren, pero se retiran as demais, nós estamos de acordo en retirar as nosas e que se centre o debate solamente na 56. Nos, por suposto, retiramos a nosa porque sí que é verdade que nos parece unha entidade, xa o dixen ao principio, nos parece unha entidade suficiente a 76 como de importancia como para debatir, sin entrar en máis debate. Moitas grazas. Pois venga, vamos a centrarnos logo no debate na 56, ya queden retiradas as outras cuestións, vale? Eu que queira facer peticións que se fagan, ou tamén podemos traer unha conxunta. Tamén non podemos traer conxunta. Habíamos terminado o primeiro turno, non? Perdón, falta o Grupo Popular. Manuel Seoane. Bos días a todos e a todas. Darlle a benvida ás novas diputadas do Partido Socialista e esperemos que sigamos traballando na mesma línea que levamos traballando nesta casa desde o inicio de legislatura. Vamos a ver, eu non me vou a centrar en cousas teóricas, porque de teórica xa levamos o que dice Bernardo 30 anos, e ao mellor voume centrar un pouco en responsabilidades dos grupos políticos. Porque, mirai, mal empezamos xa falando de incluir nos orzamentos partidas económicas suficientes para estas obras, cando levamos sen eles 3 anos e este leva o mesmo camiño. O señor Puente, que nos ten aos galegos no olvido, vaise poñer a temblar cando se entere que a Diputación Provincial de Ourense tomou por unanimidade este acordo. Por exemplo, despois de ter encima os 47 mortos de Adamuz e botarlle a culpa ao PP e ao cambio climático, entre outras cousas. Pero vamos a falar de intentar aclarar estes puntos. Toda a documentación que se presenta está moi ben, pero no fondo non deixa de ser unha campaña publicitaria, porque saben perfectamente onde vai a parar, saben e sabemos onde vai a parar con este ministro. E o BNG máis o Partido Socialista Galego en Madrid son cómplices e responsables da discriminación que padecemos en Galicia, particularmente en Ourense. Polo tanto, retirenlle o seu apoio ao goberno de España e cando lle pidan os votos, denllos, se a cambio de hai cartos para a nosa terra, como fan outros que levan os deles e máis os nosos. E por encima, apláudenlle. Se vostedes tomaran esta decisión, hasta lle aplaudíamos na orden do PP. Porque, miren, o pobo galego non é parvo e sabe que lle están dando os votos a cambio de nada para Ourense e o resto de Galicia. Despois falan ustedes do terceiro punto, porque a verdade é que nos teñen os do PP, tanto PSOE como Bloque, un cariño especial, porque non hai unha moción que se presente para unha institución que non veña acompañada de algo do Partido que o Partido Popular se teña que implicar. Mire, señor Bernardo, usted fala de Mariano Rajoy. Mariano Rajoy, cando entrou no goberno, xa chegou ben a arreglar o defeito que deixou o señor Zapatero. Reunións de alcaldes e empresarios desde Lugo a Ourense xa tuvemos 10 ou 12. E a única que deu resultado foi unha no Concello de Chantada que desde ali se chamou a ministra Ana Pastor, colleu-nos o teléfono dentro da propia hora da reunión e
ao ano seguinte se aportaron 58 millóns de euros para facer un tramo de autovía que ao mellor non foi o máis axeitado, porque habría outras prioridades máis grandes, pero naquele momento debía ser o único que se disponían os terrenos e os permisos para poder ejecutalo. Con lo cual, Ana Pastor sí que se comprometeu ca autovía, e se estuveran gobernando, seguramente estaba a autovía Lugo-Ourense terminada. Seguramente. E esa autovía, nós, cando presentamos unha emenda, é que non temos razón de como están as estradas todas do Estado, como están as autovías. Entón, non lle podemos reclamar ao Estado que é unha vergüenza, como dice Rafa, para todos os galegos o desprecio que están facendo de nós. Pois, según na Diputación, estamos, poñémonos de acordo, o PSOE, o Bloque, o PP, os independentes, Democracia Orensana, estamos sacando o 80% das cousas casi por unanimidade. Fagan ustedes o mismo en Madrid. E se teñen que unir ao Partido Popular, os do Partido Popular non comemos a nadie para votar a favor dos intereses do pobo de Galicia. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, segundo turno de intervencións, xa con acotado o debate, logo vamos ao segundo turno de intervencións, Bloque Nacionalista Galego. Bueno, se empezamos a facer agravios ile tempore, temos aí para todos, porque claro, fai 30 anos quen estaba gobernando en Madrid era Aznar, fíxese vostede, xusto entraba, e despois estuvo 8 anos. Non deixou moito feito, non. Despois tocou a Zapatero, despois veo Mariano, agora temos a Pedro Sánchez, a cousa debe ser de todos. E eu xa lles digo moitas veces que sinto-me agradecido pola importancia que lle dan ao Bloque Nacionalista Galego para poder mellorar a vida dos galegos e galegas ca súa representación en Madrid. O único problema que temos é un problema menor, é que temos un voto. Se tuviéramos 7 ou 8, ou máis, como teñen os catalás ou os vascos, non se preocupe vostede que seguramente as autovías iban máis axiña. Aí é unha decisión que xa que vostedes os invitan, os galegos e galegas deberían de tomar en calquera momento. Eu agardo que así sexa. E despois, cando teñamos eses 7 ou 8 deputados en Madrid, que vostedes teñen máis hoxe, e sexan determinantes, entón, se non cumprimos, aí sí que nos poden dar o que vostedes queiran. O sea, eu serei o primeiro en decir, pero para que mandamos a esta xente a Madrid desde aquí? Agora mesmo con un facemos o que vamos podendo, que, desgraciadamente, é menos do que nos gustaría facer. A partir de aí, e indo xa centrándome no debate da moción, a verdade é que a resposta que nos deron o 17 de 12 de 2025 a única senadora que temos no Parlamento, perdón, no Senado do Estado Español foi, en relación co asunto interesado, señálase que o corredor entre Lugo e Ourense, que xa falan de corredor, curiosamente, o Ministerio, ten 3 itinerarios diferenciados. Na de Laguntín é un tramo común coa autovía 54 Lugo-Santiago, que xa está en servicio dende 2015, é certo. Guntín, San Martiño e Lugo en estudio, é dicir que eso xa sabemos que cando está algo en estudio tarde o fiamos. É San Martiño, Ourense, Eiras Vedras, Ourense, itinerario prioritario polos seus tráficos cercanos aos 10.000 vehículos día. Bueno, prioritario, aí xa non está nin en estudio. E despois, proxectos en redacción actualmente, San Martiño Cambeo, A Casilla e Quintela. As únicas obras en execución son Quintela e Eiras Vedras. Eu non sei se valerá para moito ou pouco, efectivamente, mandarlle un recado desde aquí ao señor Puente, pero polo menos valdrá para mandarlle o recado e dicirlle que estamos aquí. E non se preocupe que, xa lle digo, nós preguntamos e seguiremos tentando presionar por isto, pero o Gallá, en algún momento,
a cidadanía galega, os votantes e votantes que teñen dereito a seren representados en Madrid, efectivamente nos escollan como a forza política que representa con maior eficacia os seus intereses e, polo tanto, que pode sentarse en Madrid e, de ti a ti, decirlle ao goberno cales son as nosas prioridades e que ou se executan esas prioridades ou non van a poder sacar adiante outras para o resto do Estado. Que tamén lle digo, e ás veces supoño que me creerán e ás veces non, eu considero que do máis legalmente, o sea, do máis, non sei, que é complicado, pero do que máis podemos estar orgullosos no Bloque é que sí que intentamos, cando menos, apoiar as decisións que favorezan a maioría da cidadanía e, evidentemente, priorizando os intereses do noso país, pero apoiando todas aquelas decisións que entendemos que son favorables para a maioría da cidadanía do Estado español, porque non nos votamos fora. Nada máis, moitas grazas. Moi ben. Grupo Mixto. Eu agradezo desde logo a proposta do señor presidente e, por suposto, tamén que os dous grupos que presentaron emendas que se mostraran dispostos a retiralas, porque é certo que a necesidade está centrada agora mesmo e o debate está centrado agora mesmo no que é a 56. Eu pensei, desde logo, en presentar unha emenda tamén, visto o que presentaron os outros grupos. Estive a piques de presentar unha emenda que propuxera un plan de choque plurianual a efectos de traballar no futuro das estradas e dos viais que hai na nosa provincia e que hai en Lugo. Evidentemente, os de Lugo son cuestión da provincia de Lugo, da Diputación de Lugo, pero, francamente, visto, era motivo para presentar esa proposta, un plan de choque plurianual, un plan de choque que afectara a todas estas vías da nosa provincia, pero que hai que centrar o debate aquí na 56. E o debate ten que sair daqui e precisamente apoiar o avance desa autovía, na construción desa autovía, e non ter máis retrasos, que, desde logo, é lamentable que, despois de 30 anos, a idea e o anhelo que tiña o señor Bernardo de poder ir a visitar a súa nai, que tivera que transformarse nun aumento demográfico na provincia de Ourense e, por suposto, no concello de Allariz. Moitas grazas. Gracias. Democracia Rosana. Muchas gracias, señor presidente. Pues sí, lo triste es que este tipo de mociones tendrían que ser conjuntas. No serviría para nada, pero al menos demostraría que estamos unidos en los problemas fundamentales de la provincia. Yo siento que ahora le haya caído el marrón al PSOE, porque está gobernando, pero esto ya lleva muchos años, el PP también estuvo, pudieron hacer muchas cosas. Me hace gracia porque dice, Ana Pastor se comprometió. Sí, hombre, sí, si mi abuela tuviera ruedas, sería una bicicleta. Es muy fácil hablar de cosas que realmente no se iban a hacer. Pero le quiero decir al señor Bernardo, yo lo siento, miren que me caen bien ustedes, siento incluso del Bloque. Y lo digo porque siempre tengo la manía de que como yo hablo habitualmente en castellano, no le caigo bien a los del Bloque. Es que el Bloque tiene un problema. El Bloque, es verdad que no tenéis demasiadas responsabilidades, pero cuando las tenéis, desde mi punto de vista, hay que ser muy críticos. Por ejemplo, estabais en contra de la AP9. Bueno, ellos dicen, no nos gusta cómo se está desarrollando este tipo de autopistas. Estabais en contra del AVE, estabais prácticamente en contra de todo. ¿Cuál es el problema? Que luego cuando gobernáis, a veces hacéis cosas que a mí me chocaron. Por ejemplo, aquí en Ourense privatizasteis las piscinas públicas que teníamos nosotros ahí en el río. Pero bueno, es decir, la coherencia en la política no se puede pedir, es que no se puede pedir todo. Pero lo que quiero decir es que siento que la provincia de Ourense está tremendamente discriminada, aunque el señor presidente haya dicho que ya no somos la Cenicienta. Yo creo que sí, somos la Cenicienta y Hansel y Gretel y un montón de cosas peor. Pero les pongo un ejemplo. Mire, el gobierno, por desgracia, del PSOE, autoriza una subvención de 384 millones de euros a la Generalitat de Cataluña para mejorar la movilidad de las carreteras, la N2 y la C32. Esto es del noviembre de 2025. Es decir, no para hacer una autovía o una autopista o una carretera, para mejorar. Entonces, las diferencias, yo lo único que le pido a todos los onensanos de la provincia es que se den cuenta de cómo estamos. Yo cada vez que salgo de mi provincia y me voy a otras ciudades,
es cuando digo yo, ostras, cómo nos tienen abandonados. Y luego, claro, el PP también tendría que callarse. Está ahí con la Xunta de Galicia, y yo, por poner un ejemplo que me da mucha rabia, es que la calle que pasa por aquí al lado, que es la calle Progreso, antes llamada Generalísimo, pero le cambiaron el nombre, y ¿cómo está? Llena de baches, sin pintar, es un peligro y es una de las carreteras principales de nuestra ciudad. El otro día, el periódico del PP, La Región, criticaba una serie de calles y digo yo, pero ni siquiera se han molestado aquí porque lo hacen únicamente para perjudicar a nuestro gobierno en el concello. Y digo yo, pero si ni siquiera se han molestado en saber a quién pertenecen esas obras, porque muchísima gente no sabe que no todas las calles de una ciudad pertenecen al ayuntamiento. Entonces, yo creo que aquí todos tendríamos que hacer un análisis y luchar por las cosas que creo que nos unen. Y la A56 es un insulto para todos los onesanos y deberíamos de imponernos y al menos gritar, porque le recuerdo que la reprobación a Óscar Puente no sirvió para nada, porque, sí, el gobierno descarta recuperar las paradas del AVE eliminadas en la estación de La Gudiña. No sirvió absolutamente para nada. Por cierto, habían dicho que íbamos a ir a protestar a Madrid, que a mí no me apetecía nada, pero que hubiera ido, pero no se hace nada. Aquí lo único que hacemos es hablar. Yo no sé. Ustedes me pueden callar cuando quieran demostrándome lo contrario. Muchas gracias. Partido Socialista. Moitas gracias. Bueno, nos pidiu o presidente centrar o debate, pero vostedes, no, señor Manolo, nos fala das vítimas do accidente de Adamuz. A ver, para nada ha caído ese comentario, de verdade. Para nada ha caído no que estamos a falar e no que realmente o objetivo desta moción, que o remate da 56. Saliu tamén Zapatero, bueno, tamén tiña a culpa, pensei que toda a culpa de todos os males era ya Pedro Sánchez, pero bueno, tamén salió ya Zapatero a debate. A ver, vostedes gobernaron de 2011 a 2018. Nos fala de que Ana Pastor fixo 9 kilómetros, que non conectan nada. Bueno, eu creo que teríamos moito que falar neste punto. Non me vou a espallar máis. O que sí, por unha cosa que dixo o portavoz do BNG, hai que ser rigurosos tamén, o digo eu. Nin abandono absoluto, nin infraestructura. Como ben dice, hai infraestructuras que se están a facer, que conectan esta autovía e que ven a caída desta conexión de autovía. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Pepe. O señor Bernardo falou de Airas Vedras, eu tamén teño aquí un datos que o 16 de febreiro de 2026 cumpriron os 3 anos e 5 meses desde que se puxa a primeira pedra no primeiro tramo da variante norte entre Airas Vedras e Quintelas. As obras avanzan moi despacio e o Goberno Central é quen de comprometer unha data de finalización. Bueno, 3 anos e 5 meses e se pasou este por ali, ou podemos pasar, eu pasei, e, non sei, teñen ali 300 metros de explanación, e aí está parada, e según os comentarios que hai é que está parada, pero parada para non seguir. Con lo cual, aí veñen nos dando a razón de que non teñen interés ningún en seguir a autovía Lugo-Ourense. E un voto en Madrid moitas veces non é o que sea un voto, é o significado que ten ese voto, de dicirlle, señores, goberno, non estamos de acordo co que están facendo cos galegos. Que non é que ao mellor con ese voto se gane unha votación, pero o sentido do voto ten moito que dicir, non? E xa non digamos que sí que os do Partido Socialista galego sí que son suficientes para que perdan unha votación ou que a ganen en favor dos galegos. Non voten sempre a favor dos catalás, e dos vascos, e dos outros. Acórdense dos galegos, que son a quen representan o seu grupo, non ustedes, o seu grupo parlamentario en Madrid, son os que representan os galegos. E despois, claro, pasa o que pasa. E así se lle está respondendo a xente cando hai unha campaña electoral, poñendos onde corresponde por o que están facendo en Madrid, penso eu. E, bueno, pois non teño máis nada que argumentar, só que
fagan, se queren que se faga a autovía, e con presión en Madrid, non na Diputación de Ourense, en Madrid, cos seus parlamentarios. Cos nosos están a favor. E o de Ana Pastor, que só fixo 8 kilómetros, claro, e quanto vai facer? Se non había disposición para facer nada. Se nós ganamos as próximas eleccións, que esperemos que sí, xa verá como nos próximos 2 anos xa hai obras na autovía Lugo-Ourense. Nada máis. Moitas gracias. Turno de peche para... Sí, dúas cousas simplemente. A ver, Manolo, aí non hai problema. Collen vostedes os deputados que ten o Partido Popular Galego en Madrid, falan co señor presidente do goberno, e igual temos autovía, autopista, AVE e 5 ou 6 cousas máis, non? Non che parece, Rafa? Eu creo que sí, que aí podemos ir e nós comprometemos o noso voto a favor tamén. Entón, claro, a vida é complexa, é moi complexa. Sí, eu creo que sí que lles farían caso neste caso. En Génova igual non, pero no outro sí. Bueno, indo máis alá deso. Efectivamente, eu creo que é unha autopista, unha autovía necesaria, é algo que se leva 30 anos reclamando, que xa pasaron gobernos de todas as cores en Madrid e estamos no punto en que estamos, que desgraciadamente é case no principio do que debería ser. Agradezo ao presidente, efectivamente, que tomara a iniciativa para que centráramos o debate nesta estrada, porque podemos debatir sobre outras en calquer outro momento, e considero que é importante que todos manifestemos, aínda que despois valga ou non valga, pero polo menos que traslademos esa imaxe de que todos os representantes da provincia de Ourense estamos de acordo e concordamos na necesidade de que isto salga adiante e en Madrid o teñan en conta, porque efectivamente é unha autovía que corresponde ao Estado executar. A partir de aí, eu non sei se estará aquí, non sei se vos estará aquí, non sei se Feijóo, tal e como vai, estará onde quere estar, porque sinceramente cada día vexo un poquinho máis floxo. Vou deixalo aí. Pero a partir de aí, se chegamos os dous a estar no sitio e el no seu, eu recordarei as súas verbas. Non hai problema ningún, queda comprometido. Moitas grazas. Moi ben. Bueno, pois, como ao final falamos de casi todo menos da autovía, aproveitamos para mandar os recados políticos, ou temos que mandar algún recado político. Entonces, efectivamente, bueno, pois Feijóo estará débil, pero a oposición a Feijóo, o goberno, eu que non vexo que teña grandes victorias, Entonces, a verdade é que creo que precisamente a debilidade de Feijóo, que non é debilidade, porque se ganaron todas as eleccións, todas, incluídas, recordamos que porque parece que se olvida, non? Incluídas as xerais, todas. Bueno, pero il ganou nas todas, os demais perderon nas todas, pero é certo que gobernan en algún caso pois de maneira moi axustada. Cando vostede decía, señor Bernardo, que sabe que no ámbito personal temos moitas afinidades, pero no político discrepamos, como é lóxico, bueno, pois cando vostede decía que bueno, que é unha pena que o Bloque non teña máis representación e que tal, eu digo, non terán algúns méritos para non ter tanta representación, porque se la han presentado unhas cuantas veces. Entón, a primeira vez ao mellor non entende a xente o mensaje, a segunda, a terceira, a quinta, a décima, pero cando siguen lle dando un diputado, é que non, o mensaje ao mellor non é o máis acaído ou a actitude non é a máis acaída para gobernar, porque eu digo que vamos todos en igualdade de condicións, non? Igual que nós sempre vamos a perder, sempre vamos a ter un fracaso electoral e ao final non. Eu digo que en nombre en todos os sitios, evidentemente nos concellos, nas diputacións, pero en todos os órganos e desde logo no goberno central, fala en nombre dos territorios quen merece a confianza dises territorios. E agora o que estábamos falando aquí é que efectivamente o compañeiro Manolo, un alcalde veterano, é que por o que pasa esa autovía, por eso lóxicamente ele defendeu a
a moción porque leva moitísimo tempo sufrindo as vicisitudes desa falta de desenvolvemento, puxo un dato obxectivo. O único que está feito é algo que fixo o PP. Lle guste ou non á xente, é o único que fixo o PP. É pouco, non leva a ningún sitio, vale, aceptámolo. Pero, dende logo, o diñeiro que está investido foi eso. O demais non o hai. E despois, cando vostede fala que o grupo do PP lle di de Galicia lle di os votos ao PSOE de Madrid, non sei se nos quererían os votos, non sei se nos los quererían, pero no suposto de que nos lo quixeran, eu digo só unha cousa, que unha maioría tan axustada é moi importante que ustedes fagan. E a veces, como decimos esa frase tan popular, moi bravos en Galicia, moi mansos en Madrid, E nada máis. E sobre a necesidade da infraestructura, efectivamente, pois nadie a discute. Por eso, para que non haxa ningunha dúbida de que esta infraestructura é absolutamente necesaria, sacamos de todo eso que nos se reivindicaba por todas as partes, para que non haxa ningún tipo de cortina de fume ou de diluir, como digo, o señor Rafa, efectivamente, pois o mensaxe e as responsabilidades, centrámonos en algo que é absolutamente necesario para a provincia de Ourense. En Ourense necesitamos infraestructuras e a infraestructura viaria, a vertebración do interior da provincia, do interior de Galicia é absolutamente necesaria, non temos unha relación con terrestre nin ferroviaria axeitada con Lugo, e iso se nota moitísimo na falta de conexión, e perdemos moitas oportunidades, non solamente con Lugo, senón que a través de Lugo se sale a Asturias, se sale a Cornisa Cantábrica, e nos parece que nesa parte estamos, a diferencia de hacia Madrid ou hacia Pontevedra, pois estamos bastante, ou hacia Coruña, estamos bastante mermados, e creemos que esta autovía é absolutamente necesaria. Por iso temos que axudar entre todos e, desde logo, non permitir que non é xa non permitir que non se faga, que iso é primeiro, pero que o que agora pretendemos ou insinuamos deixar que sexa autovía e se converta nun corredor de alta velocidade, iso sí que sería a puñalada definitiva do desenvolvemento e a vertebración do interior de Galicia. Evidentemente, é do interior da nosa provincia, a conexión, xa digo, non só con Lugo, senón ca Cornisa Cantábrica, que nos parece algo fundamental. Por iso, retiramos todo que estaba na nosa mão. Eu agradezco tamén que o retirara o Partido Socialista para non enturbiar o debate, e, por a nosa parte, evidentemente, pois, pa diante con esta solicitude que non había, para a nosa parte, xa digo, desde o principio, incluso ningún problema en facela conxunta. Pero, bueno, é unha moción do BNG que sale apoiada, desde logo, con nosos votos. Bueno, pois vamos a votar logo. A favor? Bueno, pois podía haber sido perfectamente conxunta. Vamos co seguinte dos puntos, que é o punto número 9, que é a moción do Grupo Socialista para a adopción dun plan de choque de infraestructuras e para asistencia extraordinaria aos concellos afectados polas inundacións. Ten a palabra o voceiro Álvaro Villa. Sí, de alguna forma, seguimos falando de estradas, aunque neste caso vamos un pouco máis alá, e falamos tamén de infraestructuras e sector primario. Bueno, non é nada novo cando falamos de que levamos prácticamente 2 meses de borrascas unha tras outra, co daño sistemático que fixo nas infraestructuras dos concellos e na rede provincial. Non só na rede provincial, sino tamén no sector primario, nos daños que pudo causar o sector, sobre todo gandeiro e agrícola. As consecuencias sobre o territorio son devastadoras e afectan a múltiples dimensións da vida cotidiá das veciñanzas das distintas comarcas. A crise das infraestructuras e das vivendas, e tamén hai que engadir os danos ao sector primario, que resultan dunha magnitude económica moi relevante para unha comarca con forte arraigamento agrícola. As precipitacións acumuladas anegaron os campos da Limia durante días, arruinando prácticamente a totalidade do cereal de inverno. Estimacións manexadas na propia comarca apuntan a perdas de hasta 80% da colleita. A lagoa de Antela, desecada na segunda mitad do século XX para transformar o Chan nun dos espacios de produción agrícola máis importante de Galiza, reapareceu de facto nas fincas, que durante décadas foron terreno productivo. A isto, engadimos os danos nas infraestructuras de regadío, camiños de servicio agrícola e accesos ás explotacións que elevan aínda máis a factura económica
para o conxunto do sector primario da comarca. Os concellos afectados polas inundacións son, na súa maior parte, entidades locales pequenas, con capacidades técnicas e orzamentarias moi limitadas, para facer fronte por si soas á magnitude dos danos producidos. A reparación de infraestructuras viarias municipais, a tramitación de axudas e subvencións autonómicas e estatais e a xestión de expedientes de emerxencia son tarefas que desbordan as posibilidades reais destes concellos, que xa no día a día operan con márgenes moi estreitas. E queremos que neste caso a Diputación de Ourense non pode quedar a marxen dunha crisis que afecta directamente a rede viaria provincial e desborda a capacidade de resposta pos concellos. Por iso, traemos as seguintes propostas de acordo. A primeira, que a Diputación de Ourense aprobe e execute un plan de choque de inspección, reparación e condicionamento de infraestructuras viarias provinciais, afectadas por as inundacións de 2026 na comarca da Limia, así como nas demais zonas de provincia que resultasen afectadas, cunha dotación orzamentaria específica e suficiente. Nos consta que nesta medida xa empezou a Diputación de Ourense a facer un plan de choque nas súas estradas provinciais. Segunda, e aquí queríamos facer un inciso, porque despois da reunión de portavoces que tivemos nesta semana, atendíamos tanto a demanda de Bloque Nacionalista Galego como do Partido Popular sobre a imposibilidade ou a complexidade que podría ser o dotar dunha línea de axuda extraordinaria específica para cuantificar os danos. Entón, estaríamos dispostos a modificar ese segundo punto, instando, digamos, a Diputación de Ourense a que na próxima modificación orzamentaria, como quedamos así no asunto de portavoces, se dote orzamentariamente aos concellos para que podan afrontar eles por sí mesmo eses daños en infraestructuras. E terceiro punto, instar a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, a que habilite con carácter urxente unha línea de axuda dirixida aos titulares de explotacións agrícolas e gandeiras da comarca da Limia e demais zonas da provincia que resultasen afectadas para compensar os daños causados no sector pola situación derivada das precipitacións extraordinarias registradas durante as últimas semanas. Nesta primeira intervención, máis nada. Moitas gracias. Sí, moitas gracias. Vamos por o turno de intervención dos grupos. Empezamos co grupo mixto. Primeira, vamos. Ben, pois nesta ocasión teñolle que dar os parabéns ao Grupo Socialista. Francamente, teñolle que dar os parabéns por unha razón, porque melloraron enormemente a súa capacidade de síntese nas mocións, que antes parecían auténticas enciclopedias. Pois ben, as inundacións de 2026 na Limia, recalco a Limia, non foron un feito illado nin imprevisible. É algo que ocorre con certa frecuencia. Foron un novo episodio que puxo de manifesto a vulnerabilidade estrutural dunha comarca clave para a economía agraria da provincia de Ourense, non só agraria, sino para o conxunto da economía provincial. Esta moción formula 3 medidas que no seu conxunto teñen coherencia institucional e respaldo competencial. En primeiro lugar, o plan de choque nas vías provinciais. A Diputación é certo que é titular da rede viaria provincial e, polo tanto, responsable da súa conservación e da súa reparación. Aquí non hai dúbida competencial. Actuar é unha obriga. Evidentemente, tendo presente a capacidade orzamentaria da que poda dispor a Diputación en cada momento. Pero debemos ir máis alá do simple arranxo puntual. Se as inundacións son recurrentes, a resposta non pode só ser reparar os firmes, senón revisar drenaxes, pontós, escorrentías e reforzos estruturais. Un plan de choque serio debe incluir unha inspección técnica polo miúdo, calendario público de execución e memoria económica concreta. Considero que esta xestión debería cometerse mediante un plan plurianual de actuacións. En segundo lugar, liña extraordinaria de apoio aos concellos afectados. Pois ben, tamén é certo que a cooperación municipal é unha das funcións esenciais da Diputación. Moitos concellos da Limia teñen capacidade orzamentaria limitada e non poden asumir en solitario os custos derivados de danos en camiños municipais, abastecementos ou infraestructuras básicas. Polo tanto, esta medida é viable e encaixa plenamente nas competencias provinciais. O importante será establecer criterios obxectivos de distribución e garantir a transparencia. Neste caso, resulta esencial a implicación e participación doutras administracións de ámbito superior, como son a Xunta de Galicia, tamén o Goberno Central, xa que se trata dunha situación absolutamente extraordinaria e que precisa de solucións extraordinarias. Son estas as administracións que teñen que facer un esforzo extra para solventar percances de gran calado. En terceiro lugar, as axudas ao sector agrario.
Aquí é importante aclarar que as competencias en materia de política agraria corresponden á Xunta de Galicia a través da Consellería de Medio Rural no ámbito autonómico, pero tamén existe participación do Estado a través do Ministerio de Agricultura, especialmente a través do Sistema Estatal de Seguros Agrarios Combinados. O sistema de seguros agrarios en España está regulado polo Estado e funciona a través de ENESA, Entidade Estatal de Seguros Agrarios, e da Entidade Xestora Agroseguro que agrupa as aseguradoras privadas. É dicir, cando falamos de indemnizacións por danos nas colleitas, estamos ante un sistema mixto. O agricultor contrata o seguro, o Estado subvenciona parte da prima, o agroseguro xestiona as peritacións e as indemnizacións. Polo tanto, si hai responsabilidade en competencia estatal no marco do seguro agrario. Agora ben, cando os danos superan o que cobre o seguro ou afectan a explotacións non aseguradas, é a Xunta quen pode habilitar axudas extraordinarias complementarias. Por iso, esta moción debería entenderse como unha chamada á coordinación. Xunta e Estado deben actuar conxuntamente, ben a través de ampliación de coberturas, ben mediante declaración de zona afectada gravemente por emerxencia se procede e, por certo, facer campañas sistemáticas de potenciación de adhesión por parte dos labregos e labregas ao que é o seguro agrario, que hai moitísimas explotacións que non o utilizan e non recurren a él. Non podemos trasladar toda a responsabilidade a unha única administración. A Limia, e cando digo a Limia fago fincapé nela porque é o que a única bisbarra que o Partido Socialista menciona cando realmente é toda a provincia a que precisa desa axuda. A Limia precisa de resposta multinivel. Deputación nas infraestructuras provinciais e apoio municipal. Xunta nas políticas agrarias e axudas directas. E Estado a través do sistema de seguros agrarios e, se é necesario, medidas extraordinarias de emerxencia. En definitiva, esta moción debe concretarse en compromisos reais, coordinación efectiva entre administracións e rapidez na execución, porque detrás desta iniciativa hai labregos, como ben saben moitos alcaldes e alcaldesas desta provincia, pendentes das peritacións de agroseguro. Hai concellos con camiños intransitables e hai infraestructuras que non poden esperar ao seguinte temporal. A política útil é aquela que resolve problemas, e a Limia e a provincia necesita solucións e non só declaracións, como ben di o señor Rafael. Moitas grazas. Moitas gracias. Democracia Sana. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, está más o menos casi todo dicho. Sí que es verdad que siempre hemos defendido que la Diputación se debe ir y trabajar en sus competencias propias. A veces surgen cosas y si se puede echar una mano, pero bueno, ya, me imagino que usted ya luego dirá, mire, es que no tenemos dinero, es que para dar unas calderillas al final no va a servir para nada. Qué pena no tener el presupuesto de la TVG, que tiene 140 millones, 30 millones aquí, que bien venían, pero bueno, si ustedes prefieren gastárselo en sus medios de comunicación, que por cierto, ahora han sacado una ley que solamente el 35%, los medios de comunicación solamente van a poder percibir un 35% en publicidad institucional. No sé cómo algunos medios van a poder sobrevivir. Me imagino que siempre saben hacer otro tipo de tejemanejes. Pero bueno, no pasa nada. Yo soy un gran defensor de la información veraz. Acuérdense, veraz. Sí. Como estoy prácticamente de acuerdo con todo lo que han dicho ustedes, por cierto, sí que dicen, en el segundo punto dicen, de la comarca de Limia e demais municipios da provincia, es decir, todos, hubiera quedado mejor, todos, y ya está, no pasa nada. Son fallos que yo tengo muy a menudo. Sí que me gusta, y quiero recordarlo aquí porque yo soy un defensor de la memoria histórica, una cosa que se debatió aquí, que a mí me indignó mucho, y acaba de salir ahora una sentencia, el 13 de febrero de 2026, y voy a leer El País. Leo El País porque considero que todavía es un periódico que trabaja para el Partido Socialista, porque ahora se les nota mucho por dónde va uno y por dónde van los otros, y quiero recordar esto porque creo que nos importa a todos los de la provincia de Orense. Y dice, el Tribunal Supremo confirma que la Xunta del Gobierno, gobernada por el PP, y el Gobierno del Estado, que en este caso la Conferencia Hidrográfica del Miño Sil, que está el PSOE, son los responsables de la contaminación ganadera del embalse de Las Conchas y el río Limia. El Tribunal Supremo ha inadmitido los recursos presentados el pasado verano por la Xunta de Galicia y la Confederación Hidrográfica Miño Sil. En vez de pedir perdón, aún encima quieren salirse de rositas. El Supremo destaca que la contaminación por nitratos genera un riesgo
para la vida y la integridad de los ciudadanos. A pesar del riesgo ya conocido entonces, se celebraron campeonatos escolares de verano y campeonatos deportivos. Los análisis demostraron también que las aguas subterráneas están afectadas y existen pozos y abastecimientos colectivos fuertemente contaminados. Es el momento que las administraciones velen por los derechos fundamentales de su población. La Xunta y la Confederación Hidrográfica, en este caso el PP y el PSOE, deben ejecutar inmediatamente la sentencia para que estos derechos se traduzcan por fin en una vida digna para todas las comunidades afectadas. Lo que a mí más me indignó ya no es solamente lo que han hecho durante 20 y pico años, contaminando una tierra y a sus vecinos y ciudadanos, sino que aún encima estos, cuando lucharon por sus derechos, no solamente no fueron defendidos por estos organismos, sino que incluso fueron humillados, insultados y amenazados, como bien contó aquí Susana el otro día en una moción que también trataba sobre esto. Entonces, es una vergüenza que las instituciones que nos tienen que defender encima sean las que más nos ataquen. Bueno, gracias y perdonad por esto, pero como estoy de acuerdo en una moción, tampoco sé cómo debatirla. Gracias. Venga, gracias. Venega. Bueno, pois nada, a sentencia sobre o Encoro das Conchas evidentemente é unha sentencia histórica que agora mesmo está a debatirse a nivel europeo, porque é unha sentencia que fala de dereitos fundamentais no tema de contaminación. E, home, aí igual o máis decepcionante foi que o presidente Boeda o primeiro que dixo é que recoñecían que efectivamente que había esta sentencia, que de alguén sería culpa, pero que iban a empezar a estudiar de onde podían ser o problema, no cual non sei se deixou tranquilo a quen, a min non. Pero, bueno, indo ao tema que nos ocupa, que é a moción dun plan de choque para as infraestructuras e para a asistencia extraordinaria aos concellos afectados polas inundacións, nós estamos de acordo, creemos sinceramente que, bueno, máis alá dos problemas que arrastramos todos nas nosas infraestructuras, porque nós, evidentemente, supoño que todos xa tiñamos previsto un pouco derivado tamén do que falábamos antes, que ao final volvemos a pescaría que se morde a cola, non? Creo que somos a única provincia prácticamente onde siguen usando os terregos en vez de o aglomerado en quente. E por qué? E cando explicamos aos veciños, por que non faces... claro, nós temos 91 núcleos, co que supón eso de estradas para chegar a todos eles, e é absolutamente imposible facer aglomerado en quente neles, o gallá, que nos dera, pero o que vas facendo é tapar buratos. E evidentemente eso que acaba motivando é que ao cabo de 2-3 anos esa que acabas de avanxar volva a estar outra vez nunha situación en precario. E este ano eso maximizouse, é verdade, co episodio de chuvias que houbo en todo o país, non somente na provincia de Ourense, pero mira, aquí sufrimos máis incluso por esa precariedade xa nata que temos nas nosas infraestructuras viarias, non? A partir de aí, pois eu creo que tampouco vale de moito botarnos os trastos uns aos outros á cabeza, porque xa digo, eu miro para o meu concello e sei perfectamente a cantidade de socavós, en moitos casos nin siquiera son baches que temos, e que houve casos en que nin siquiera era que se che fixera un socavón, e que houve nacentes de auga no medio das vías, non é que o socavón fora para baixo, sino que curiosamente era unha surxencia que parecía un volcán que che nacía no medio da estrada e que che... claro, que faz con eso? É moi complicado, non? Eu estou de acordo en que sería o ideal, xa o manifestei outro día, o que pasa que soubese pouco, non? O tema de mantemento de cunetas, etc., que permitiría unha menor afección cando ve un episodio destes, ainda que, bueno, a afección tamén estaría aí porque é o que é. Entón, eu penso que se o Partido Popular está de acordo, non, como grupo mayoritario, estaría ben esa modificación que propón Álvaro no punto segundo, porque, bueno, xa o trasladou o presidente no seu momento na comisión e eu dixen que concordábamos porque é verdade que andar facendo pequenas bolsas pois tampouco nos leva máis alá e a todos nos vai faltar. Non sei se salía un alcalde do Bloque Nacionalista Galego indicando que só en Vilar de Barrio os danos iban a ir por enriba dos
dos 500.000 euros, claro, e é así. Entón, bueno, pois eso nos acontece a todos e a naide nos vai chegar o que se poda facer nesa bolsa. Entonces, eu tamén entendo que todo aquilo que se poda chegar desde a Diputación, que sexa con esa distribución, que xa, bueno, pues que se poda facer, acordar no seu momento, pero que despois cada concello pues, priorice en función do que teña a ben avanxar. E o que sí que facemos é unha emenda de engádega que se acorda aceptala o Partido Socialista, perfecto, e se non, pois nós manteremos o noso voto favorable con esa modificación que indicou anteriormente, que instar o Estado español e a Xunta de Galiza a través da Consellería de Medio Rural a habilitar e transferir aos concellos unha liña específica de financiamento destinada a reparación, conservación e posta en servizo das pistas de concentración parcelaria que resultaron danadas polos temporais registrados nas últimas semanas, garantindo para tal fin unha dotación orzamentaria suficiente, establecendo o seu cofinanciamento ao 50% en ambas administracións. Por que isto? Porque é certo que habitualmente a Xunta este ano ainda non a sacou, pero soía sacar unha liña de financiación xa específica para as pistas de concentración parcelaria, que cando se remata a concentración parcelaria nos pasan a responsabilidade dos concellos, pero este ano que caeu pois estes danos son incluso superiores aos que xa habitualmente teñen estas pistas polo propio tráfico que nelas se desenvolve e aproveitar eso para maximizar estas axudas da Xunta poñendo o 50% restante á Administración Xeral do Estado e que sexan os concellos os executores desta actuación, non? E non restringindo a zona da Limia, aínda que evidentemente na Limia pois habería moitísimo que falar porque cada vez que falas ca xente dali se falan da falta de limpeza das canles principais, das canles secundarias, que evidentemente agrava sempre o problema que causa a auga e incluso as propias inundacións na lagoa, non? Eu estes días tive a oportunidade daquel debate que tuéramos coa tema da planta de biometano, non sei se se acorda José María. Este ano pudemos comprobar fehacientemente que o espazo onde se pretendía instalar esa planta e onde se pretende, que eso ainda non se retirou, evidentemente non é axeitado porque tiña máis dunha cuarta de auga. Como vas facer unhas balsas de purins ou de calquera outro elemento que pode ter un potencial contaminante nun espazo donde sabes que cada certo tempo se che vai inundar, porque este ano mesmo vímolo in situ, non era cuestión de ter fe, senón de poder tocar. Entón, bueno, no conxunto do que é a problemática que se nos traslada na moción estamos de acordo, cada administración vai ter que facer fronte aos seus propios problemas nas súas infraestructuras e sí que é certo que os concellos, por ese fin de financiación que levamos falado aquí en distintas ocasións, pois está ben que as outras administracións poñan a noso dispor fondos económicos para poder afrontar isto, porque nós, por nós mesmos, vámoslo ter moi complicado. Nada máis, moitas gracias. Gracias. Por parte do Grupo Popular ten a palabra a súa portavoz Patricia Torres. Gracias, Marta. Bueno, onte eu asistín a unha mesa debate na FEGAM, estaba tamén aquí, tamén estaba a alcaldesa da Bola e o alcalde de San Xoán de Río, pois tocoume debatir coa alcaldesa da Rúa e do BNG e coa alcaldesa de C do Partido Socialista. E a verdade é que quedamos todos un pouco sorprendidos cando dixo que no que levaba gobernando en 2019 e que había conseguido 14 millóns de euros de fondos europeos. Quedamos alucinados porque incluso outros compañeros do Partido Socialista tamén quedaron un pouco sorprendidas porque lles sorprendeu esa cantidade de fondos que conseguiron da Unión Europea. Eu creo que aquí incluso hai concellos de máis población, porque ela decía que tiña 7.500 veciños censados, empadronados, e aquí Carballiño ten 15.000 e non ten conseguido esos fondos. Por exemplo, Barbadás ten 11.000 e tampouco conseguiu eses fondos. É dicir, a Diputación creo que máis ou menos ronda esa cantidade de
de millóns conseguidos, a verdad que nos sorprendeu moitísimo. Se eso sumamos que lles dixen que nos teñamos na Diputación 106 millóns de euros de orzamento, e na Coruña teñen casi 300, a verdade é que nós sempre estamos con moita dificultade para poder levar a cabo pois o que decías ti, Bernardo, aglomerado, non? Temos que tirar de doble ou triple riego, bacheado e limpeza de cunetas, que é o que maiormente facemos, porque lóxicamente o aglomerado é moi caro. Entón, bueno, poño na mesa un pouco este debate, sí que me sorprende que conseguir esos millóns, porque non creo que os técnicos municipais da provincia de Ourense sexan menos capaces cos da Coruña. Bueno, a verdade é que sí que non sei como foi posible eso, pero bueno. Dende logo que poño na mesa porque parece ser que incluso somos discriminados a efectos de fondos europeos que o propio goberno estatal reparte. Igual reparte directamente a dedo, como pasa ca Confederación Hidrográfica, e por eso algúns concellos salen máis beneficiados que outros. Con respecto ao tema da moción, eu teño que poñer aquí na mesa que o BNG participounos de facer mocións conxuntas, tanto esta moción como a moción anterior, e nos estivemos totalmente de acordo en que fose así, e o Partido Socialista non quixo. Por eso, ahora, cando decides que estades de acordo en facer mocións conxuntas, tampouco entendo moito, porque, bueno, eso foi o que se me trasladou a min, que eu non falei directamente con Bosco, pero sí que falei co BNG e nós estábamos dispostos tamén con Democracia, máis neste caso co grupo de non escritos, e o que se me trasladou é que o PSOE dixo non, deixar ir así e tal, pero eran temas que de índole interés xeral que podíamos perfectamente levar como mocións conxuntas e, como decía o BNG, demostrarlle á población que nos temas realmente relevantes estamos todos de acordo, non? Xa o dixemos nas comisións, veixo que tampouco levastes o traballo de modificar un pouco o argumentario, centrades vos na limia, e efectivamente a limia por nivel freático pois ten máis complicacións e efectos agrarios, pero en canto a infraestructuras, digamos que temos moitísimos danos en todos os concellos da provincia. Ademais, isto non son os incendios que afectaron a X concellos, isto afectou a toda a provincia de Ourense, lóxicamente a toda Galicia, e vos pois centradevos solo na limia, non? Entón, bueno, ríos desbordados, igual que na Limia, tamén houve moitos concellos. Eu, precisamente, desbordou o río Viñao e anegoume por completo o bombeo, que sufrí moitísimos daños e problemas para abastecer a población. Entón, eu creo que isto non é só na Limia, creo que vos debestes preocupar un pouco por toda a provincia, non só pola Limia. Falades do tema da Diputación, o plan de choque da Diputación, que non estamos en desacordo en que se faga, pero os datos a día de hoxe é que a colaboración da Diputación cos alcaldes foi inmediata. Temos incluso inventario das incidencias na rede provincial. Hai máis de 400 actuacións na rede provincial no momento, ademais, estamos falando de casi 2.000 kilómetros de estradas. Movilizáronse 60 operarios en 16 brigadas e incluso reténs de emerxencia 24/7 que actuaban en calquer momento cando eran reclamados pois polos concellos ou polas emerxencias, é dicir, o traballo que fixo a Diputación e os equipos concretos pois neste caso do mantemento das estradas, impresionante, é dicir, a min tamén unha vía provincial que se me derrubou e había un risco de desplome do vial, viñeron, actuaron no momento e fixeron xa o muro, é dicir, que o traballo que fixeron neste caso a Diputación, cas súas estadas provinciais, é increíble, e sei que tamén colaboraron con maquinarias moitas veces en ámbitos municipais cando eran de extrema urxencia. Por tanto, podémoslo votar a favor, pero é algo que xa está a Diputación. A Diputación dende o minuto 1 estaba traballando. Despois, cando falades do tema de que nos que habilitemos un axuda extraordinario, xo dixeches ti, nos acabamos de dar unha emenda in voce na que pedimos que a Diputación Provincial, dentro das súas competencias de cooperación cos concellos, dote nas próximas modificacións orzamentarias os recursos económicos necesarios destinados prioritariamente a maior parte destes fondos aos concellos para que no exercicio da súa autonomía municipal poidan executar as obras de reparación precisas, e tamén engadimos un punto a maiores que así mesmo a Diputación de Ourense, unha vez atendidas as infraestructuras provinciais tamén afectadas, poñen a disposición dos concellos os medios técnicos necesarios para colaborar na variación e reparación dos danos na medida das súas posibilidades. Non sei se a podedes aceptar, quero decir, entendo que un pouco tamén englobo o espírito que vostede antes indicaba, pero creo que é máis adecuada porque
a Diputación é a que menos recursos ten a nivel galego e, lóxicamente, 10.000 euros en cada concello supoñe a Diputación 1 millón de euros, porque, como decía antes, as inundacións afectaron a todos, os temporais afectaron a todos, non só afectaron puntualmente a X concellos, como foi o caso dos incendios. E despois, con respecto ao último punto, dicía antes tamén, neste caso, o señor Valcárcel, efectivamente, hai seguros, nós non estamos en contra de que se lle axude ao sector agrario, por suposto que sí, pero está agroseguro, é dicir que tamén poden tirar non desas liñas, porque si é máis difícil que os concellos podamos tirar de seguros para reparar estradas, porque non temos seguro. Temos seguros de edificios moitas veces e de infraestructuras, pero de estradas non. Pero sí quero poñer en valor que efectivamente o Estado declarou que Galicia, pois, zona de emerxencia e zona catastrófica, que habilitou pois que mandemos valoracións aos concellos para cubrir o 50% das axudas e danos de plazo ata o 6 de marzo. Pero tamén o plazo podía ser un poquinho máis amplio porque a valoración ainda leva o seu tempo e temos moitísimos daños. Pero sí que é verdad que o Estado en Andalucía e en Extremadura habilitou 2.100 millóns de euros directamente xa para o sector agrario e 2.000 millóns de euros para os concellos. É dicir, aí sí que puxe unha cantidade concreta, nós de momento non sabemos co que vamos a contar, e sumando outras aportacións que fan a outras, por neste caso, a outros afectados, suma 7.000 millóns de euros, é dicir, entre Extremadura e Andalucía. Nós tamén queremos ese reparto. Entón, bueno, con respecto ao que dicía o BNG das pistas en concentración parcelaria, estamos de acordo, pero que hai máis afectadas, non só están afectadas as de concentración parcelaria. Creo que debería ser unha axuda 50% de Xunta e de Estado en xeral a todas as pistas que se viron afectadas polos ríos e polas choivas. De momento nada máis e cumplo o tempo. Gracias. Moitas gracias. Segunda rolda, Álvaro. Sí, varios matices, porque Patricia me abordou varias cousas. Vamos a ver. En primeiro lugar, a moción escenificámola na Limia, fai moita mención a Limia, pero non na punto de acordo poñemos a todo o conxunto da provincia. É dicir, poñemos a Limia, pero os demais concellos tamén, ademais estradas das comarcas, das distintas comarcas, e tamén os distintos sectores agrícolas e ganandeiros. Con respecto á cooperación da Diputación, eu creo que o manifestei na miña intervención, que xa está desfacendo, é un servicio que funciona ben, moi ben, eu podo dar fe delo, sempre que pido cooperación, digamos, aí está, indudablemente nestes momentos a análise escapa que, por suposto, que está desbordado, se tendes que unhas prioridades que afrontar sobre as estradas provinciais, e incluso algunhas que nós tiñamos comprometidas, entendemos tamén que se faga a posteriori de atender, digamos, as primeiras necesidades básicas das estradas provinciais. Con respecto aos puntos de acordo, claro, falemos en consecuencia. É dicir, en primeiro lugar, nós sempre que consensuamos aquí cosas entre os portavoces se fixo a través do grupo de portavoces, con toda a normalidade. A mí parece moi raro que se intente consensuar unha moción co Partido Socialista e non se fale co Partido Socialista e se faga a través do bloque. En todo caso, che leo literalmente a contestación. Pode ler, a verdade, Bernardo. Con respecto a nosa, moción, a emenda e consensuala pode valer, pero a emenda a vosa, é dicir, a moción do BNG sobre as estradas, solo estando o goberno no arranxo de todas as que ten, é dicir, que a vosa emenda, donde fagueis ese relatorio marco de todas as instancias e tal, e deixar a Xunta fora das súas, pareceme excesivo. De meter todo eso, nós faríamos emenda de adición da de Celanova e da Godiña, que é o que fixemos, certo ou non? É dicir, que nós non nos negamos en absoluto a consensuar. O que sí dixemos na Xunta de Portavoces e nas comisións é que se desvirtuaba totalmente a moción, como así se decidiu finalmente, a moción que traía o BNG sobre a estrada que traía. Entonces, se desvirtuaba totalmente. Entonces, nós estábamos dispostos, pero indudablemente, se o Partido Popular metía esa emenda das carreteras nacionales, todas habidas e por haber, nos metíamos a emenda tamén que metimos das estradas autonómicas, por suposto. E con respecto a nosa, lle dixen que podía valer a emenda, o acordo. É certo, así, creo que é o que falamos. En todo caso, comigo, que se puso en contacto foi o BNG, como falamos outras veces, e sin problema ningún, é dicir, consensuado. Con respecto á moción, eu creo que a emenda
do bloque nós vamos a aceptala, parece nos coherente, e a vosa tamén, porque vai na línea, na primeira línea que dicía eu. A única dúda que me atai é que vos faguedes, entendo que é unha emenda de adición, un punto e o 2, entonces o punto segundo o retiraríamos, entón quedaría o primeiro e o terceiro e máis a vosa emenda, máis a emenda do BNG. Señor Marquina, aclarado. Digo, o punto 1 e terceiro se mantendría. Exacto. A emenda do Partido Popular, nós aceptámosla, non sei os distintos grupos o que dirán, e nós, bueno, despois hai que votalas indudablemente. E nós, por parte do noso grupo, tamén aceptaríamos a emenda que fai partícipe o Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Vale, entendo entonces que a votación que se vai a facer vai ser en primeiro lugar as emendas, a emenda do BNG en primeiro lugar, a emenda do Grupo Popular en segundo lugar e a moción ao final do Partido Socialista que pasaría a ter 5 puntos, os dous primeiros que se corresponden cos actuais, primeiro e terceiro. Por eso, exacto, pasaría a ter 5 puntos, o primeiro e o terceiro da moción original do PSOE, os dous da moción do PP e o punto que añade o BNG. Vamos a continuar co debate tamén, non? O grupo Xosé Carlos. O grupo Xosé Carlos. No, o grupo de non adscritos é Xosé Carlos. Sí, é para forrar tempo porque creo que nos vamos de tempo constantemente. Bueno, novamente entramos en debates filosóficos, pero bueno, a min gusta a filosofía, entón podo seguir unha clase de filosofía perfectamente. Ben, suscribo precisamente a filosofía de poder facer e debatir propostas e mocións conxuntas que, independentemente da ideoloxía, afecten a problemas cotiás da nosa veciñanza. Eso é o que queren os veciños e veciñas desta provincia. A cidadanía agradecería moito que, cando falemos de cuestións cotiás, podamos chegar a acordos. E podo afirmar que sí que se contactou comigo a efectos de chegar a un consenso para presentar unha moción conxunta, que creo que ao final é o que acabamos chegando. Creo que para esta viaxe non facían falta tantas alforxas, nin tanto debate, máis alá da moción, que está fenomenal, e que podemos suscribir, pero podíamos ao mellor evitar ese debate se hubiéramos chegado previamente a un consenso. E insisto na necesidade de colaboración entre todas as administracións e que eso é infinitamente necesario a efectos de poder avanzar e de mellorar. E, por certo, instaría a Deputación, tal como fai outras campañas de publicidade, pois que faga unha campaña tamén de publicidade para a suscripción dos seguros agrarios. É un seguro que é moi asequible, moi accesible, que en moitas ocasións non hai a conciencia necesaria e a sensibilidade necesaria para poder suscribilo e arranxaría e solventaría moitos problemas ao labrego e o agro. Entón, creo que pode ser algo que pode chegar a través dos concellos, precisamente o agro da nosa provincia, e precisamente neste momento sería o acaído a efectos de que hai esa problemática e que sería máis fácil de que o labrego se pudera adherir a este tipo de seguros. Moitas grazas. Pois moitas gracias. Vamos co segundo turno xa dos grupos, seguimos co segundo turno, Democracia na Sala. Muchas gracias. Es difícil debatir cuando se está todo el mundo de acuerdo, es difícil. Pero sí que me gustaría recalcar una anécdota que le pasó a Rajoy cuando estaba en el Congreso de los Diputados y dijo: no me he enterado de nada, señora Balbía, no me he enterado de nada. Sin embargo, se echaron a reír y le dije: no se ría, que usted tampoco. Yo, sinceramente, el rollo que soltó, perdón por lo de rollo, quiero decir, lo que estuvo usted explicando, no sé si era para esta moción, para la anterior, cuando leyó el WhatsApp de Bernardo, no sé a qué venía, quiero decir, si me lo explica mejor, me gustaría, porque yo espero que en esta votación pase no sé si acordáis en el último pleno que estuvimos media hora con los puntos y tal, no os acordáis, yo sí, porque lo vi el otro día y me escojonaba de risa. Espero que pase otra vez porque son cosas que animan mi triste vida. Gracias. Moitas gracias. Bénega. Bueno, pois eu rescataría que todos estamos de acordo. Iba a propoñer unha emenda, a miña propia emenda, pero igual o deixo, porque sen o secretario igual me viña. No, pero eu estaba de acordo co que decía Patricia ao final, non? Que por que non eliminar
o das pistas de concentración parcelaria, é dicir, viais municipais. E entón aí convidamos de algún xeito tanto o Estado como a propia Xunta de Galiza a que poñan entre uns e outros os fondos necesarios para todos os viais municipais, non só para as concentracións parcelarias. Entón, eu penso que eso podría ser algo, non sei se é moi complicado, se todos estamos de acordo en poñelo así, indicando eso, non? Que xa que os fondos son para avanxar os viais municipais, non cortapisarnos nós mesmos con que só sexan para as concentracións parcelarias, que sea para todo. E polo demais, pois nada, indicar que mellor chegar a isto. Tamén me acordaba, o ano pasado comentaba Patricia o tema das axudas estas, que coste que neste caso a quen lle pide as axudas é a Xunta. O ano pasado recordo perfectamente que se trouxeran aquí as do viñedo, e que propuxerades vos unhas axudas para o viñedo polos danos causados e sacaranse adiante tamén, creo que fora por unanimidade, nos desde logo tamén apoyáramos. Bueno, e unha cousa que se me quedou aí atrás, e como non teño previsto volver a falar neste plenario, hoxe decía Rafa que non o queríamos porque falaba castelán. Rafa, nos queremos, que non se vaya para casa con esa tristura que non é necesaria, non? Eu no meu entorno podo che decir que falan en castelán, e tantos, pero fíxate que ese para min ese é o debate de fondo, non? Que se está perdendo esa parte que é da nosa cultura, que para min é fundamental para manter esa cohesión cultural do noso país, a propia lingua, e eu, por suposto que respeto cada un que fale no que lle pareza, só faltaría, e eu digo que hoxe hai moitísimos votantes do Bloque que falan en castelán e que non se sinten en absoluto rechazados, pero tamén é certo que eu defendo esa parte que ten que ver ca nosa integridade como pobo, non? Que é a lingua. E son o primeiro en manifestar claramente que se eu non consigo na miña casa que os meus fillos me falen en galego, evidentemente, bueno, pois o nivel de, digamos, de imposición debe ser baixo, non? Vámoslo deixar en eso. Pero bueno, esa é a realidade, que todas as enquisas ano tras ano nos levan cara aí a que, desgraciadamente, ao meu entender, se está perdendo esa riqueza cultural como pobo que temos no noso país, non? Bueno, eso xa, eu que sei, farán o que lles pete, que o meu fillo po ano que ven xa vota, eso xa, pero xa o decidirá el, que tamén xa será maior de idade. Pero bueno, indo ao debate, pois congratúlome, como creo que así vai ser, que saia adiante por unanimidade, porque isto é verdade que tamén o sufrimos todos, incluso todas as administracións. Xa digo que eu non lle tiro os trastos nin a unha nin a outra, porque neste caso é algo xealizado, máis alado que podamos debater noutros casos, se hai inversión suficiente ou non. En este caso, vivín en primeira persoa esa situación. Pola miña banda nada máis. Moitas grazas. Bueno, gracias. Turno Patricia Torres. Bueno, pois un pouco por aclarar eso contigo, Álvaro. A min chámame o BNG para plantexar levalas en conxunto. Entón, o que lle dixen é que falaran eles con Bosco, porque era unha proposta deles, non unha proposta nosa, nós estábamos de acordo. Cando vos decides, queremos que se incorporen tamén demandas á Xunta de Galicia, eu falei co presidente, non hai problema ningún. Pero a volta foi, que non queren. Entón, eu quedo que quede claro que a nos entendimos que vos non queríades que as mocións fosen conxuntas, e xa está, que ao final votamos por unanimidade todo, e que, pois igual é o que decían eles, que tiñamos que dar imaxe en estas cuestións de unidade, de que temos os veciños no centro, pero bueno, ahora xa está, votaremos igual, os medios recollerán que estamos todos de acordo nesto. Nada, eu o que quería recalcar é que vos que tendes conexión directa co goberno lle pidades a Sánchez que, por favor, que xa que manda 7.000 millóns de euros para Extremadura e para Andalucía, tamén os mande para Galicia, que temos moito que atender, sobre todo para a provincia de Ourense, que temos moitos menos medios na Diputación, moitos menos medios nos concellos, os fondos europeos non están chegando como chegan ao concellos socialistas e, por tanto, necesitamos axudas extras para poder levar a cabo esa recuperación que nos está ahora mismo, que nos deu un golpe grande a todos os concellos da provincia e da Galicia, a raíz das choivas que non pararon,
e que fixeron que nos declararan lóxicamente zona catastrófica. Nos aplaudimos que salga por unanimidade, que tuerades a ben atender e acoller a nosa emenda in voce e que o BNG tamén ampliara a súa emenda a todas as pistas e infraestructuras municipais, non só as de concentración parcelaria. Nada máis e gracias. Moi ben, moitas gracias. Turno de peche. Sí, bueno, se hubo algún malentendido, pois dixémolo aí. Non sei se queres que che aclaro ou xa estás aclarado, non? Vale. No, é que por unha vez que está de acordo co Partido Socialista non quería que tal. No, en todo caso, agradecer aos distintos grupos políticos que sexamos capaces de chegar a acordos. Eu creo que o fondo e o fin o justifica plenamente. E simplemente para meter un chance con respecto a unha moción anterior que se había dito e tal, é que a quen lle hubiera dito fai 3 anos ou menos de 3 anos que a Diputación de Ourense iba a ser exemplo, digamos, de consensos e de chegar a acordos en distintas forzas políticas e trasladar esta mensaxe que algún día só fixemos tamén tal a distintas institucións tamén do Estado e de Galicia, de que si se poden chegar a acordos, digamos, con distintas visións, con distintas ideoloxías e con distinto posicionamento político. Moitas gracias. Bueno, pues moitas gracias a todos e tamén por esta última intervención que creo que nos queda a todos neste mandato, se é posible, que digo, que non sexamos un problema para nadie e se podemos ser unha solución para a xente, máis ou menos que o sexamos. Bueno, como chegamos a un consenso, vamos a recapitular porque eu non estou en parte do debate, pero creo que me queda que vamos a votar o seguinte, que rexame o señor secretario e as forzas políticas si me equivoco. Aprobaríamos a moción do Partido Socialista na primeira e na terceira apartado, non? Tal como está redactado. O segundo decaería, non? E quedarían incorporados o do bloque e a emenda nosa. Sí. Sí. Sustitución da referencia aos vías de... Estamos todos de acordo, sustitución estamos todos de acordo de eso, vale. Entón, facémoslo así, vale. Entón, con estas primeiras emendas, non? Hai unanimidade en todo. Ou votamos primeiras emendas? Non. Hai unanimidade, por lo tanto, bueno, vamos votar, pois las moscas que non calla dúda. Vamos, veña, votamos a favor, recolla... Sí, vale. Moi ben. Vamos co seguinte punto do orden do día, que é o punto 10, que é a moción do Grupo Popular para a defensa do termalismo terapéutico como recurso sanitario estratégico. Ten a palabra para presentar a mesma por o Partido Popular, Rosendo Luis Fernández. Graciñas, presidente. Saudable e termal día, distinguidas señoras e señores, notares da actualidade de todos os que nos están observando telemáticamente. Como introdución previa, breve e histórica, foron os romanos, eran sabios os que ensalzaron e puxeron en valor, Diego ve para mí porque sabe que así, ademais o dixo a él, as terapéuticas con aguas por todo o imperio e as termas públicas por todos os territorios. Ourense non foi alleo. Despois Hipócrates foi, se considera o pai da medicina moderna, dalle valor terapéutico. Os nosos antepasados, eu ainda recordo da miña casa, a miña abuela, falaban ir aos baños, tomar as augas. Hai uns días, concretamente unha semana, o doutor Juan Gestal, profesor meu, e hoxe ainda director da Cátedra de Hidroloxía Médica da Universidade de Santiago, en titulares di, e leo en titulares: el termalismo es curativo y debe prescribirse en la sanidad pública. Claro, contundente e rotundo. Lle preguntan, para que patologías? 3 grandes áreas. E 3 grandes áreas que eu tamén fago miñas. Rehabilitación funcional, que sería especialmente en patologías del aparato locomotor, háblese de artrosis, lumbalgias, secuelas posquirúrgicas, procesos crónicos como enfermedades reumatológicas, dermatológicas y respiratorias, y los beneficios termales para frenar la fragilidad física en el envejecimiento. Estamos
que é verdade, como dice él, en el decenio del envejecimiento saludable 2021-2030 impulsado por Naciones Unidas. La conclusión del termalismo en la sanidad pública, sigue Juan Gestal, no sería inédita en el entorno europeo. Francia, Italia, Alemania, Portugal cuentan con sistemas en los que las curas balnearias están reguladas y pueden ser financiadas total o parcialmente por indicaciones médicas muy concretas. Si nos referimos ao termalismo en Ourense, é mentar o factor diferencial de Ourense con respecto ás outras provincias galegas e españolas. En España, a Lei 16/2003 do 28 de maio de cohesión e calidade do Sistema Nacional de Saúde describe a estrutura de carteira de servicios que se organiza nunha carteira común de servicios e da complementaria que poden establecer as comunidades autónomas en exercicio das competencias que teñan. Pero sempre existe un pero. O artigo 5.4 do Real Decreto 1030/2006 do 15 de setembro, no marco do articulado, establece a carteira de servicios comuns do Sistema Nacional de Salud e dispón expresamente que non se incluirá na carteira de servizos aquelas técnicas, tecnoloxías ou procedementos que tiñan coa finalidade meras actividades de lecer, descanso, confort, deporte ou mellora estética ou cosmética, uso de augas, balnearios ou centros residenciais ou outras semellantes. E como acabo de falar de uso de augas, hai unha emenda do BNG que, por certo, teño que felicitalo porque é moi acaída, por lo tanto, xa lle digo desde agora que vai ser aceptada, porque ademais é así, e despois lle direi por que me ratifico ainda máis. Esta redacción normativa que acabo de ler exclúe, polo tanto, a posibilidade de que as terapias balnearias poden incorporarse á carteira de servicios do Sistema Público de Saúde. A equiparación da balneoterapia con actividades alleas ao ámbito sanitario reflite, en certo prexuicio, cara ao contido e significado das actividades terapéuticas desenvolvidas en establecementos balnearios. Non obstante, a propia normativa permite considerar esa posibilidade, a posibilidade de incorporación futura das terapias a través das carteiras complementarias. As comunidades autónomas, nos exercicio das súas potestades de autogoberno, poden incorporar técnicas ou procedementos que non estén incluídos na carteira común de servizos. O artigo 11.2 do Real Decreto 1030/2006 regula os requisitos que deben reunir aquelas prestacións que se van a incorporar á carteira complementaria dunha comunidade autónoma. E o artigo 5.1 do Real Decreto exixe ter en conta criterios, como todo medicamento, de seguridade, de eficacia, de eficiencia, de utilidade terapéutica, así tamén como impacto organizativo e económico. Así mesmo, o procedimento para a incorporación destas prestacións ás carteiras complementarias autonómicas está recollido no artigo 8 da Lei 16/2003 e desenvolvido no artigo 11 do Real Decreto 1030/2006, prevéndose a necesidade de garantir suficiencia financiera e informar ao Consello Internacional do Sistema Nacional de Saúde. E isto é importante polos acordos que vamos a tomar. Por lo tanto, a Diputación Provincial de Ourense, como institución representativa do territorio, que é símbolo do termalismo en Galicia e en España, como empecé dicindo, debe liderar esta reivindicación promovendo unha visión moderna do termalismo como un activo estratégico para a saúde pública, o benestar social e o desenvolvemento sostible do territorio. Por lo tanto, o que acordamos aquí, ou que queremos acordar, é instar a Federación Española de Municipios e Provincias, a FEN, a solicitar ao Goberno de España a supresión do termo balneario no punto 4 do apartado do artigo 5.4, como fixen fincapé antes, do Real Decreto 1030/2006 do 15 de setembro, e xa digo outra vez máis, co uso tamén de augas e non só o de balneario. En segundo lugar, instar a Xunta de Galicia a realizar un estudo para a inclusión progresiva das terapias balnearias da carteira complementaria de servicios da Comunidade Autónoma, unha vez aprobado polo Goberno de España, a supresión do termo balneario, e agora tamén digo e repito, uso de augas, no punto 4 do apartado do artigo 5.4 do Real Decreto do que falábamos. Por lo tanto, é moi acaída, como teño un minuto, me digo que sí, que efectivamente aceptamos, porque, miren,
acaban de celebrarse, además esta semana, unhas xornadas técnicas sobre longevidade organizadas por Ágora Termal no campus de Ourense, ao que estaba especialmente invitado, pero non poden existir porque o Dono Bicuida ainda non existe, pero sí que o amigo Barquero, hasta fai pouco do Grupo Socialista, non só o señor Valcárcel, pois como amigo non só me invita, sino que me manda os vídeos. E un dos vídeos, unha das persoas que falaba, estuve atento a él, ao que dicía concretamente: as augas mineromedicinales comercializadas como envasadas, non como medicamentos, senón como produtos cosméticos. Incluso utilizaba esas augas envasadas comercializadas como produtos fronteira. Para eliminar toda dúbida de produto fronteira, pois, no tanto, debemos aceptar esa engádega do BNG. E, ademais, falaba de un decreto legislativo que non nomeei do noso argumentario, pero que me parece interesante, por eso o digo tamén aquí, é un decreto legislativo 1/2015, artigo 92.2, que dice textualmente: non se incluirán en la prestación farmacéutica medicamentos no sujetos a prescripción médica, medicamentos que no se utilizan para el tratamiento de una patología claramente determinada, ni los productos de utilización, cosméticos, dietéticos, aguas minerales, elixires, etc. Por lo tanto, está ben esta emenda de engádega, digo, moi ben, e, polo tanto, espero que todos vostedes apoyen esta iniciativa, pero non por nós, polos que estamos aquí, senón por o interese xeral e por o interese xeral de saúde pública de toda a población. Nada máis e moitas grazas por ahora. Moitas gracias. Bueno, vamos por o turno dos grupos. Empezamos por o grupo mixto. Pois ben, cando en Ourense non se fala de balnearios, non se... A ver, Ourense non fala de balnearios como fala quen describa un servizo turístico máis. Aquí falamos dunha tradición sanitaria centenaria, como ben dixo vostede. Falamos de augas mineromedicinais con indicación terapéutica recoñecida e dunha cultura de saúde pública ligada ao termalismo. A moción que se debate hoxe non é algo retórico, ten fundamento. E se o termalismo terapéutico debe seguir considerándose unha actividade asociada ao lecer ou se debe recoñecerse plenamente como un recurso sanitario complementario. Aquí quero convidar a todos e todas precisamente a mirar cara a Europa, con quen estamos integrados e que, ademais, sempre nos queremos comparar. E se observamos a Europa, a resposta é sumamente clara. En países como Alemanha, o sistema das QA-ORTE, localidades terapéuticas, integra tratamentos termais prescritos por facultativos e financiados en determinados supostos polos seguros de saúde. En Francia, as cures termais son de francés, non son de francés, son de inglés e de alemán, entón isto non sei como pronunciei. Están recoñecidas e poden ser reembolsadas parcialmente pola Seguridade Social cando existe indicación médica. En Italia, o Servicio Sanitario Nacional contempla prestacións termais en determinadas patoloxías crónicas. En Hungría ou República Checa o termalismo forma parte da estrutura do sistema de rehabilitación e prevención, e non só eso, fomenta o turismo e, ademais, está na esencia da súa cultura cidadán. É dicir, non estamos ante unha excentricidade local, estamos diante dun modelo sanitario europeo que entende as terapias balnearias como complemento á medicina convencional, especialmente en procesos reumatolóxicos, dermatolóxicos, respiratorios e de rehabilitación funcional. Galicia, e por suposto particularmente a provincia de Ourense, reúne condicións excepcionais, concentración de augas mineromedicinais, tradición médica termal e infraestructuras especializadas. E por suposto, ignorar este potencial sanitario mentras outros países o integran nos seus sistemas sería unha oportunidade perdida a todos os niveis: social, sanitario, demográfico e, por suposto, económico. E non estamos falando de cuestións baladís, evidentemente. Se falamos dunha provincia que está en risco de despoboamento, que sufre despoboamento, que está nunha precariedade económica, todos estes aspectos, evidentemente, resultan esenciais. A supresión da equiparación normativa do termo balneario con actividades meramente recreativas é un paso necesario para clarexar o seu carácter sanitario cando existe indicación médica e control facultativo. Non se trata de converter todos os establecementos termais en hospitais, senón de diferenciar claramente entre ocio termal e terapia termal prescrita.
E a segunda cuestión, que é a de instar a Xunta a estudar a inclusión progresiva das terapias balnearias na carteira complementaria de servizos, é perfectamente coherente. A carteira complementaria autonómica permite ás comunidades ampliar prestacións en función das súas singularidades e Galicia ten unha singularidade termal evidente. Ademais, nun contexto de envellecemento poboacional que xa mencionei antes, incremento das enfermidades crónicas, é necesario de reforzar a medicina preventiva e rehabilitadora. As terapias termais poden contribuir a reducir consumo farmacolóxico, mellorar calidade de vida e aliviar presión asistencial en determinados procesos crónicos. E non estamos, polo tanto, falando dun gasto superfluo. Estamos falando dun investimento en saúde preventiva e rehabilitadora, con evidencia científica crecente en determinadas indicacións e con impacto económico positivo no territorio. Ourense é referencia termal europea e o lóxico é que esa condición non sexa só turística, sino tamén sanitaria e económica. Por iso, defender a integración progresiva das terapias balnearias na carteira complementaria non é unha reivindicación localista. É unha aposta estratégica pola saúde pública, pola economía do territorio e pola coherencia co modelo europeo. Se Europa integra o termalismo terapéutico nos seus sistemas sanitarios, Galicia non pode nin debe quedar atrás. Grazas. Pois moitas gracias. Democraciones, Ana. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, esta moción es para suprimir de la ley esta, del punto 4 del artículo 5, la palabra balneario y uso das aguas. Pues estoy totalmente de acuerdo. Totalmente de acuerdo, vamos a votar que sí. Y me imagino que ahora ya no tendría que decir demasiadas cosas, porque aparte de que ya lo habéis expresado vosotros muy bien, y me podría callar, pero digo yo no, porque si me callo es lo que quieren, pues entonces no me voy a callar. Y voy a decir una opinión que siempre me ha llamado la atención, porque a nosotros nos critican mucho que estamos en contra del termalismo. Me hizo gracia porque digo, no, llevo una moción que trata de esto, a ver, pero vosotros estáis en contra. Digo, que nosotros no estamos para nada en contra del termalismo, por Dios. Entonces aprovecho para dar un punto de vista, que es lo que se ha hecho mal, es calculo, desde 1997, cuando nace Termatalia, pues yo creo que todo lo que se ha hecho es bastante flojo, por no decir bastante malo. Señor Bernardo, usted dice que no se debería hacer una planta de transformación de residuos orgánicos en la línea porque es una zona inundable. ¿Usted haría las termas de Ourense en zona inundable que se pasa la mitad del año inundadas? ¿Lo haría? No, pues esta gente lo ha hecho. Ha hecho eso, ha hecho las cosas bastante mal, por no decir muy mal. Porque luego parece que yo soy un populista que solo sé criticar, y no es verdad. Y les voy a decir una cosa, si ustedes nos quieren vender, y cuando digo ustedes me refiero a los partidos políticos como la Xunta de Galicia o lo que sea, de que el termalismo va a ser el motor económico de Ourense, pues es la mayor mentira, una gran falacia, y además yo me siento insultado. Y les puedo dar los datos. Entonces, miren, el termalismo pierde 33% de sus plazas hoteleras en el cambio de uso en Arnoia. Venden el balneario de Baños de Molgas con 150 años de historia, tras entrar en concurso de acreedores. Ustedes saben toda la historia de este pobre balneario. Tasado en cerca de 2 millones de euros, la venta se ha cerrado en cerca de medio millón. El histórico balneario de Guitiriz entra en liquidación y su dueño acusa a la Xunta y a banca de arruinar un acuerdo para salvar un centenar de empleos. El Hotel Spa de Trabada, tasado en 1,57 millones de euros, se vende por 399.000. Sale a la venta un gran complejo termal, se trata del Hotel Balneario de Baños de Brea. Valor estimado, 5.300.000 euros, sin compradores. Lo veo muy difícil. El dueño del balneario de Mondariz negocia con el Santander, el banco, y reestructurar su deuda tras los embargos. Los recortes del Imserso golpean a los balnearios de gallegos. Esto es muy importante, y luego se lo digo. Un balneario abandonado en Galicia, el declive de un referente termal. El antiguo balneario de Ferreira de Oincio vivió una época dorada durante sus primeras décadas del siglo XX. El concello de Ponte Caldelas logra rescatar el balneario después de que las empresas privadas descartasen la compra dada el elevado nivel de inversión exigido. Desierto el concurso para gestionar el balneario de Berán. Y podría seguir así, etcétera, etcétera, etcétera. Esto, por desgracia para todos los ciudadanos de la provincia de Ourense, ciudad termal, provincia termal, es una pena. Porque el motor de la economía de una provincia tiene que dar beneficios, tiene que dar dinero.
y no los da, ni lo único que da es muchísimos gastos. Lo hemos gestionado mal, horriblemente mal. El coste de mantenimiento de los balnearios es malísimo, es costosísimo. Y les voy a decir una cosa, ustedes quieren cambiar, hay un par de palabras en la ley estatal, pero la que nos ha matado es la ley de la Xunta de Galicia. El PSOE, ustedes, gracias a Dios, cuando no gobiernan, hacen las cosas bien. Cuando no gobiernan. Eso es lo triste. El PP igual. ¿Os habéis fijado que las mejores ideas las tienen los partidos cuando no gobiernan? Deberían de cambiarse las termas. Pero bueno, las termas es un juego doble de palabras. Pide derogar la ley de usos lúdicos del agua termal que hundió el modelo local de Ourense. Y esto es el 26 de enero del 2024. Es cierto. La ley de la Xunta de Galicia nos está perjudicando gravemente. Y luego, yo no sé cómo lo ven ustedes, pero cualquier motor económico tiene que dar beneficios. Y aquí lo único que se ha hecho es gastar un montón de dinero y perder más dinero. Es más, dinero, trabajadores y todo lo demás. Yo no vengo aquí a dar soluciones. Lo que os vengo a decir es cuál es la realidad. Y dejen ya de engañarnos y decir no, porque el termalismo va a traer... Esto me recuerda a otras muchas vendefantas y cosas de estas. Entonces, esta es la realidad. Luego hagan ustedes lo que quieran. ¿Hay soluciones? Los que gobiernan son los encargados de lograrlas. Gracias. Muy ben, moitas gracias. Bloque, non? Vale. Cando queira. Gracias, presidente. Bo día a todos e a todas, en especial as dúas compañeiras que se suman hoxe a este plenario. Bueno, dito isto, e casi dito todo, agradecer antes de nada ao Partido Popular que acepte a nosa emenda sobre as augas, parecenos moi acaído a este tema moi importante, e decir que, bueno, que a miña vida realmente, para min un balneario non é nada estrano, porque levo moitos anos ligada a eles dunha maneira ou doutra, tanto por o lugar onde nacín, Baños de Molgas, que acaba de nombrar Rafa, como por a miña carreira na Facultade de Bioloxía, que eu lembro ahora mesmo, tiña un profesor de Xeoloxía, que non era de Ourense, nin tan siquiera era galego, e non era a asignatura que máis me gustaba, tamén o teño que decir, pero el dixo unha frase que sí que me quedei con ela, que era: en Ourense darlle unha patada a unha pedra e se hai auga é termal, e poderíamos ter balnearios a altura dos balnearios que hai en Buda ou en Pest. Eso creo que das poucas cousas que me quedei daquela asignatura, porque repito que non era o que máis me gustaba, e a experiencia que teño cos balnearios sempre foi positiva, tanto como usuaria, como xa digo, por o lugar onde nacín, durante moito tempo Balneario de Molgas foi o motor da vila e a maior parte das persoas que ali vivían o facían gracias ao balneario. A historia demostrou ou fíxonos chegar a un punto de, bueno, pois o que acaba de decir Rafa, pero eu sigo pensando que un balneario é sempre unha boa inversión, é saudablemente activo e saudablemente positivo. Non me vou a repetir en todas as cousas que se dixeron aquí sobre as enfermedades que se poden tratar nun balneario. Son moitas e diversas e a maior parte dos expertos cos que consultei con varios, coinciden en que o tema balneario para a saúde, sobre todo para aquelas enfermedades crónicas que aquí xa se relataron varias veces, é bo. Unha porque esas todas enfermedades, e según a auga de que se trate, é beneficioso, e outra porque se segregan co calor, se segregan endorfinas e axuda ao benestar. Repito, son casi o 90% das persoas consultadas admiten todas as enfermedades que poden ser terapéuticamente sanadas, non na súa totalidade, pero sí como unha axuda para o benestar. Solamente hai algunha persoa desas, un 1%, que, aínda que lle otorga os valores aos balnearios, sí que pon en dúbida esa parte de tratamento. Pero vou explicar por qué.
Como saben, as estancias nos balnearios implican, por lo menos durante moito tempo foi así, implican un descanso, un ambiente relaxado, sin ocupacións. Entonces, si nos trasladamos un pouquiño antes da nosa actualidade, a xente que iba aos balnearios, eu repito que teño experiencias familiares deso, pasaban de traballar moitísimo a pasar a ter un descanso. Tiñan as sesións de augas termais e iso, ao mesmo tempo, era unha estancia no balneario ou en lugares cercanos que lles permitía descansar, esquecerse de todos os traballos da casa, esquecerse da familia, físicamente, quero decir. Entón, estos expertos e traballadores de balnearios pensan que eso tamén axuda a mellora, sobre todo en cuanto a enfermedades óseas, porque permite un descanso que na vida natural non teñen. Por outra parte, hai unha cousa que non se dixo, que é a saúde mental. Os balnearios tamén contribuyen á saúde mental por a razón que acabo de decir. Pero estou de acordo con Rafa no tema da lei de termal galega, da lei de augas. É certo que a Ourense lle perxudicou moito. Ademais, cando se trata as termas como unha piscina ao uso, donde se lles pide cloración da auga, é imposible manter as termas, porque os beneficios que pode ter a auga termal unha vez clorada non teñen efecto. Por que se pide a cloración da auga? Tamén é certo que por unha razón sinxela, que é para evitar bacterias como a Lexionese, que con calor, humedad, teñen un caldo de cultivo importante. A lei de augas termales fíxolle perder a Ourense o 80% da súa oferta. E non me refero solamente á capital. En Ourense hai máis termas que as da capital. Algunha incluso saliu en algunha famosa serie destas de Netflix. Pero bueno, a cloración é imposible, eso hai que telo claro. Para unha terma non se pode clorar, porque senón perdemos absolutamente todo. Igual que a exigencia de renovación cada 4 horas das pozas. Pero no que si non estou de acordo, Rafa, é cando dices que non é rendible económicamente. Bueno, vale, non é rendible, ten que ser rendible para un balneario privado, que eu entendo que quen invirte ten que ganar, ten que ter beneficio, senón, para que nos vale ter unha empresa se non temos beneficio. No caso de Ourense estamos falando dun servicio público, vale? Dun servicio público. Mentras non se demostre o contrario, que imagino que en algún momento tiraredes por aí. Pero bueno, como non é obxecto de debate desto, o único que che quero decir, Rafa, e o Grupo de Democracia Ourensana, é que o público non ten que ser rendible económicamente. O mesmo pasa ca saúde, o mesmo pasa co ensino, todos os servicios públicos, a seguridade do Estado non pode ser rendible, non se lle pode mirar por ser rendible económicamente, senón por o servizo que lle dá a poboación. E no caso das termas de Ourense, a parte do lúdico, que parece que a Xunta, é certo, que a súa regulación da lei de 1995 establece a regulación das augas minerais termais de manantial, pero no aspecto lúdico, non se meteron en nada máis. É momento de traballar para o cambio. Estou totalmente de acordo co cambio do artigo 5 dese famoso Real Decreto do 2006, pero tamén lle lembro, señor Rosendo e señores do Partido Popular, que tamén tuveron a oportunidade de cambiálo, porque do 2006 tuveron o goberno de Mariano Rajoy, M. Rajoy, non sei se lembran. Vale. Non estamos con isto en desacordo para nada, e é un requerimento, unha petición longamente pedido, non de ahora, por as vilas termais. E como se me acabou o tempo, seguirei despois, porque non me gusta abusar.
Moitas grazas. Moitas gracias. Diego. Bueno, bo día a todos e a todas. Por empezar, por Rafa, dicir que efectivamente as cousas se foron facendo mal, por eso realmente pois o termalismo nesta provincia decaeu e agora mesmo pois non está adaptada pois quizáis a demanda. Hai varias cousas, mira, falaba antes, por exemplo, Rosendo, con toda razón, de auga embotellada, etc. Hoxe un rapaz, ou calquer persona, se mete en internet pon a doenza en Google. Eso é algo moi común. O que lle vai aparecer son as empresas farmacéuticas ou pseudofarmacéuticas que lle van dicir tens que tomar esta pastilla, esta outra, este complemento, etc. Non? Ou incluso este alimento. E iso é o que fai de que a xente non valore a capacidade terapéutica do termalismo. Aquí hai moito que sabemos da cultura galega termal. Poden estar en Cataluña en un encontro que tuvemos con 100 e pico persoas galegas emigrantes, pois todas coñecían o Carballiño porque habían asistido cos seus pais ou cos seus avós á vila a auga como terapia, non? Eu creo que temos un coñecemento importante, temos moito avanzado, pero, sen dúbida, eu creo que temos que tamén traballar noutras cuestións. Eu non sou moi amigo de crear comisións, pero eu creo que si nesta cuestión tan trascendental, pois que sí que ao mellor deberíamos facer unha comisión mixta onde estuvera representado o sector, a propia Diputación, os concellos termais, e que tamén estuvera a Xunta de Galicia, que ten moito que ver. E aí onde poderíamos tratar, porque a pesar da visión catastrofista que se pode ter, eu creo que aquí estamos para ter unha visión e aportar para un futuro mellor. E eu creo que nesa comisión aí onde poderíamos tratar cuestións como mudar a lei, porque as leis pódense mudar, e tamén incluso pois aportar. Que poderíamos aportar? Eu creo que tamén unha cuestión que poderíamos facer dentro da propia Diputación é informar a xente das propiedades e das augas termais e mineiro-medicinais que temos na nosa provincia, porque eu penso que así, polo menos, a xente valoraría o que ten ao lado da casa, porque non fai falta ter unha estancia nun balneario, senón que se pode facer un uso regular vivindo preto, e creo que tamén é algo que mellora a calidade da vida. Se falamos de benestar, que por certo hai unha frase que me gusta moito, que a dimensión inmaterial do corpo, onde está a conciencia, onde está a espiritualidade, pero tamén está o benestar, pois nese benestar, a auga termal é fonte de benestar. Falaba tamén Rosendo do profesor Gestal, é certo que tamén vin as declaracións. Nós en Carballiño nos últimos anos se está a facer por parte da Universidade de Vigo e do Centro de Estudios Carballiñeses, pois un curso de termalismo que organiza a Cátedra de Hidroloxía. Tamén, recentemente, pois dentro do Centro de Estudios Chamosolamas se entregou a Marita Souto, se entregou o Torques de Honra, que Marita Souto, pois tamén creo que tamén é unha persona que podría avalar este proceso que estamos propoñendo, porque estamos propoñendo un proceso e os pasos a seguir. E Marita Souto, para que non a coñeza, Rosendo seguro que sí, porque ela participou nas bases do programa termal da Diputación, e que ela, aparte de licenciada en farmacia e en física, en química, perdón, ela pois entrou hai pouco na Real Academia Europea de Doutores, un espazo onde están o ámbito representado o ámbito universitario, tamén o profesional liberal e tamén empresarios, incluso 2 premios Nobel, co cal se ela foi escollida, seleccionada para entrar, dende logo foi polo seu doutorado e pola súa ampla bagaxe no EDU, grazas ao seu estudo químico-analítico das augas termais e mineiro-medicinais da provincia de Ourense, que é un valor tremendo que temos con ela, que a parte é ourensana e que a parte nos pode aportar moitísimo, tanto de coñecemento e de rigor, como tamén incluso, pois, seguramente de influencia para que haxa unha unanimidade na comunidade para que isto de forma urxente se poda realizar. Despois, que hai certas cuestións que poderíamos falar, pero, bueno, eu creo que sobre todo, se falamos aquí neste caso que a Xunta pois amplíe
a carta de servicios, eu creo que tamén temos que ter presente dúas cousas. Unha, a Xunta de Galicia non digo que poda a mellor levar a cabo algún proxecto piloto, non, pero dende logo non a vexo facendo a inversión necesaria para levar a cabo este proceso cando vemos que durante os últimos anos hai un desmantelamento e hai unha falta de recursos nos propios servicios que xa se están a ofrecer, dende a atención primaria a outros servicios que podemos ver tanto dende Valdeorras a Verín como no Carballiño, que ademais tamén sufren incluso os veciños de toda a provincia na atención primaria. Co cal é unha cuestión que de se quererse levar a cabo faría falta un cambio de política por parte da Xunta de Galicia. E aquí ven unha cuestión central que por parte do goberno provincial, non sei se vostedes coñecen se vai haber receptividade por parte da Xunta de Galicia a esta proposta. E eu creo que aí sí que poderíamos, e non nos prestamos, o Partido Socialista se presta como a sempre, tamén incluso a poder participar nunha comisión mixta, máis que nada para aportar, pero sobre todo para facer un seguimento que isto non enfríe. Eu sei que as comisións moitas veces son, como dixen, cando non queres que algo se pare, fai unha comisión, non. Pero creo que neste caso sí que ten a suficiente entidade e eu creo que tamén sería clave para o desenvolvemento social do ámbito da saúde da provincia, pero sen dúbida tamén para por exemplo, no ámbito do turismo, pois que se recoñeza por parte das autoridades as terapias termais e que permitan tamén incluso, como falaba o profesor Gestal, de que as propias aseguradoras privadas tamén podan meter dentro da rehabilitación, por exemplo, tamén os servizos nos nosos espazos termais. Bueno, nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións. Empezamos Rosendo. Bueno, gracias, presidente. Señor Valcárcel, efectivamente, empezou vostede falando de indicacións terapéuticas, eu ainda non falei delas porque primeiro puxen o marco legislativo, porque mentre non cambiamos o marco legislativo, o demais está ben, pero vamos, primeiro, cronológicamente, marquemos o marco legislativo, se sigue igual continuaremos. Por lo tanto, xa non podemos falar de indicacións terapéuticas. Efectivamente, de saúde mental, non o dixen, vou a dicilo. Descanso e benestar. Por lo tanto, aí está indicado tamén. Hombre, eu a Rafa xa non lle quero dicir moito. Vamos a ver. Es que as termas están onde están. Pero non as puxo, e sei por onde viña, como se algún partido político as puxera ali onde están. O Tinteiro, recordo que sempre estuveron ali. O Muiño da Veiga estuvo ali. Que partido político foi que puxo as termas onde están? Pero estamos inventando aquí que? As termas están onde están. E mentre onde estén vanse inundar. Como se inundan camiños e se inundan carreteras, desgraciadamente. Por lo tanto, non sei. Que non é rendible económicamente? Hombre, seguindo esa deducción, retiremos a seguridade social. Tampouco é rendible económicamente. Pero que a rendibilidade é outro tema. É que aquí me parece que nos están confundindo algún partido político. A rentabilidade só se mide en termos económicos. Que hai que oír? Por favor, coño. Despois, eu comprendo que non lle interese. Aquí hai unha piscina, unhas burgas, e leva anos pechada porque perdía agua. Anos. Por lo tanto, hombre, mellor a veces calarse. Hai un dito que dice, cuando hables, procura que tus palabras sean mejores que el silencio. Eso, efectivamente, as augas lúdicas había que regulalas, como todo. Porque eu, como médico, atendín a algunha persoa que me viu a consultar despois de bañarse en augas lúdicas sin regular. Por qué? Porque estaban como estaban. Non digo que teñan que clorarse. Pero que alguna medida habrá que tomar e habrá que regular, como todo é regulable. Por lo tanto, habría que facelo. Que para uns lle guste máis esa regulación, lle guste menos, eso é outro tema. E despois saliron aquí dous nombres, por suposto, Rodríguez Míguez, que foi tamén profesor meu, que con el e Marita Souto, podemos dicir que en Ourense se existe termalismo gracias a eles. A Marita Souto e a Rodríguez Míguez. Por lo tanto, creo que así é por este camiño debemos tirar. E isto ven
e unha longa trayectoria, porque, como dicen da comisión, eu actuei como se fora un artista, non? Pero actuei quere dicir que participei. O 22 de decembro do ano 2015 pasaron anos e daquela recuperei o discurso que ali botei, que xa dicen que estaba Abel Caballero e que lle interesou moito o tema, acabei donde dixen, ali poderán achegarse a toda unha estrategia planificada que persegue como objetivo impulsar, promover e dinamizar todos os potenciales que o termalismo ten na provincia de Ourense, para que os visitantes de Galicia, de España e de todo o mundo poidan coñecer das bondades das nosas augas milenarias. O que estamos facendo aquí, e incluindo ou pedindo, reivindicando, incluir progresivamente as terapias balnearias na carteira de servicios das comunidades autónomas, tal como acabamos de indicar. E aparte, se me recorda tamén, non é rendible económicamente, pero quen non viviu aquí que hai 10 anos os balnearios tiñan que pechar villendo setembro e non abrían hasta marzo e agora están funcionando todo o tempo? Haberá unha rendibilidade económica, grazas a un traballo que se ven facendo desde bastantes anos e sempre por parte, por certo, da Diputación Provincial. Nun contexto de envellecemento poboacional e aumento das enfermedades crónicas, o termalismo efectivamente reduce a dor, a rigidez articular, está comprobado, mellora a mobilidade e a autonomía, disminuye o consumo farmacolóxico, que aí se pode aforrar consumo farmacolóxico, reduce recaídas de determinadas patoloxías e mellora o benestar psíquico, o que decía María antes, que intervén e é preventivo incluso sobre salud mental. E os organismos internacionales, como a Organización Mundial da Saúde, recoñece o valor de integrar terapias complementarias con evidencias nas estrategias da saúde pública. Claro, se só falamos de rentabilidade económica, pois mira ti, xa non lle podemos nin facer caso a organismos internacionales. Pero gracias a Deus, dolle gracias a todos, porque tamén hai quen pensa máis que da rentabilidade económica, senón apañado íbamos. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Seguimos co turno, Grupo Mixto. Eu vou falar de dous aspectos que, se me dá tempo, a verdade. Primeiro, da rentabilidade. A rentabilidade tamén é compatible co termalismo. E poño de exemplo dúas localidades que son evidentemente referentes no termalismo e no turismo, que, polo tanto, aporta rentabilidade. Falo de Karlovy Vary, a antiga Carlsbad, e tamén falo de Budapest. Esas dúas localidades, unha delas, a primeira, vive exclusivamente do termalismo e do turismo, é de alta calidade e de alto nivel. Budapest utiliza como referente, como atractivo, engadido a súa trayectoria histórica e o que é a súa arquitectura e a súa cultura, pois utiliza o termalismo e, polo tanto, é rendible. Pero iso leva tempo, iso é certo, é precisa de investimento. É un investimento que, a mellor, un concello, unha provincia non pode asumir por si mesmo, que ten que asumir en colaboración con outras administracións. E tamén quero pôr en valor outra cuestión, e daqui sabemos tanto Patricia como eu do que falamos cando o señor Rosendo falaba da utilización cosmética ou paracosmética das augas termais. Temos que apostar pola innovación, temos que apostar pola investigación. E de que falo? Hai emprendedores e emprendedoras e empresas na nosa provincia que utilizan o mel como elemento esencial na cosmética. Hai un emprendedor en Boborás que ademais pon en valor a nosa provincia porque ten sido reiteradas veces galardoado no ámbito internacional, e vou dicir o nome, que se chama Terras de Boborás, que é amigo común de ambos os dous, e utiliza este produto, que é un produto tamén referente na nosa provincia, e o que quero dicir con ele é que temos que aproveitar precisamente as potencialidades que temos, os recursos que temos no agro e neste ámbito do termalismo para crear postos de traballo, para crear empresas e para arraigar precisamente poboación na nosa provincia e que se dé a coñecer a nosa provincia, que en moitas ocasións está olvidada, está esquecida, e que con este tipo de recursos sí que tería presenza no ámbito non só nacional, sino no internacional, como está facendo esta empresa. Ten recibido galardóns en Londres, nos Taste Awards International, ou Mediterranean Taste Awards, ou algo así creo que é. Pon en valor a nosa provincia, e caro lle custa sair adiante en moitas ocasións, e está innovando continuamente. Pois eso é a aposta que temos que facer na nosa provincia, tanto polo termalismo como por outros recursos naturais que temos aquí, e que ao millor esquecemos en moitas ocasións. Xa non me estendo máis porque xa me pasei do tempo tamén. Moitas grazas pola atención. Moitas gracias.
Bueno, turno de grupos. Diego. Muchas gracias. Oye, cómo se nota que me la tenía jurada Rosendo. Dice, ahora voy por ti. No, no pasa nada, que me gusta que le des vidilla a estos debates. Mira, no me voy a poner a discutir contigo sobre cómo ha cambiado la historia. Antes a lo mejor no había presas, los cauces eran como eran y las termas estaban donde estaban y los molinos estaban donde estaban. No me importa realmente. Como si tú tienes razón. Si a mí tener la razón es lo que menos me importa en estos debates. Me gustaría ser útil y que alguna de mis tonterías sirviera para ayudar a esta provincia. Pero que alguien del Partido Popular me venga a dar lecciones de termalismo cuando uno de sus alcaldes, no quiero decir dónde estaba Cabezas, prácticamente secó las Burgas. Secó las Burgas, una de las grandes pilares de nuestra ciudad, que nos venga a dar lecciones de cómo hay que hacer con el termalismo. Por cierto, el señor Cabezas lo volvieron a presentar en estas últimas elecciones para ver si podía echarnos del... ¿Va a volver? No, el que vuelve ahora es Julio Iglesias, que para eso compró la casa. Pero estoy de acuerdo con vosotros. Para los organismos públicos, las termas no tienen que ser rentables, al menos económicamente. Ahora, hay una cosa que hay un límite, se llama derroche. Entonces, gastar muchísimo dinero pana, me gusta decir así, pana, es también es un insulto a todos los contribuyentes. De la misma forma que a mí me parece una animalada gastarse 1,5 millones todos los años en Manzaneda para que unos pocos puedan ir a esquiar a lo mejor una semana o como mucho 15 días. Me parece un despilfarro. ¿Vale? Es más, si ese dinero se le diera a Tribes y a las zonas colindantes, probablemente le sacaban mucho mejor partido. Entonces, los ayuntamientos no tienen que generar riqueza, pero que nos estén vendiendo que el termalismo es el motor económico de la provincia de Ourense es un insulto, porque incluso los propios balnearios privados están fatal y viven gracias a los programas que hace el Inserso. Es decir, viven del dinero público, que cuando tengan algún tipo de problema se van al tacho. Me recuerda un poco a una famosa frase que dijo el señor presidente Luis Menor cuando dijo: la televisión de Galicia, que tiene un presupuesto de 140 millones, pues que da muchos puestos de trabajo. Oigan, hagan 150, porque así está toda la provincia de Ourense trabajando en la TVG. Eso es una animalada. El dinero está para gestionarlo bien. Y en el termalismo lo estamos haciendo mal. Si aún encima no lo veis, esto ya no tiene cura ninguna. No sé si iba a decir alguna otra cosa, pero bueno, vosotros mismos, si yo estoy de acuerdo con vosotros, pero el dinero, las personas tienen que vivir con el dinero, ganar dinero y gestionar el dinero. Y si nosotros lo hacemos mal, no sirve para nada lo que estamos haciendo. Da igual. Gracias. Bénega. Gracias, presidente. Antes de nada, eu acepto, o BNG acepta a proposta de Diego de crear unha comisión, sempre canto esa comisión se poda chegar a constituir e a ter contido, non que pase como outras que decidimos aquí que se constituíran e non se constituíron. Por empezar a contestar a Rafa, así, algunha cousa. Mira, Rafa, eu creo que a razón fundamental de querer modificar o Real Decreto nese artigo 5, no artigo 4 que incluye as augas, é garantir a supervivencia tamén dos balnearios como algo esencial, vale? Entón, centrándome xa na moción e na emenda que nos aportamos a este debate, decir que as augas de Verín xa desde o século XIX, que por certo xa tiñan médico nos balnearios daquelas, o sea que iban bastante avanzados, por dar algúns exemplos, decir que Sousas e Caldeliñas tiñan boa eficiencia coa pel e con baños lodos, Sousas en concreto na ingesta de auga para afeccións de ril, Pontenova era como un complexo sanitario para afectacións urinarias, digestivas e reumáticas. E, por dar así unha anécdota, en 1906 Ramón y Cajal analiza as augas para tratar afeccións digestivas, co cual creo que ten bastante importancia e como así tamén o recoñece o Partido Popular. Eu
que repito que a miña vida está bastante ligada aos balnearios, sí que teño unha dúbida, ou teño unha traba nesto todo, que nin todos os balnearios son iguales, nin todas as augas son iguales, e logo, para incorporalos sanitariamente, como pasamos á Axencia do Medicamento? Como incorporamos? Entón, eu o que propoño sería facer acompañado a esa modificación do Real Decreto, un listado, unha relación de balnearios cas súas características principales, cas características principales das augas, e incorporalos sanitariamente segundo esas características. Que non sea café con leite para todos, porque nin todos os balnearios son iguales, nin todas as augas son iguales. Entón, vayamos paso a paso, implementemos cambios nese Real Decreto para poder facer de Ourense esa provincia termal que tanto publicitamos e que en realidade creemos que se pode facer, que os balnearios sean unha forma de nichos de traballo para os habitantes desta provincia e que cumplan o seu obxectivo, que é mellorar a saúde. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE, Diego. Sí, nada, bueno, efectivamente as termas están e non se poden mover. Pero sí que é certo unha cousa, que eu, por exemplo, sí que non estou de acordo en que se faga, bueno, se realizou unha terma debaixo dunha liña de media tensión. Entón, eso sí que non me gusta, ou polo menos eso sí que non o comparto. Dito isto, eu creo que temos, a raíz do que estaba falando o compañero do BNG, eu creo que temos un camiño andado moi importante. Antes falaba de Marita Souto, que é unha eminencia, unha persona que aparte coñece experiencias internacionais que xa están a funcionar de forma correcta, e eu creo que temos moito camiño andado en dúas cousas. Na implantación, que estes países onde xa se está a levar a cabo esta proposta que se trae hoxe a Diputación, e despois temos tamén un estudio sobre as propiedades das augas termais e minero-medicinais da provincia de Ourense, que perfectamente nos sirven para ter claro o que temos e, segundo, as doenzas que se poden combatir con esas aguas, tanto no que poda ser no asistencial como no preventivo. Dito isto, o doutor Míguez, que tamén falaba o Rosendo, que a Diputación creo que propón agora facer un libro, no Carviño xa fixemos hai anos, e lle traeron uns exemplares que non me acordei. Despois, insisto, no tema, que podemos chamar comisión, eu sei que a palabra comisión a todo o mundo nos parece, sabemos o que é, pero podemoslo deixar en reunión. Eu creo que aquí sí que eu creo que deberíamos apostar todos, porque, como digo, temos un camiño moi importante andado e eu creo que temos que seguir afondando. Sigo dicindo que me parece interesante, e insisto nunha cuestión que está a man da Diputación de Ourense, que é que sexa o motor dar a coñecer a propia poboación, tanto da provincia de Ourense como do resto da poboación que nos da contorna da nosa provincia, pois que coñezan o valor das augas das que dispoñemos, os tratamentos tamén, os que poden aspirar, e despois tamén a nivel de ocio, pois tamén non denostar esa opción, que eu creo que tamén é moi importante. Eu creo que temos que mirar con ser positivos cara ao futuro. Eu creo que temos que mudar moitas cousas, e eu creo que neste caso, se a Diputación ou a Xunta de Galicia, pero neste caso que nos atañe a Diputación, eu creo que non tería un coste moi elevado. Temos evidencias científicas sobre o que estamos a promover, e eu creo que sabendo que podemos levar a cabo e que non sería tampouco algo caro, potenciaríamos o máis importante, que é o consumo cercano do termalismo, porque eu creo que todo o mundo no noso entorno vemos como a xente non vai de forma regular
a estes establecementos é un dos principales problemas para que se podan soster no tempo, eu creo tamén, porque non só os viven do turismo ou dos programas do Inserso ou da propia Diputación, senón que temos que ser capaces de que sexan sostibles no tempo, e para iso ten que haber pois, un consumo e a xente ten que valoralos, sobre todo os que vivimos próximos a eles. Eu creo que aí sí que podemos facer algo, eu creo que tampouco estamos falando de unha inversión de recursos elevados e podemos ir avanzando fora de que este camiño que hoxe propoñemos, se propón nesta moción, pois non pare. E eu por eso falaba de ser capaces pois, que nos vexan unidos e incluso pois, tratar outras cuestións como pode ser a divulgación, pero tamén pois, ser capaces incluso, pois, se fora necesario, de mudar a normativa que pode chocar pois, cos servicios que se propoñen. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche, Rosendo Luis Fernández. Sí, brevemente. Vamos a ver, Diego, empezando por ti, que foche ao final. Sempre todo é mellorable, por suposto, pero che parece pouco a Diputación, e se pode facer máis, cos seus distintos programas termales públicos, maior publicidade e indicacións, cos seus programas termales, que todo é mellorable, pero pareceche pouco. Segundo, as propiedades tamén tendrán que demostrar despois os distintos establecementos, independentemente que públicamente tamén, pero eu tiven libros da miña man onde indicaban as aguas que tiñen as súas propiedades, hai aguas sulfuradas, hai aguas cloradas, de todo tipo, según as patologías, pero eso hai libros, A mellor hai que repartilos, non sei. Por iso que digo que todo é mellorable. Pero por indicacións ten que haber... No, publicidade hai porque esos libros eu tiven os da man. Xa non sei de onde os teño porque pasa un, tens outro, non sabes de onde o pousas e despois non o encontras. É así, Pero a Diputación, que todo é mellorable, digo e repito, cos seus programas termales, se non ten mellorado. Eu creo que sí. Habrá que facer máis. En todo caso, ao ver que o malo non é que non sea rendible ou que non teña rendabilidade, senón que o malo é o derroche, por suposto que o derroche sempre é malo, eso sí, da pública, da privada, en todos, é unha mensaxe política clave que me parece a min, e acabamos. O termalismo terapéutico endexa máis e un luxo. Nin é un gasto superfluo, é prevención, e rehabilitación, e aforro sanitario, e cohesión social, e desenvolvemento rural, e investir en termalismo, e investir en saúde pública e en territorio. Nada máis e moitas gracias. Bueno, pois moi ben, moitas gracias a todos por a intervención. Eu quería tamén indicar aquí algunhas cousiñas, e por outra, porque, en primeiro lugar, pois contextualizar por que ven esta moción aquí, non? Que é importante. Bueno, esta moción ven aquí contra o que situación de catastrofismo que logo tratarei de rebatir, pois ven aquí dun xeito pioneiro. A Diputación de Ourense, na miña persoa, pero é a Diputación de Ourense, que estou seguro que a deron por a condición que ten esta provincia e por o traballo que ten no eido do termalismo, é a que preside a Comisión da FEN de Vilas Termais de toda España. Eu son o presidente da Comisión de Vilas Termais de toda España. Entón, aí temos, levamos 2 anos e medio xa, e temos o termómetro, efectivamente, do que se fai en todo o Estado. Non é unha cuestión xa nin tan siquiera galega, nin onuesa, nin galega, é española, non? Bueno, entonces, levamos traballado importantemente, e a mí me gustaría que esta situación, de verdade, de catastrofismo que se pon aquí, interesadamente, porque non estaba falando de balnearios, non estaba falando de termas. Bueno, aquí trouxeronse termas, mezclouse con balnearios, estamos falando de un uso terapéutico, mezclouse con uso lúdico, bueno, pero vamos tratar de poñer un pouquiño de orden no debate. E o que se fixo nesa comisión, onde están representados todos os partidos políticos, na última, concretamente, na que tuvo lugar en Caldas de Malavella, en Girona, pois nos acordamos, entre todos, de todas as forzas políticas, PSOE, hasta Junts, que era o que nos acollía, todo o mundo acordou por unanimidade que promover esta modificación do Estado e logo que cada un o pelexara nas carteiras complementarias. Nos parece unha situación, efectivamente, lévase alongando no tempo, pero que, efectivamente, hai que gobernaron todos e tal, pero alguén terá que tomar esa decisión.
E alguén terá que instar isto. Ou seguimos toda a vida considerando os balnearios como lugares igual que centros de estética? É dicir, están eliminados igual que están ou están considerados ao nivel de centros de estética. Entón, o que pedimos é simplemente a supresión na normativa, nese artículo o que se fixo aquí repetidamente referencia, que se elimine a prohibición que ahora mismo existe legalmente de que se den tratamentos terapéuticos en balnearios. Algo sinxelo. É o primeiro punto, porque desa maneira, evidentemente, esa rendabilidade económica a que se facía ou a que se centraba algúns dos intervinientes aquí estaría moito máis garantida, porque evidentemente, se lle damos un uso terapéutico aos balnearios e poden ir persoas usuarias da Seguridade Social aos balnearios, evidentemente van a ter unha actividade económica moito máis grande e, lóxicamente, van a ser moito máis rendibles. Pero a que, ademais, vamos a forrar en saúde, vamos a forrar, en definitiva, vamos a ganar benestar. Por tanto, iso é o debate que estamos falando aquí. Estamos dicindo que se quite unha prohibición histórica que impide que se receiten tratamentos terapéuticos en balnearios e que, ademais, demos un paso máis e que as carteiras complementarias das comunidades autónomas, por iso metemos a Xunta, sí que falamos ca Xunta, claro que sí. Sí que falamos ca Xunta, lóxicamente, claro que falamos ca Xunta, para dicirlle que tamén fagan este esforzo, obviamente, e que recollan este esforzo da posibilidad de meter na súa carteira complementaria este tratamento balneario. Por tanto, creo que debemos ser conscientes do que estamos facendo. Estamos tomando unha medida que eu espero, estou seguro que se vai a tomar en moitos concellos, espero que se tome noutras deputacións, porque o mandato co que salimos dali foi este. O de que leváramos estas mocións que aprobáramos instando logo a FEN, a Federación Española de Municipios e Provincias que nos representa a nós, a instar ao Goberno Central, en este caso, autor dun decreto, que é un decreto, non é ninguna lei, ni moito menos orgánica, é un decreto que se pode modificar simplemente con vontade política. E é eliminar, non é engadir nada, é quitar unha prohibición. Iso é o verdadeiramente importante. Bueno, logo, centrando brevemente, pero centrado no debate que hai aquí. Aquí mezclouse balnearios con termas e creo que non ten nada que ver. O balneario noso que está perfectamente descrito e o balneario que estamos facendo é a posibilidade de incorporar efectivamente estes tratamentos que serían definitivos para a rendabilidade, serían moi acaídos para o uso e o benestar dos ciudadanos. A partir de aí falamos de a situación na provincia. Bueno, di o señor Rafa que eles non están en contra do balneario, ou sen, que non están en contra do termalismo. Pero a continuación sacou unha retaíla de titulares demoledores para o termalismo. Perdón, que ahora yo vou a rebatir. Porque algúns son vellos. Claro, algúns son vellos. Entonces, usted saca unha retaíla de titulares en contra. Digo, se non están en contra, parece que están en contra. Desde logo disimúlano bastante ben, Disimúlano bastante ben. Mire, Arnoia ten problemas non sei que. Arnoia ten plena ocupación todo o ano. Arnoia ten unha unidade terapéutica creada por a Fundación San Rosendo e ten plena ocupación. Se non fora o balneario de Arnoia, Arnoia tería moita menos actividade económica. Como que non se crea empleo e riqueza? Canta xente traballa en Arnoia? Canta xente traballa en Laias? Canta xente traballa en Lobios? Que fábricas hai aí? Se non tuveran esa ocupación, que iban a facer? Están aí porque o balneario está onde o coloca a natureza, non onde colocamos os políticos. E, por lo tanto, crea emprego e riqueza fundamentalmente en lugares, efectivamente, pequenos. Pero vamos a outras cuestións. Fala de Baños de Molgas que cerre, sí, pero nega que Baños de Molgas foi comprada novamente. Se non fora novamente, foi comprada novamente. Estáse traballando, espero que sea realidade, desde logo non por vostedes, nin por a preocupación que teñen vostedes, non, estamos traballando en que efectivamente o concepto de balneario cambiou, e o concepto de balneario que había en Baños de Molgas, evidentemente, que María describía acertadamente, que se remonta hai uns anos, obviamente ten que sufrir un cambio, pois neso se está. O propio Allariz incorporouse aos programas de termalismo da Diputación, e, por lo tanto, o hotel está recibindo xente, e, además, desde o primeiro momento, se agotaron esas plazas do programa de Diputación. Falamos de Verán, que efectivamente non está adjudicado, pero polo menos está rematado. É o primeiro paso para estar adjudicada. Falamos de que esta mesma semana Cortegada recibiu unha inversión de 650.000 euros, preludio dunha inversión
importante por parte da iniciativa privada e colaboración pública que creo que vai a cambiar dun xeito importante. Isto é o que se fai en materia de inversións. Prefiero non recordar o que se fai na cidade. Nada. Nada. Fálame das termas. E dime, as termas están mal ubicadas. Oiga, busque unha ubicación alternativa. Levan 6 anos ou 7. Eu se este unha cousa mal feita no meu concello, busco unha ubicación alternativa. Que se inunda? Non se inundan a mitad do ano, Eso é unha invención que todo o mundo sabemos que non están inundadas a mitad do ano. O que pasa é que inundase 15 días e decimos que están 4 meses, non? Porque para botar disculpas. E a piscina tamén se inunda, ou perde auga. Calquera día cerran os Arburgas. Calquera día cerran os Arburgas ustedes. Entón, non me veña falando usted de que son, pois, perfectamente ustedes que defenden o termalismo. O termalismo deféndese con inversións, pero o termalismo deféndese tamén con programas. E, efectivamente, eu creo que o millor o do termalismo motor económico da provincia, pois, efectivamente, o millor é demasiado grandilocuente. Por eso, desde esta provincia pedimos infraestructuras, por eso pedimos chan industrial, por eso pedimos inversións estratégicas. Pero, ademais, temos algo que non teñen outras, e é o termalismo. E o termalismo que é capaz de crear empleo e riqueza noutros sitios. E promovemos modificacións legislativas para que isto se leve a cabo, como acabamos de dicir. E esta é vital. Esta é vital, porque se isto se aceptara, a actividade económica dos balnearios sería moitísimo máis importante, serían moito máis rendibles e seguramente se podían facer máis balnearios. E logo se di que non se aposta absolutamente nada por o termalismo. Non digo xa en inversións. Que provincia, que diputación ten? E iso sí que os invito a que o fagan en calquera. Que provincia ten ou que diputación ten os programas termais que ten a Diputación de Ourense? Xa lle digo agora que busquen o que queiran. Chamen a inteligencia artificial, a normal, a mediana e a medio pensionista. Non hai nadie que lle vaya a decir que teña ningunha actividade máis que nós, ningúns programas máis que nós. Temos os programas sociales de termalismo, históricos, pero temos programas de loita contra a soidade do termalismo que están sendo copiados por outros lugares. Hasta innovamos, tratamos de innovar, buscar novos nichos de mercado, como foi o programa piloto de nómades digitais, para evolucionar e captar novos clientes para o termalismo, ou o recientemente programa que tratamos de facer tamén para fomentar a gastronomía con estas estrellas Michelin, que, por certo, tuvo unha gran acollida. E a xente está encantada. Entón, como se di que non facemos nada? Como se di que... Non, espera un momento. Como se di que non facemos nada? Como se di que non invertimos? Como se di que non cambian as cousas? Como se di que non hai programas termais? Como se di que non facemos nada? Que non fan nada son vostedes. Vostedes sí que non fan nada. Teñen as termas abandonadas, co conto de que se inundan, e teñen a piscina termal pechada, co conto de que perde auga e non son capaces de arreglala. Entón, vostedes sí que non fan nada por o termalismo. E que programa puxeron vostedes para traer xente que Ourense ao termalismo? Algún? Home, puxeron a mellor un tren para vir ao carnaval. Pero para un tren para que xente viñera ao termalismo nunca lle me faz nada deso. Por lo tanto, eu creo que o movimento de Mostras Andando e as obras, efectivamente, os programas fanse. Por tanto, que estamos aquí, máis alá deste debate, que é un debate local, estamos sendo pioneiros en algo que é estatal, e que é importante, e que afecta a todo o Estado. Estáse debatindo nesta Diputación. E é permitir o uso terapéutico dos balnearios, que os médicos podan prescribir tratamentos, efectivamente, médicos para curar as doenzas nos balnearios, o cual vai a xenerar, por suposto, máis saúde, pero tamén, sobre todo, máis actividade económica, vale? E creo que isto é o obxecto do debate. E remato. Mesa. Aquí hai unha mesa técnica de traballo que reúne a todas as administracións. E cada vez que ven un programa, cada vez que ven as administracións, é dicir, a central, a través de Minas, a través da Confederación Hidrográfica, a Autonómica, a través das diferentes consellerías e a propia Diputación. E cada vez que ven un expediente de un balneario, poñémonos encima da mesa o balneario, o expediente, porque senón anda rulando meses e meses por aí, poñemos o expediente encima da mesa e decimos que fai a Administración Central, que fai a Administración Autonómica e que fai a Administración Provincial se ten competencias para eso. Por tanto, non hai ningún problema en facer ningún debate, non hai ningún problema en facer unha reunión onde podan vir os técnicos a informarnos os distintos programas e inversións que hai. Non hai ningún problema, pero quero dicir que o importante é a administración e agilizar administrativamente o tema está perfectamente encarrilado e organizado. E, insisto, aquí, máis alá de outros debates, o que vimos a decir é se queremos que nos balnearios
haxa ese tratamento terapéutico que se polla prescribir esas medidas terapéuticas ou non. Eu creo que evidentemente estamos todos de acordo neso. E que a Diputación de Ourense sexa pioneira en reclamalo, eu creo que é un dato importante. De acordo? Sí. Muchas gracias, señor presidente. Voy a ser muy breve, porque yo creo que usted y yo tenemos grandes problemas de comunicación. Porque yo ya dije que íbamos a votar que sí, que estamos totalmente de acuerdo que cambien esas dos palabras. Ojalá, cambiando dos palabras, el termalismo en la provincia fuera mejor. Pero también le quiero decir que la ley que hizo la Xunta de Galicia, en el que está el PP desde hace no sé cuántos milenios gobernando, la ley 8/2019, para la regulación del aprovechamiento lúdico de las aguas termales de Galicia, ha sido criminal para Ourense y para la provincia de Ourense. Y no lo digo yo, lo dice el Bloque y lo dice el PSOE. Han hecho una verdadera salvajada. Y luego, yo no dije que ustedes no hayan hecho nada, para nada. Yo dije, todo lo que han hecho, lo han hecho mal. Y se están gastando un dinero y derrochando un dinero público de una forma realmente grosera y equivocada. Y me gustaría que ustedes hicieran bien las cosas, porque aunque no se lo crean, a mí, si la ciudad y la provincia fueran mejor, yo estaría más contento. Que no soy una mala persona. Bueno, sí. Bueno, non sei se temos un problema de comunicación ou non. Eu que non estou de acordo co que... Aquí estamos falando de balnearios, non estamos falando de usos lúdicos de auga, nin de termas, nin de pozas. Estamos falando de balnearios, estamos falando de saúde, estamos falando de modificación dunha norma. O demais pódese discutir e pódese cambiar e pódese actuar. O que non se pode é non fazer nada. O que non se pode decir eu pecho as termas porque están inundadas, inda que este o río seco. Con eso arreglamos o termalismo. Vale, o río seco e as puertas termales pechadas por inundación. Vale, entonces eso é o que quero dicir. E despois outra cousa. Donde derrochamos o diñeiro en termalismo? Explíqueme. Usted sabe, antes decía vostede tamén, escoite un momentiño, por favor, porque isto creo que é importante que o sepa a ciudadanía, porque ao mellor quedase ca súa idea. Dicía que derrochamos 1,5 millón de euros en Manzaneda para que vayan a esquiar uns poucos. Mire, van a esquiar 1.050 nenos. E sabe canto nos costa eso? 100.000 euros, non costa 1,5 millón. É por elevar a 1.050 nenos de toda a provincia a esquiar por 100.000 euros, dicir que é un derroche é non entender nada. Entón pechamos a estación e todo que non di diñeiro, pechamos a estación e xa está. Bueno, iso é o que vostede dixo. Bueno, creo que xa son bastante flexibles, vamos votar. Veña. E que además estamos creo todos de acordo. Ainda que parezca o contrario. Vale. Bueno, pero o debate é importante. Perdón, emenda do BNG. Sí, a favor? Que, por certo, enriquece a moción. Engade a moción, enriquece. Por suposto que sí. O resto da moción, non? Bueno, toda a moción, venga, a favor. Bueno, adiante. Vamos co punto 11, a última das mocións que están previstas para o día de hoxe, que é a moción do Grupo Socialista para impulsar unha solución sustentable para a xestión de residuos inertes na comarca de Monterrey. Ten a palabra, quen a utiliza? Vale, perfectamente. Benvida ademais ao debate, xa debutan, se estrenan con mocións. Moi ben, adiante. Bueno, moitas grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas e grazas pola acollida, non? Sí que me gustaría, dende aquí, comprometerme a traballar por as políticas que cheguen ás persoas, vivan onde vivan, que poidamos acompañar aos concellos no seu desenvolvemento, porque como alcaldesa aínda, a día de hoxe, de Vilar de Bos, evidentemente, como dixo antes o presidente, todos son concelleiros ou son alcaldes, alcaldesas, e todos sabemos ben o que sufrimos nos concellos. Sí que quería facer unha mención especial á miña compañeira Marina Vaz, que renunciou a esta acta, para que eu poida continuar con ese traballo. Para mí Marina é unha persoa moi traballadora, honesta, e para min foi un exemplo inspirador. Así que nada, agradezcolle o seu traballo e sobre todo a súa confianza en min. E, sí que amoso esta responsabilidade coa convicción de que a política ten que servir para mellorar a vida das persoas sempre. E
coa certeza de que espero que xuntos e xuntas poidamos construir unha provincia moito máis xusta que creo que é moi necesario. Xa vou pasar ao que é o sentido, a moción que trae hoxe o Grupo Socialista, que é para impulsar a solución sustentable para a xestión de residuos inertes da comarca de Monterrei. A comarca de Monterrei enfronta unha situación de grave desvantaxe territorial na xestión de residuos inertes procedentes dunha construción e da demolición, así como de outros materiais non perigosos xerados en obras públicas e privadas. As consecuencias económicas e administrativas son evidentes e afectan especialmente as entidades de menor poboación e de capacidade orzamentaria, como son os concellos, para facerlle fronte a isto que evidentemente un concello solo é inviable. Desde o punto de vista ambiental tamén a situación é preocupante, porque, como todos saben, esa problemática que se viu agravada por todos os incendios que houbo en toda a provincia e moi especialmente na nosa comarca. Sí que creo que a Diputación, entre as súas competencias de cooperación e de asistencia aos municipios, sí que nos pode prestar ese apoio. Entón, vou a ler xa o que serían as propostas de acordo, que sería instar a Xunta de Galicia que no exercicio das súas competencias en materia de xestión de residuos, que todos sabemos que a competencia evidentemente é da Xunta de Galicia, que inclúa no Plan de Residuos de Galicia unha solución específica para a comarca de Monterrei, mediante a planificación, a execución, no menor prazo posible dun centro de xestión de residuos inertes que dé a servicio aos concellos da comarca, adoptando simultaneamente as medidas necesarias para previr os vertidos ilegais e garantir un cumprimento da normativa ambiental que está vixente. A segunda é que a Deputación de Ourense se comprometa a prestar ese apoio técnico e económico aos concellos da comarca de Monterrei para a xestión adecuada dos residuos inertes, mentras non exista unha solución comarcal definitiva liderando o que sería esa coordinación entre todos os concellos afectados. Eu creo que aquí hoxe traemos unha moción que non fala de ideoloxía, senón que fala de territorio, fala dunha equidade e de un sentido común que eu creo que na política o mellor que nos opera, ou polo menos, aínda que son nova evidentemente en política, levo 20 anos traballando nun concello e coñezo perfectamente o municipalismo. Sí que creo que neste momento falamos dun problema real que temos todos os alcaldes e alcaldesas que coñecemos, non que temos, que coñecemos, que sofren os concellos, pero que non só é unha cuestión de que sufran os concellos. Evidentemente a Diputación está para darlles asesoramento, esa colaboración, pero creo que aquí vamos ir un pouco máis alá, porque isto tamén nos sufren as persoas, Por neste caso as empresas de construción, os autónomos e tamén as persoas directamente, é algo que lles afecta a xente que cando quere facer unha obra, evidentemente non ten nin onde facer ese vertido. A día de hoxe os nosos concellos estamos obrigados a transportar eses escombros de formigón, de cerámica, de terras, a unha distancia máis de, en algún caso, de 60, 70 e 100 kilómetros para depositalos en vertedoiros que estén autorizados. Iso non é unha percepción, senón que é unha realidade, e iso que fai é incrementar de maneira moi importante eses custos desas obras, cando, por exemplo, os concellos temos que facer obras, evidentemente, temos que guardar unha das partidas da ejecución material, e se nos ven aminoradas porque temos que guardar unha partida para ese transporte de residuos en moitas desas obras. Entón, que significa isto na práctica? Creo que a política ten que ser algo práctico, porque senón os discursos están moi ben, todo queda nun papel, pero evidentemente temos que ser prácticos. Significa que menos obras e que podemos facer, evidentemente, con menos cartos, como me refería a execución material do que as obras. Significa licitacións que incluso algunhas veces se quedan desertas porque as empresas non lle salen as contas. Ou tamén significa que os veciños que lles costa a veces facer rehabilitacións das súas vivendas porque evidentemente iso ten un sobrecusto, Tamén non nos enganemos, isto significa que a distancia aos puntos autorizados favorece os vertidos ilegais, porque se non temos onde botar, evidentemente todos vemos o que nos pasou, como decía antes, que o impacto ambiental e paisaxístico que todos coñecemos. Despois, sorpréndenos encontrar entullos nos montes e nos camiños, pero poucas veces falamos do que é a raíz dese problema, que é que fai falta, nunca mellor dito, unha infraestructura próxima e accesible. Esta moción creo que non pide nada extraordinario,
pide que, bueno, pois que a Xunta planifique unha solución específica para Monterrey, que a Deputación, pois neste caso, lle pedimos que exerza o seu papel de cooperación cos concellos, non? Mentres esa solución pois non dá chegado, que entendo que as cousas non son de hoxe para mañán. Exactamente o que marca a lei é que xa existe, pois, o mellor noutras comarcas galegas, non? Estamos falando, pois, de protexer o medio ambiente, de reducir os custos dos concellos, de apoiar o sector das autónomos, das empresas de construcción, en definitiva de todos, evitar desigualdades territoriais. Eu creo que, bueno, os veciños e veciñas de Monterrey pois tamén merecemos estar dentro de, bueno, ser cidadáns, non ser de segunda, non? Senón tamén ser, como a todos e todas, pois cidadás da provincia e que se nos dé por solución a un problema que temos. Moitas gracias e esta é a miña primeira intervención. Moitas gracias. Non somos cidadáns de segunda, Bueno, vamos alá. Empezamos con turno de grupos. Primeiro, Grupo Mixto. Eu quero facer un análise sobre a situación na que se atopa precisamente esa bisbarra, esa comarca. Pois é sobre a situación dos residuos inertes, evidentemente. A problemática dos residuos inertes, fundamentalmente residuos da construción e demolición, RCD, como se suelen chamar na comarca de Monterrey, responde a varios factores estruturais. O primeiro é a ausencia de instalación comarcal específica. Na comarca non existe ningún centro público específico de tratamento de residuos inertes que dea servizo directo e próximo aos concellos. Iso implica que os pequenos produtores, evidentemente, que son obras menores, reformas domésticas e pequenas empresas, teñen dificultades para depositar legalmente os residuos. Depois atopámonos cas cuestións que plantexa a señora diputada. Ademais, o transporte a plantas autorizadas situadas noutras zonas da provincia encarece o custo. E isto implica e favorece a aparición de verquidos incontrolados en camiños rurais, parcelas ou montes. En unha comarca rural e dispersa como é a de Monterrey, onde a actividade da pequena construción e reformas é constante, a falla dunha dotación específica xera un problema práctico real. Despois, hai que analizar outra cuestión, que é a capacidade limitada dos concellos. Os concellos desa bisbarra teñen recursos técnicos e económicos limitados e a xestión de residuos inertes require espazos axeitados de acopio, control administrativo e seguimento, contratación de xestores autorizados, custes de transporte e tratamento. E moitos concellos non teñen estrutura suficiente para afrontar isto individualmente. E pois temos que ter presente outra cuestión máis, que hoxe por hoxe é sumamente importante e relevante, que é o impacto ambiental e paisaxístico. É que a acumulación irregular de entullos afecta a paisaxe e o solo en unha comarca que aposta polo turismo, o viño e o medio rural. Isto é un elemento sumamente negativo. De quen é a responsabilidade? Pois ben, a Xunta de Galicia ten competencia en planificación e autorización de instalacións de xestión de residuos, como ben dixo dona Eva, así como na aprobación do Plan de Residuos de Galicia. Os concellos teñen competencias na xestión de residuos municipais, pero os residuos de construción e demolición teñen un réxime específico que require coordinación. E a Deputación non ten competencia directa na planificación autonómica de residuos, pero sí ten competencia en cooperación e asistencia técnica e económica aos municipios. E instar a Xunta, polo tanto, é procedente. Agora, habería que facerse a seguinte pregunta. É necesaria unha planta comarcal? Un centro comarcal de xestión de residuos inertes pode ser unha solución axeitada. Sí, existe un volumen suficiente de xeración de residuos para que sexa viable. Se hai localización ambiental, se integra ou se integra nun modelo de economía circular como pode ser a reciclaxe de áridos e a reutilización. E, por suposto, que non supoña un sobredimensionamento nin duplicidade con instalacións próximas. Outra reflexión, cales son as alternativas posibles? Pode ser unha planta comarcal fixa, pode ser un sistema mancomunado de puntos de acopio con traslado periódico a plantas autorizadas, pode ser un punto limpo comarcal ampliado cun área específica de RCD, ou pode ser convenios con xestores privados con bonificación de transporte. Un centro fixo é a solución máis ambiciosa, pero tamén a máis custosa. E lenta, por suposto. Un modelo mixto pode ser máis inmediato e realista. Dende o punto de vista técnico, a problemática existe. Hai carencia de infraestructura próxima, a coordinación interadministrativa é necesaria, o apoio da Deputación aos concellos é razoable e encaixa dentro das súas funcións,
e o punto máis debatible é se a solución debe ser necesariamente un centro comarcal fixo ou se debería deixarse aberta a fórmula técnica máis eficiente. Por lo tanto, eu, como deputado non escrito, opino que a Xunta debería realizar inicialmente un estudo técnico de viabilidade para determinar a mellor solución, centro fixo, centro mancomunado ou sistema mancomunado ou un modelo mixto. Eu creo que Dona Eva xa falou dun centro de xestión, creo que ten a decisión adoptada. Eu aposto por esa análise técnica rápida e efectiva. Apoiar claramente o segundo punto, apoio técnico e económico da Deputación, porque é coherente co seu papel institucional, e, como conclusión, pois ben, a situación de Monterrey é mellorable, existe unha carencia estrutural na xestión de residuos inertes e a moción está moi ben orientada no diagnóstico e nas competencias. A única cuestión discutible é o formato concreto da solución. E pregunto, eu lanzo unha pregunta e remato. A instalación na Limia, en Morgade, que finalidade ten, cando se vai aperturar, e contempla tamén a actuación sobre a comarca de Monterrey? Grazas. Gracias. Por DO ten a palabra Toño. Buenos días, gracias Marta. Esta moción refleja una realidad que conocen bien los ayuntamientos de la comarca de Monterrey y, en general, muchos municipios del rural de la provincia. La gestión de los residuos inertes sigue siendo compleja por la distancia a los puntos autorizados y por el coste que eso supone en el día a día, tanto la administración municipal como para quienes realizan las obras. Esta situación no solo tiene un impacto económico, también puede derivar en problemas ambientales cuando no existen alternativas cercanas, algo que sabemos que ocurre y que resulta difícil de controlar. Además, no es un problema nuevo, se arrastra desde hace tiempo y no tiene una solución rápida. Por eso parece razonable avanzar en medidas que ayuden a reducir esta desventaja mientras no se encuentre una solución definitiva. También es importante la colaboración entre administraciones. Aunque las competencias estén repartidas, la Diputación puede desempeñar un papel de apoyo de coordinación, especialmente con los ayuntamientos más pequeños que tienen más dificultades para afrontar este problema. En definitiva, hablamos de una reivindicación razonable para poder ejecutar obras sin que los costes se disparen por una cuestión puramente geográfica. Votaremos a favor tanto la moción como la enmienda de sustitución del bloque. Gracias. Moitas gracias. Venega, señor Puga. Moi bo día a todas e a todos e especialmente ás dúas compañeiras que se incorporan a esta Deputación Provincial. Benvidas. Bueno, sobre esta moción do Partido Socialista, efectivamente fixemos dentro do Bloque Nacionalista Galego unha emenda que despois explicarei, pero para contextualizar o tema destos inertes ou RCDs, que son cousas distintas, hai que ter en conta o seguinte, non? Estamos falando de que moi dificilmente estas plantas de valorización, é dicir, de reciclaxe de todos os RCDs, van ter sí ou sí unha xestión privada. Porque é moi difícil facer unha xestión pública e non hai esa capacidade para facer a xestión pública en ninguna parte, porque ao facer esa valorización é donde entra o tema de donde hai máis mercado. Quero dicir con eso, se botamos unha ollada ao mapa que hai do país, da situación, pois vemos que en Ourense hai única e exclusivamente 5 puntos, 4 deles son de valorización de RCDs e un deles, emprazado no Concello de Ourense precisamente, de recuperación de espacios degradados. Pero claro, eso contrasta con Lugo, bueno, que ten 10, e especialmente coa Coruña e con Pontevedra. Coruña ten 32 e Pontevedra ten 19. Por qué? Porque ali é onde se xeneran a maior parte de actuacións relacionadas ca construcción e é onde vai as empresas que se dedican a estas cousas porque lle sacan beneficio. De acordo? Entón, unha vez aclarado este asunto, hai dúas cousas na moción do Partido Socialista que eu creo que é conveniente matizar, estando de acordo, non, xa digo, fixemos unha emenda de sustitución porque pensamos que mellora, pero evidentemente votaremos a favor tamén da moción. Pero hai dúas cuestións que me chaman a atención. Primeiro, unha cuestión de concepto, porque aquí fálase de residuos inertes procedentes de construcción e demolición, e que son dúas cousas distintas. Unha cousa son os residuos inertes, que ten unha regulamentación con Real Decreto diferente, que son aqueles que non teñen lixiviados e que son terras de excavacións, e que basicamente van a vertedoiros. E outra cousa distinta son os RCDs, os residuos de construcción e demolición. Son dúas cousas distintas, non? Para deixalo claro. Por qué? Porque para iso é importante
remitirnos a este plan de residuos industriais de Galicia, o que é do ano 2024, por lo tanto relativamente recente, non? Este plan de residuos industriais de Galiza establece o obxectivo a 2030 de que o 70% desos RCDs se reciclen. E iso, lóxicamente, vai a depender do mapa que haxa en todo o país de distribución destas plantas de reciclaxe. E, efectivamente, como dixen ao principio en Ourense, pois temos unha carencia moi importante. E, efectivamente, desde os poderes públicos e desde a Diputación podemos facer algo, debemos facer algo, inda que quen lle compete, quen ten que facelo definitivamente a Xunta de Galiza. Por qué? Porque se só centramos única e exclusivamente naqueles espazos, naqueles puntos onde eso é rentable económicamente, pois dificilmente se vai poñer en marcha. Dificilmente, nin na comarca de Monterrey, nin en outras comarcas, vamos a ter esa posibilidade. E digo isto porque tamén paréceme que hai unha inexactitude na moción do Partido Socialista cando fala de que na rúa si existe un. Que eu saiba non teño constancia deso, porque o último que sabemos da rúa, ou a información que a min me dan, é de que está pechado, de que o todo de Valdeorras de RCDs van a Monforte e que o único que hai é un depósito en Vilamartín no que se levan algo de inertes que son reciclados. Claro, pero na rúa que eu saiba non hai. Bueno, é igual, non é o de menos, non? En todo caso, este plan de residuos do ano 2024 ten unha eiva moi importante e iso sí que é algo que lle temos necesario trasladar á Xunta de Galiza. Primeiro, isto ven dunha normativa moi obsoleta. É o único que ten a Xunta de Galiza este plan de residuos que non deixa de ser un plan, porque o resto todo é unha transposición de normativas de residuos de solos contaminados e a normativa europea. Aquí temos unha peculiaridade, é dicir, Ourense incluso, por o que dixen antes, ten unha peculiaridade con respecto a Coruña ou mesmo de Pontevedra. Entón, sería necesario que a propia Xunta de Galicia tuvera normativa propia no que se contempla a peculiaridade que temos de despoboamento, a peculiaridade que temos de menos actividade de construcción que en outras provincias. Por lo tanto, o que nos propoñemos para ir ao grao ao respecto a nosa emenda é o seguinte. Efectivamente, desde hai, creo que son 15 anos, na parroquia de Morgade, en Xinzo de Limia, a Deputación Provincial acometeu un investimento bastante, cerca do, creo recordar, d'1 millón de euros, para a posta en marcha de que aparte ten vertedoiro, de unha zona de recollida destos RCDs, que non se puxo en marcha. A información que nos temos e que recabamos indica que agora parece ser que todo eso xa ten unha reglamentación e unha autorización e que está en proceso única e exclusivamente de facer unha concesión, non? Que posiblemente teña demanda me refiro de empresas que queiran coller ese espazo. Por lo tanto, nós o que propoñemos é que a Deputación Provincial, ao mellor xeito, que pode colaborar con esa zona de Monterrey, pero que non solamente sexa da zona de Monterrey, sino que habrá unha parte importante da provincia de Ourense, é poñer en marcha esa planta que xa digo, xa conta coas autorizacións, eso que nos temos entendido, falta, sería nun prazo relativamente breve de tempo a posibilidade de que sexa concesionado e despois a correspondente posta en marcha. Pero iso non quita de que efectivamente a primeira parte, que é a que propón o Partido Socialista, que é a competencia que ten a Xunta de Galiza, pois estamos totalmente de acordo e ese ten que ser, por aí ten que vir a solución da situación que teñamos o que plantexa o propio plan de residuos que a 2030 o 70% dos materiais procedentes de demolición e das construción que sexan reciclados, non? Por tanto, xa digo, a nosa emenda vai nese sentido porque pensamos que é moito máis clarificadora e, vos nos diredes se aceptades ou non. Moitísimas gracias. Vamos, nos toca a nos, por a nosa parte. Partido Popular. José María, perdón, que estaba agora. José María. Bos días a todos. Enhora benvidas as dúas novas diputadas do Grupo Socialista. Esta problemática na comarca coñecémola os que somos dali desde fai muchísimo anos. Non é unha cousa nova, nin é un traballo novo que se leve facendo. Dende distintos concellos tratouse de pôr en planta
por en funcionamento plantas de residuos xa nas épocas desde o ano 2003, tuvo a Mancomunidade de Verín, que é o órgano que coordina todos os concellos da comarca de Monterrey. Os que non somos da comarca de Monterrey xa o fixemos pola nosa conta, porque isto non afecta só a comarca de Monterrey, as outras comarcas como é a de Viana, como é a da Mezquita, como é a Veiga, como é o Bolo, como son as Frieiras. Hoxe en día, como é Muiños ou Lobios, hasta que se abran, non teñen este problema. Temos un problema que non é só dunha comarca, é provincial. Aí, como ben di o diputado do BNG, a planta da rúa non está en funcionamento. Curiosamente, aquí hai outra planta que é onde vai a maioría da xente ou levamos os residuos, que é a planta de Xunqueira, na que aquí non está. Unha planta que estará máis ou menos da nosa comarca un poquinho máis lonxe da planta de Morgade. Planta de Morgade, que como ben indicou, está en licitación ou vai se licitar. O problema que tuvo hasta ahora, despois de moitas vicisitudes, foi os cambios primeiro legales que hubo que facer, reformular e refacer obra no proxecto, unha planta que non pagou a Diputación, porque hai que ter en conta unha cousa, que non podemos despois sempre, estamos falando de que asumimos competencias que non son propias, que estamos asumindo competencias impropias. Esta planta que hubo que pedir unha autorización especial para poder executala, porque non é competencia propia, foi con fondos europeos, non foron con fondos da Diputación, porque, como xa digo, non é competencia nosa. E nesa planta estarase, despois de actos vandálicos e nova reformulación de proxectos, estarase en pronto a pôr en funcionamento. Darlle gracias por recoller ese traballo o do BNG. Nos pensamos que esta é unha moción que a primeira parte está adecuada, ten que instarse ou hai que facer un plan para ver as realidades necesarias na provincia, non só nunha comarca, senón en toda a provincia, porque o mellor non é necesario, tendo a planta hoxe en día de Morgade, facer unha planta na comarca de Monterrey, pero sí facer unha planta na Viana do Bolo, ou na Veiga, ou na Mezquita, ou en Vilariño de Conso, noutras zonas que tamén están moito máis ailladas incluso que a comarca de Monterrey, porque a fin de contas a comarca de Monterrey ten unhas comunicacións moi boas con respecto a outras zonas, grandes zonas, como por exemplo, vimos de falalo, da zona de Valdeorras e o illamento que sufre. Por outra parte, na segunda parte da moción do Partido Socialista, volven a pedir máis orzamento económico. Orzamento económico pediron na primeira moción que levaron vostedes, pedindo un plan de choque. Máis orzamento económico, sobre todo pon os concellos. Eu supoño que habería que pedirlos para todos, pero tendo en conta unha peculiaridade. Nos estamos como estamos. O diñeiro que ten a Diputación xa é moi xusto. Entonces, temos que axustarnos ao noso. E, sobre todo, as competencias que son nosas e poder facer o que son nosos. Nos podemos dar asesoramento, podemos facer estudios, pero nos asumir económicamente, eu creo que é algo que non nos compete. É unha cousa que decía a señora diputada, de que quedan obras desertas porque non lle chega o diñeiro nas licitacións para facer o transporte. Eu creo que legalmente calquer técnico que ten que ter os datos cando vai o orzamento, ten que polo. Eso vai no proxecto. Se os proxectos están mal feitos, non poden salir adiante. Non sei se o técnico cumpli ben a súa labor ou non a cumple, pero iso ten que ver no orzamento, igual cos precios que teñen os materiais e a mão de obra. A todo isto, nós estaríamos de acordo ca emenda de engádega de sustitución que fai o BNG, porque recolle e de agradecer un traballo que fai esta Diputación, e cando se alouba o traballo que fai a xente desta Diputación dende fora, sempre de agradecer, e agradecer un traballo que se está facendo ben. Entonces, pola nosa parte, sería adecuado sustituir o segundo punto desta moción pola engádega que fai o grupo do BNG. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de empezar. Eva. Moitas grazas, señor presidente. Bueno, pois vamos a ver co BNG. Fai unha emenda de sustitución da segunda proposta de acordo. Bueno, en relación con esa emenda temos que dicir con claridade que non vamos a aceptala e vou a explicar o porqué, para que se entenda. En primeiro lugar, esta emenda cambia o enfoque da moción.
A nosa proposta fala de buscar unha solución eficaz, e neste momento adaptada a Monterrey. Si nos ampliamos a outra comarca, que evidentemente será necesaria, eu non digo que non, evidentemente, pero cambiaría o que sería, pois eso, o enfoque da moción que nos traemos hoxe aquí. Introduce tamén, activa, non? Esa emenda o que está activando é unha infraestructura concreta que é a de Morgade, a de Xinzo de Limia. Ese é precisamente o problema. É que precisamente ese é o problema. Porque non estamos debatendo sobre acelerar trámites administrativos, nin estamos debatendo sobre unha solución proposta que funciona ou non funciona. Entón, creo que o debate non é ese. A realidade é evidente. Morgade leva 15 anos sen prestar un servicio. Se temos que tardar outros 15 anos para darlle unha solución a un problema, pois entonces creo que as cousas non se están facendo de todo ben. Ese non resolveu os vertidos, ese problema sigue aí e sigue sin resolvelo. E, bueno, hoxe eso non se pode presentar como unha garantía de nada, cando despois de 15 anos pois todos vemos que eso non está posto en funcionamento. E máis lle digo, eso que, bueno, pois sí que é verdad que pedín información, pedín fotos de como estaba aquelo, porque, bueno, gústame vir asesorada, ou polo menos intento yo, cando vou a cualquier sitio, e evidentemente as fotos que as teño no meu teléfono, se non as viron, eu as paso e só hai que velo. Eso necesita unha inversión a día de hoxe, eu non son técnica, nin pretendo selo, pero eso necesita unha inversión moi grande. E recórdolles, e agora un pouquiño o que dixo, que a verdade que me sorprende, non? Eses fondos foron fondos europeos, esos fondos como veñen de Europa, oye, miro, o diñeiro é igual aquí que en Europa que en Madrid. E se a Diputación, que sei perfectamente que foi un proxecto de fondos FEDER, do proxecto Arraiano, bueno, o que o xestione dá igual onde veñan os cuartos, temos que xestionalos ben, porque se desvirtuamos eso, evidentemente, entonces estamos xa noutra historia, que non é o que nos agora mesmo temos que debater. En segundo lugar, a emenda, pois que poñendo en marcha esa instalación, o problema quedaría resolto? Pois para a comarca de Monterrey non quedaría resolto. Eu, cando falo da comarca de Monterrey, como deputada, vou desde a Mezquita hasta Cualedro, igual que ti que representas por parte do Partido Popular e eu por parte do Partido Socialista a toda a comarca. Entón, eu non falei en ningún momento de onde situala, falas da Mezquita, a Mezquita, evidentemente, entra dentro da zona que neste momento estamos a representar. Entón, co cal entendo que é importante non contextualizamos cual sería o sitio, pero sí que, contestando ao Grupo Mixto, a Xosé Carlos, o tema unha xestión mixta e colaboración ca Mancomunidade. Por suposto, eu falei co presidente da Mancomunidade porque me gusta falar e construir para chegar a acordos, que creo que é a única vía que nos fai de sacar cousas adiante. E despois o que lle decía, o tema dos incendios, pois é verdad que, bueno, a nos Morgade, como ben din, ten a Xunqueira a 22 kilómetros. Entón eu creo que Morgade e a zona de Xinzo, neste momento, por eso non admitimos esa emenda, estaría solucionado. O problema é Monterrey, que temos Xunqueira a máis de 60 kilómetros, temos a rúa, que me están dicindo que ahora mesmo está pechada, desconocía ese dato, a verdade, porque eu sei que inertes, como decía o compañero do BNG, é verdad que sí, que todavía os están levando aí, e Leiro. Entón, para a comarca de Monterrey, evidentemente, seguimos a estar a máis de 60 kilómetros e, evidentemente, pois non, bueno, non sería, a non nos solucionaría ese problema. Moitas grazas. Moi ben. Sí, Grupo Mixto. Pois eu vexo que non se me respostaron as preguntas que eu realicei antes. Cando se poría en funcionamento o punto de recollida e reciclaxe vertedor de Morgade? Que tipo de xestión vai a ter? Eso sí que o aclarou. Sí que dixo que sería unha xestión a licitar, o sea, por lo tanto, é privada, e que ámbito territorial vai a atender. Entón, unha vez que teña unha resposta a eso, podería ter unha definición clara do que debería ou como debería actuarse neste ámbito na zona de Monterrey. E insisto en que é imprescindible analizar todos os aspectos que mencionei na miña primeira intervención, que eran se existe volume suficiente de xeración de recursos para que sexa viable, se hai localización ambientalmente axeitada, se integra nun modelo de economía circular e se non supón un sobredimensionamento nin duplicidade con instalacións próximas como pode ser a de Morgade. Dito eso, vou a votar a favor, pero gustaría ter resposta a todas estas cuestións técnicas. Vou a votar a favor, pero precisamente para evitar o que menciona a dona Eva, que era o despilfarro de diñeiro, sería imprescindible que houbera este estudo técnico da Xunta de Galicia. Imprescindible, e despois sí adoptar unha decisión
axeitada, pero sin coñecer como vai a funcionar Morgade, sin coñecer que ámbito territorial vai a ter, e sin coñecer se hai, por exemplo, un volumen suficiente de residuos a recoller ou a atender, resulta complicado, pero aínda así votarei a favor porque creo que é necesario traballar neste ámbito medioambiental tamén, por suposto, paisaxístico. Moitas gracias. Turno do grupo, segundo turno. Deo? No. Venega. Bueno, claro que despois depende moito tamén o ir a unha concesión de que empresa o colla, porque non todas, das 4 que hai en Ourense, non todas funcionan ben. Quizás a que mellor funcione sexa precisamente a de Xunqueira de Espadanedo, que, por certo, non entendín eu moi ben como que vos queda a vos máis cerca, non sei se dixeches, o que vos queda máis cerca Xunqueira que Morgade. Vale. Sí. Bueno, a ver, as que hai son unha en Toén, a área das... Bueno, vamos a dicir o nome. A de Xunqueira de Espadanedo, a de Leiro e a de Maside. Son as que hai. máis o vertedoiro daqui de Ourense. Punto. Vale. Entón, xa digo, que funcione ou non funcione vai depender en grande medida, o mellor hasta dos precios que se poñan aí. Outra cuestión, a ver, nos dentro do Bloque Nacionalista Galego o que facemos coa nosa emenda é intentar optimizar recursos tamén, e ser o máis áxiles posibles. Eso é... Pero a min pareceme ben que vos levedes o auga ao vosso rego, pero non era a miña intención poñer en valor o que fixo a Diputación Provincial de Ourense fai 15 anos, Non era a miña intención, porque é que fai 15 anos. Porque que daquelas non tiña ni licencia ambiental, porque daquelas fixes unha chapuzada de marca maior, porque quedou parado e despois acabaron entrando, roubando e estropeando moitas cousas. Entón, o único que é por unha cuestión de optimización de tempo e de recursos públicos. Por iso decimos que é moito máis práctico poñer en marcha xa o que está pendente solamente de concesionar, que, por iso non entendo moi ben o do Partido Socialista que non acepte a nosa emenda, porque pensamos que o que facía era axilizar moito máis eso, e ademais tendo en conta unha cousa, de que a finais do ano 2025 o propio Partido Socialista en Xinzo facía unha moción reclamando a posta en marcha da planta de residuos de Morgade. É dicir, nós o que estamos pedindo, o mesmo que o Partido Socialista pedía ou pide no Concello de Xinzo. Insisto, é por unha cuestión de practicidade para a posta en marcha, non? Nada máis, simplemente que é unha lástima que non se acepte a nosa emenda, porque eu creo que daría moito mellor e daría lugar a un consenso seguramente de todas as organizacións políticas, porque eu digo sinceramente que este segundo punto no que se plantexa que comprometer apoio técnico e económico, bueno, o apoio técnico, bueno, pues coincido incluso co que decía o deputado non escrito, non? Pero ter que poñernos ahora desde a Deputación Provincial a subvencionar, eso non nos garantiza en absoluto que vaya a funcionar, porque é que non temos o centro, temos que levar os que hai. Por lo tanto, na comarca non lle imos axilizar absolutamente nada. En resumidas contas, tamén para ser prácticos, si trasladamos ao Partido Socialista que non aceptando a nosa emenda, o que lle pedimos é votación por puntos. Por qué? Porque nós estamos perfectamente de acordo co primeiro punto, pero non podemos coincidir co segundo porque pensamos que é un xeito de enredar a cousa. Boas, de novo. Para responderlle o diputado do grupo do BNG, a modificación toda sei que empezou no 2015, pero todas as tramitacións empezaron a facer no ano do ano 23, desde fai no ano 23-24. Estamos agora facendo, que non estáse facendo para saber os precios aos estudios económico-financeiros. O que estamos esperando é neste ano poder sacar esta licitación neste ano. Supomos que cos precios e co estudio actual terán os precios adecuados e a xente está. Nos tamén estamos de acordo na votación por puntos, precisamente porque estamos de acordo no primeiro, que hai que estar como, non só listar, hai que facer un estudio de como está o tema na provincia e para poder despois ver as realidades. E só unha puntualización, doña Eva, nós somos do Partido Xudicial de Verín, pero a comarca nosa, a miña non é de Verín, eu son da comarca de Viana, vale? E aí ven
varias veces. Entonces, a comarca, aí pon a comarca de Monterrey, non somos da comarca de Viana, non é o mesmo. Vale, un partido judicial cunha comarca, só esa puntualización. E o estado actual de que tamén un pouco de paralización que temos no tema da licitación foi os roubos, as denuncias que hubo ante a Guardia Civil e ante a Policía, e que está ahora mismo estamos litigando contra a compañía de seguros porque tería que facerse cargo dos daños que estaban, que para eso temos un seguro. Nos acabarémoslo adiante de todas formas, pero seguiremos litigando con eso. Por eso retrasouse neste último ano, por os actos vandálicos, porque eso ten que pagalo, ou entendemos nós que eso debe pagalo a compañía de seguros. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de peche para... Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu, cando rexeitamos a emenda, non é por un enfrentamento político, ni moito menos, e quero deixalo claro, non simplemente é que creo que pedir eso desvirtuaría a moción que nos traemos aquí. Eu non digo que Xinzo, evidentemente, tamén tería que ter unha solución, pero como entendemos que como ten Xunqueira, de feito, así o comentaba o compañeiro, que agora mesmo é a solución, teñen unha solución a 20 km, porque Morgade Xinzo está a 22 km, se non me equivoco. Entón, eles xa teñen algo máis próximo, agora mesmo teñen esa solución. A comarca de Monterrey, que se pode estender a comarca, entendo que os concellos da Mezquita, a Gudiña e todos poidan vir, evidentemente, se isto vai adiante a comarca de Monterrey, porque cando se fai algo público é para todos. Non se lle pecha as portas aos da Gudiña para que non veñan, non. Ábrese ya todo o mundo, entendo eu, sempre que as cousas públicas é de todos e para todos. Entón, bueno, xa para rematar, entendo que, bueno, como deputada comarcal, hoxe traigo esta moción, pídolles, bueno, que a miren como proposta desde o territorio. É verdade que non pedimos que sexa a Deputación, non, a que construya eso, evidentemente témolo claro. Nos a Deputación o que lle pedimos é que sexa o nexo de unión, que sexa eles o que inicien o mellor eses estudios a través ca Xunta ou a que teñan que estar, e despois económicamente nos lle pedimos, o noso sentir económico vai un pouco en que evidentemente agora os concellos temos que facernos cargos de moitísimos vertidos e temos denuncias da Policía Autonómica, Seprona, eu especialmente no meu concello, por eso foi un pouco o tema de traer isto, pero igual que eu, cualquier alcalde ou alcaldesa. E temos agora que nos costear eses vertidos e nos supón un custo, e todos sabemos que xa se falou aquí durante toda a mañá, que levamos falado moito, sobre como estamos os concellos para facerlle frente a eso, sin máis. O sea, nos evidentemente non lle estamos pedindo unhas partidas económicas que entendemos como están as cousas, pero sí que entendemos que a Diputación, nese término, nos ten que prestar o mellor esa asistencia aos concellos neste senso. E nada, simplemente dar as gracias, e creo que é unha moción razoable, viable, e creo que xusta. Moitas grazas. Moi ben. Bueno, unha cousa importante que adelantou o compañeiro do BNG, aceptan a votación por puntos ou non? Porque iso vai derivar a cousa. Se aceptan a votación por puntos, evidentemente non estamos de acordo ca emenda do BNG, se non aceptan a emenda e non aceptan a votación por puntos, entón é outra... Bueno, a nosa moción, como creo que é clara, creo que o intentei explicar, sinto que o mellor non se me entendera. Evidentemente, repito, non estamos en contra de que non se faga isto tamén para Morgade, non, que se active, pero, bueno, entendendo que despois de 15 anos, son 15 anos. Entonces a nosa moción é tal cual, entendemos que para a comarca de Monterrey. Moi ben, eu simplemente un apuntamento para xustificar, neste caso, xa lle digo, nós estábamos dispostos a votar na primeiro punto a favor e no segundo en contra, estábamos de acordo ca proposta do BNG, pero como non se entende a emenda do BNG, eu lamento a falta de flexibilidade, porque aquí estamos falando de que é un problema, o mismo que vostede di que ten esa recollida de inertes, lo temos na comarca de Ourense, lo teña a comarca de Carballiño, ten a comarca do Ribeiro, a Baixa Limia, o teñen todos, entonces creo que estamos aquí como un goberno provincial. Estamos dando unha solución que ao mellor outro non temos tan próxima, e unha solución viable, unha solución posible, e, por lo tanto, bueno, se circunscriben exclusivamente únicamente ao tema de LI, e además nos piden cousas que eu creo que se poden facer a través da mancomunidade, un órgano como é a mancomunidade, a coordinación e tal, bueno, se é blanco ou negro, cada un votará en conciencia. Non está claro que non aceptan a emenda do BNG e está claro que non aceptan votar por puntos, entón só votamos a súa emenda tal e como está, de acordo?
A súa moción, perdón, a súa moción. Vale? Vale, pois veña. A favor? Bueno, en contra? Sí, claro. Por o que lle acabamos de dicir agora, vostede non acaba de aceptar que se faga e tal, non? Sí, non acabamos de aceptar, Vale, vostede explica yo despois tamén, non o explique só no Monterrey, explíquenos demais. O BNG, abstención. Vamos co capítulo o último apartado, na moción de urxencia non hai, rogos e preguntas. Neste caso teño por escrito, o orden que teño aquí, a min dame igual. A primeira é unha do Grupo Mixto, Xosé Carlos Valcárcel, unha pregunta sobre que fagará il ou que exponerá il sobre o tema sobre a contaminación do encoro das Conchas e a sentencia de máis. Moitas grazas, presidente. Pois ben, no mes de xullo do ano 2024, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ditou sentenza sobre a denuncia dos veciños e veciñas das Conchas, recoñecendo o seu dereito á saúde como dereito fundamental, a pesar de vivir á beira dun encoro gravemente afectado pola contaminación que o río Limia arrastra ata alí. Esta sentenza condenaba as administracións da Xunta e do Estado, nomeadamente a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, a reverter a situación na que se atopan as augas do Limia. Ambas as dúas administracións recorreron ante o Tribunal Supremo, que acaba de fallar o día 11 de febreiro de 2026 no mesmo senso, dándolle a razón á veciñanza, admitindo o recurso de casación preparados polas partes condenadas sin posibilidade de recurso e sendo firme a súa sentenza. No mes de xuño do ano pasado, este plenario aprobou unha moción do Grupo Socialista que pedía no segundo punto a declaración de zona vulnerable por nitratos na comarca da Limia, unha declaración que xa tiña que estar feita dende o 22 de maio do 2022 e que o Goberno da Xunta ten que aplicar, como un dos pasos urxentes e necesarios para reverter esta situación de grave contaminación. Ante a gravidade dos feitos que levan décadas denunciando estes veciños e tamén diversas asociacións en nome dos veciños e veciñas da comarca da Limia, formulo a seguinte pregunta e diante da ausencia de quen presentou a moción que foi aprobada no seu día, pois tomo a liberdade de plantexar a pregunta. Cal é a postura desta Diputación na defensa dos veciños e veciñas das Conchas e da comarca da Limia e da súa saúde, e que pasos leva dado dende a Deputación, dende o Partido Popular de Ourense e da Xunta de Galicia, e dende a Xunta de Galicia para axilizar esta declaración de zona verde vulnerable na comarca da Limia. Esta pregunta, evidentemente, ten un ánimo constructivo, porque creo que a situación que acontece precisamente na Limia, que antes se mencionaba por parte do Partido Socialista, do Grupo Socialista, como unha zona na que hai que actuar preferentemente en relación a outras comarcas da provincia, pois gustaríame saber cales son as decisións. E, por outro lado, en relación a comprensión lectora, decir que alguén ten unha resposta de 4 puntos detallada xa agora mesmo, xa sobre como hai que actuar en relación ao Consello de Contas e a dación de contas. Está moi detalladiña, con 4 puntos, para que sexa perfectamente entendible e comprensible. Moitas grazas. Moitas gracias. Bueno, evidentemente, eu no da comprensión lectora non me dou por aludido. Contesto a pregunta que vostede fixo. Cal é a postura desta Diputación na defensa dos veciños e veciñas das Conchas e dos da comarca da Limia e da súa saúde? Evidentemente, a postura non pode ser outra que a de calquera administración, que é estar ao lado dos veciños na defensa da súa saúde. Lóxicamente, isto é redundante, porque así é a nosa obriga e así, ademais, é a nosa vocación. A Diputación, evidentemente, creo que non se pode traer a unha cuestión como esta no sentido non na cooperación non se excluye, pero sí non canto ao exercicio das súas competencias, xa que carece das mismas. Froito deste que non foi demandada no pleito. Por lo tanto, non foi parte no pleito porque non ten competencia, senón houbera sido obxecto de demanda, igual que foi a Xunta de Galicia e a Goberno Central a través da Confederación Hidrográfica, non? No obstante, evidentemente, o Programa Provincial de Colaboración na Xestión dos Servicios Municipais do Ciclo Hidráulico está a disposición de todos os concellos que soliciten asistencia técnica e, por suposto, non se exclui os da Baixa Limia, ni moito menos, todo ao revés. Adicionalmente, a Deputación participou como socio activo xunto co INORDE no proxecto Rexenera Limia
da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que tiña por obxecto minimizar o orixen da eurotrofización do embalse das Conchas, causa directa dos problemas da cianobacteria. E ademais, no PERTE de digitalización do ciclo da auga, ten unha acción piloto para a monitorización, seguimento e anticipación, se é posible, dos blooms, crecementos explosivos e descontrolados das cianobacterias. Estas son as accións que, en todas as súas competencias, leva a cabo. En canto á segunda pregunta, que leva os pasos que se leva dado para que a Xunta de Galicia declare a zona vulnerable da comarca da Limia, obviamente, unha obriga que ten a Xunta de Galicia, por lo tanto, terá que cumprirnos. Demandámoslle como calquer outro, pero lle corresponde a unha administración autónoma como a Xunta de Galicia o facela. Gracias pola súa resposta. Nada. Teño dúas preguntas do Partido Socialista. Tamén me dá igual o orden. A primeira que teño aquí é bueno, que xa un pouco foi citada as alegacións presentadas pola Deputación de Ourense ao anteproxecto da Lei da Administración Local de Galicia. Xerezade ten a palabra. Perdón, eu como encabeza Xerezade. Vale. Gracias, señor presidente. Eu creo que era Séneca o que dicía que non é que teñamos pouco tempo, é que desperdiciamos moito. Eu, señor Valcárcel, non teño tempo para perder con vostede. Sobre respecto a pregunta, bueno, a análise escapa de que, bueno, que o anteproxecto de lei que se nos presenta por parte da Xunta de Galicia é unha lei que leva prácticamente 30 anos en vigor, e a importancia que ten sobre a mesma. Creemos que é unha lei intervencionista e sobre todo con unha falta de financiación por as competencias que nos atañen tanto a diputacións como aos concellos. Entonces, a pregunta que lle facemos ao señor presidente é se a Diputación de Ourense presentou ou ten previsto presentar alegacións formais ao anteproxecto da Lei de Administración Local de Galicia actualmente en tramitación. E segundo, en caso afirmativo, cal é o sentido das alegacións, cales son as prioridades concretas que a Corporación contempla neste proceso participativo e cal é a posición institucional que sostén a Diputación en relación ao financiamento e delimitación de competencias municipais. Moi ben, pois perfectamente. Vaya por adiante o que iba a dicir ao final, pero que creo que é importante para que non haxa ningún tipo de malentendido. A copia das alegacións presentadas vaise trasladar inmediatamente a todos os grupos para que as teñan, non? É unha copia da presidencia, unha facultade da presidencia, evidentemente, en nome da institución, de acordo cos seus técnicos, obviamente, facer este tipo de alegacións, e así se exerceu fundamentalmente con dúas cuestións. Eu creo que non toquei prácticamente unha coma do que me propuxeron os técnicos, porque a verdade que temos uns técnicos, bueno, moi bons aquí nesta casa. Xa lle digo que teño unha cláusula de recesión moi alta e que non nos vamos a ceder baixo ningún concepto. Digo porque hai algunha proposta de fichaje e non vamos a ceder estes técnicos que temos. Pero por eso digo que fixeron eles as alegacións, evidentemente técnicas, e creo que están perfectamente claras, por lo tanto, ya trasladamos inmediatamente. Efectivamente, a Diputación de Ourense presentou alegacións como a través da FEGAN, porque o que nos indicaron que todo canalizáramos a través da FEGAN, concretamente o 23 de febreiro do 26. Canalizáronos a través da FEGAN, e, bueno, e aí é onde van todas as alegacións que presenten os concellos e as diputacións provinciais. Fálame concretamente de se se contempla cal é a posición institucional sobre que sostén a Diputación en relación ao financiamento e delimitación das competencias municipais. Eu, primeiro, presentouse un documento con 19 alegacións que veñen a reforzar ou puntualizar en algúns casos a redacción da norma que eviten interpretacións ambiguas. Vimos que había algunhas cuestións que efectivamente eran técnicas, pero que podían ter importantes repercusións de interpretación, e as cousas clariñas que despois, ainda estando claras, son complicadas, non? Pero se xa están ambiguas no texto, entón son moito máis complicadas. Antes cando falábamos da financiación dos concellos, eu permití unha chanza de dicirlle que era de primeiro de alcalde coller os ingresos para facer os orzamentos, porque os gastos témolos todos disparatados. Aquí tamén teño unha cousa gravada a sangre e lume, que é os ingresos desta Diputación, porque eu sei que despois todo o mundo ven pedir, e se non teño diñeiro para repartir, por mal vou, non? Entonces, cando alguén me ven apuntando competencias, como xa está un escaldado, digo en nombre da institución, pois a verdade é que hai nas que coller con moito
con pinzas é importante. O primeiro que digo é danme diñeiro para exercelas. Vale, esa é a clave, danme diñeiro para exercelas, porque claro, a mí me cargan aquí, sobre todo se ustedes len o texto é claramente gravoso, tal como está, en cuanto ás competencias, para as diputacións do interior, pero eu sigo dicindo o mismo, moito máis gravoso para nós. Por qué? Primeiro, porque establece unha serie de competencias respecto dos concellos con reto demográfico, que aquí son a maior parte diles. Pero que ademais aquí temos 30 concellos máis que Lugo. E entonces aquí temos un montón de concellos afectados por o reto demográfico, efectivamente, ao que hai que prestar servicios, ao que hai que mirar, o que estou plenamente de acordo. E eu estou encantado, creo que calquera que se senta aquí estaría encantado de prestar todos estes servicios con maior intensidade e tal, pero para eso fai falta bastante diñeiro. E iso é a mecanismo clave para que o rural e para que o interior de Galicia non morra. Por eso, nós, desde logo, témolo moi claro e así se fixeron nas alegacións. De acordo? O mismo vai unido ao número de concellos, que aquí temos, máis alá do reto demográfico, temos un montón de concellos, casi todos por debaixo dos 5.000 habitantes, casi todos, e, por lo tanto, tamén temos que prestar moitos servicios. Incluso, despois tamén se añade, no articulado do texto, se añade moitísimo deber de cooperación, moitísimo, bueno, non se añade, o sea, deber non, obriga de cooperación, obriga técnica, obriga de orzamento, parecenos perfecto. Desde logo, o papel das diputacións, se quixéramos presumir de papel político, sale extraordinariamente reforzado nesta lei. Pero, como somos serios, decimos moi ben, a mí non me vale ter competencias e logo despois non poderás exercer, o que me veñan demandando non. Entonces, parece menos perfecto. Evidentemente, se alguén sospeitaba que as diputacións puderan estar en términos de desaparición, non o vai a ser con esta lei, porque reforza extraordinariamente as súas competencias, xa digo, sobre todo no interior, en concellos, en provincias como a nosa afectada por reto demográfico e cunha dispersión de concellos tan importante. Pero é certo que para isto fai falta moito máis diñeiro e aí reside fundamentalmente o cerne das nosas peticións. Competencias sí, pero como dicíamos, que a lei de benestar animal, que non nos veñan outra vez metendo competencias que logo non podemos exercer. Así que ese é o sentido das alegacións. Clarificar o texto, onde hai ambigüedade que quede perfectamente claro, ter claro, efectivamente, cales son as competencias de cada un diles, unha vez que isto está claro, evidentemente, se aceptamos a competencia, pedir a financiación correspondente para o exercicio da mesma. Simplemente dicir que por parte do noso grupo coincidimos basicamente, digamos, nese análisis, pero simplemente quixera facer un matiz, porque se hai algo da lei tamén que me preocupa, por lo menos quixera saber a súa posición, é donde nos leva, digamos, a desaparición de facto, digamos, das comarcas, e unha potencialización, digamos, das mancomunidades. Incluso unha financiación extra por parte da Xunta de Galicia e por parte das Diputacións. Entonces, quixera saber, digamos, a súa opinión sobre isto cando vemos sistemáticamente que as mancomunidades aquí, por lo menos na provincia de Ourense, a que non está mal, está peor. Entonces, quixera saber tamén a súa opinión. Bueno, eu aí, en primeiro lugar, cando me fala de comarcas, que órgano administrativo de comarcas temos? Tiñamos os modelos de Fraga no seu momento que están, evidentemente, esos centros comarcales que están todos en desuso. Por lo tanto, falar de comarca é falar dunha entelequia, non existe. Falar de mancomunidades, eu non estou de acordo con vostede que todas as mancomunidades funcionan mal, hai nas que funcionan mal e hai nas que funcionan extraordinariamente ben. E, por lo tanto, creo que é unha cuestión máis de... Hai nas que prestan muchísimos servicios aos concellos, todo o mundo pode ver aquí na nosa provincia, e hai outras que realmente non prestan prácticamente ninguna, e incluso tamén o funcionamento das mismas tamén é moi totalmente o ámbito das mismas é moi desigual. En moitos sitios hai comarcas ou mancomunidades que perderon boa parte dos concellos adheridos, ou sea, que forman parte do seu territorio, e realmente isto está moi complexo. Donde funcionan ben, eu creo que é un ente de prestación de servicios supramunicipal importante, asentado, e que debe prestar eses servicios. A todos non vou a poñer a nadie unha comarca de exemplo para unha mancomunidade para que alguén se sinta ofendido en outro sentido. É onde funcionan mal ou onde directamente non as hai, que tamén é certo. Onde non as hai directamente, bueno, habrá que correxir. En todo caso, o que funciona ben, melloralo, e o que funciona mal, correxilo. Aí non me vou a meter. O noso libro eu creo que agora contrapoñer mancomunidades con comarcas é contrapoñer unha realidade que funciona ben, regular ou mal
con algo que non existe. A comarca como tal non existe. Vale. Sí, a última era de... Sí? No, vale. A última que teño por escrito é a de rehabilitación da adquisición, bueno, da subvención a concellos para rehabilitación e adquisición de vivendas. Gracias, señor presidente. Cando que? Nada, pois sí, efectivamente, esta pregunta vai sobre o estado de resolución da convocatoria das subvencións aos concellos para a rehabilitación e adquisición de vivenda destinadas ao alugueiro residencial. Pois, por unha banda, cual é o estado actual da tramitación da convocatoria das divanditas subvencións? Por outra, cantas solicitudes foron presentadas polos concellos da provincia? E, por último, cando se ten previsto desde a Diputación resolver e notificar a concesión das subvencións aos concellos solicitantes? Moitas gracias. De 27 de outubro do 25, onde foron aprobadas bases reguladoras, o prazo finalizou o 7 de xaneiro do 26, prazo de presentación de 2 meses, a contar do 6 de novembro, e presentáronse 25 solicitudes. Vale, isto é un que tal. Unha vez finalizado o prazo, procedeuse ao examen das solicitudes presentadas, tendo en conta que case todas as solicitudes requiren proxecto, o que supón, evidentemente, un examen técnico importante, porque temos que revisar proxectos. Con data 2 de febreiro procedeuse a publicar o cadro de enmendas á documentación finalizando o proceso 17 de febreiro, para que poderan emendar aqueles que tiñan algún eiva, e a data de hoxe, 26 de febreiro, estáse á espera da emisión dun informe xurídico sobre a competencia para asinar de dous proxectos presentados, polo que se prevé que nos vindeiros días se publique a proposta de resolución provisional, dende o concurso co correspondente prazo de días para trámite de alegacións. É dicir, para ter unha idea, como mellor perdémonos, o plazo de finalización de solicitudes foi o 7 de xaneiro. Houve que revisar eses proxectos técnicos, carpetar 25 solicitudes. O 2 de febreiro procedeuse a publicar o cadro de enmendas a todo 17, e agora estás a punto de resolver estas enmendas, e nos próximos días salirán resoltas. Moi ben. Sí. Vale, sí, no, tranquilo, vamos por orden, aquí podese falar. Señor Samuel Puga. Sí, gracias, presidente, porque é unha inboche que xurdiu inda onte á tarde, pero antes de nada queríalle felicitalos por subirlle a cláusula de rescisión, porque cambiaron a política de club, porque a anterior cesión temporal que lle fixeron non volveu. Entonces fixeron ben Ante ten a seu estilo. Cláusula de... Por eso digo. Ben, a pregunta a seguinte ten que ver con que xa lembraremos, hai unha temporada preguntáramos, creo que en pleno tamén, sobre o da Marquesina de Vilanova varias veces. Vimos que se publicou unha licitación dunha obra por un montante de 130.000 euros que remataba o prazo de formalización, e xa está xudicado, 31 de 12 do 25, que consistía na reforma humanización e calmado de tráfico na zona, precisamente ali en Vilanova dos Infantes, no quilómetro entre 1 e 1.340. Imagino que isto se corresponderá con aquilo que estaba pendente de facer un acordo co Concello para arranxar isto. E a pregunta concreta é se isto implica o tema da Marquesina, de cambiala, porque coincidíamos en que non era unha Marquesina adecuada para ese entorno, e mover tamén os contedores de lugar, simplemente por saber se contempla iso. Vamos a ver, contestolle por escrito porque non estou na certeza do tema da Marquesina. Esta obra é máis que eses 125.000 euros. Está previsto que na modificación aprobemos outra partida para continuar a rematar esa obra. Se se aproba, efectivamente, é unha primeira fase. Agora mesmo, concretamente, nesa primeira fase, non sei se entra a Marquesina ou non. Xa lle tomamos nota que lle contesten por escrito, vale? Moi ben. Xosé Carlos. Brevemente, por alusións, Xeneca tamén dixo que é vergoñento envellecer só en anos e non en sabiduría. Mire, eu non teño ningunha gañas de debatir sobre cuestións que son absolutamente inútiles e ademais demostrables. Perder o tempo a insistir e reiterarse en falsidades que ademais prexudican a veciñanza non é o meu estilo, pero se alguén o menciona eu teño que responder para quedar en evidencia a realidade, para deixar en evidencia a realidade. Mire, a propia prensa recolle a noticia de que
de que concellos non rendiron conta de xeito correcto diante do Consello de Contas. No escrito que se lle remite hoxe ao Concello de Tabadela, acláraselle con 4 puntos detalladamente coa legislación vixente e artigo a artigo para facilitarlle a súa comprensión lectora cal é o procedimento. E senón tamén o remito ao que é a noticia, a información, creo que do día 18 deste mes da Voz de Galicia, facilitada polo Consello de Contas, na que se indica que concellos non cumpliron ca obriga de presentar as contas. Entón, eso creo que a ver se agora lle facilita dunha vez por todas a súa comprensión lectora. Moitas grazas. Sí, réplica. Sí. Bueno. Eu simplemente moi breve, pero con marujeo, aunque non lle gusta ao señor Rosendo, non estou disposto a aceptalo. Mire, vamos a ver. As bases do plan, a base do obradoiro de empleo, onde está Barbadás, Toén e Tabadela, exclusivamente dice claramente haber presentado la cuenta xeral antes de solicitar el obradoiro. O obradoiro se presenta a mediados o finales de diciembre e o Tabadela presenta a conta xeral en noviembre, un mes antes de eso. E este señor non acaba de entender a comprensión lectora, nin con abogados, ao lado do chisme, non acaba de entender. E punto, e se acabou. E non vou intervir máis neste tema. Cumprida a resposta por escrito, xa está. Non vou entrar en máis debates. Vamos en paz. Bueno, pues veña, veña, si tes razón, Xa Manuel, tes razón.